Bos días. Vamos dar comezo ao pleno ordinario do mes de xullo. Punto primeiro, aprobación se procede da acta número 11 da sesión extraordinaria do pleno celebrada o día 15 de xuño do 2019. Intervención neste punto? Non hai intervencións, pasamos a votala. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Punto 2. Decretos de alcaldía. Dar conta ao pleno de 26 de xullo de 2019. Ben, neste punto que vai falar o secretario como procede no punto dos decretos, dicir que detectamos algún erro e que hai que susanar, que o susanaremos na medida, da forma que o diga a secretaria xeral. Hai algúns decretos onde aparezco eu firmando e no decreto aparece o anterior alcalde Rafael Cuiña. Entón, obviamente, é un defeuto formal que habrá que arraxalo. Hai 7 ou 8 decretos dos que están aí na relación que teñen a miña firma digital, mala do secretario, no marxen, e, sin embargo, o papel en sí figura un problemiña técnico que arreglará a secretaría como proceda. Señor secretario, ten a palabra. O señor alcalde dá conta da relación de resolución ese decreto que dictou dende a data da súa toma de posesión do 15 de xuño ata o día da convocatoria, que foi o lunes. Foron parte do expediente, quedan enterados, se teñen copia, se a teñen, e se non poden pedirla, vale? Perdón, secretario, como vamos a arreglar eses 6 decretos, 6 ou 7 que teñen? Teño que verlo con o informático, a ver como se facemos outro de corrección de erros, teño que verlo porque non tiven tempo. De acordo. Moi ben, vamos co punto 3, modificación da ordenanza das condicións xerais do Servicio de Campamentos e a Escola de Verán do Concello de Lalín para a súa adaptación a Concilia. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Raquel. Hola, bos días a todos. Nada, simplemente este é un expediente onde se modifica a ordenanza para adaptar ao programa Concilia de Lalín. Modifícanse varios artigos para insertar este programa. Non significa, desde o punto orzamentario, non significa nada. Simplemente eso. Perdona, Raquel, como dicíaches que estes puntos? É unha modificación da ordenanza para o programa Concilia de Lalín. Insértase ese programa. O que se está aplicando. O que se vai aplicar. A partir de que día? Cando empece o curso. É cando empece o curso, non? Sí. Bueno, é un... O programa... Sí. Bos días. Como sabedes, tiñamos unha ordenanza en vigor que recollía os campamentos do mar, os campamentos urbanos, pero non aparecía recollida a característica nin a condición do Concilia. Entón, como tamén é ben coñecido de todos, agora xa o comenzo das actividades do Concilia, pois hai que darlle forma. Paz, a partir de que día? A partir de que día se presta o servizo que estamos aquí? A ver, ou xa se está prestando? Como sabedes, Paco... Non, quero que mo digas ti, que eres a responsable. Como sabedes, esa actividade xa está iniciada. Xa está iniciada, vai a ser unha modalidade exactamente igual a partir, previsiblemente, do día 5 de agosto, cando por períodos de contratación xa está, xa se podría implantar, pero a actividade xa se está desenrolando. Ben, é certo tamén que esta modificación ten que vir agora aquí e tamén habría que recoñecer e decir que a modificación xa se tiña que haber previsto desde o momento que se empezou a falar do programa, concretamente do Concilia. Por anterior goberno, quero dicir, non? Pois sería unha cuestión que trataríamos aquí en pleno no seu momento. Entón, ao mellor estaríamos nunha situación que non tendría que vir neste pleno cando hai uns días que está funcionando. Pero vos sodes conocedores perfectamente do que Concilia cando empezastes con este expediente alá polo mes de abril, pois quizá fose o momento xa de tamén iniciar a modificación da ordenanza. Hombre, sin duda, eu aí non teño ninguna dúbida. Vamos a ver, este é o primeiro pleno ordinario. O sea, é o segundo pleno, é o primeiro pleno ordinario. É o primeiro pleno ordinario. Supónse que antes no de Constitución é no extraordinario, pois, como comprenderán, se ben o primeiro pleno ordinario desde que se constituiu a corporación, o normal é que estuvera, cando se iniciou o expediente do Concilia, houbera habido a modificación. En todo caso, son opinións... Ben, ti terminaches a túa intervención?
Intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Sí, bo día. Bueno, creo que quedou claro nestas intervencións que non se sabe moi ben nin o que traen aquí. E segundo, tardaron 3 minutos en botarlle a culpa ao anterior goberno dos males deste Concello. 3 minutos. Eu tamén lle digo, porque a mesma apuntou outro día unha persoa que lle teño especial estima, que se den conta que en decembro teñen a cabalgata de Reis e que cando chega a cabalgata de Reis non lle boten a culpa ao anterior goberno dicindo que non lla deixamos tamén feita, non? Por lo tanto, adíquense a gobernar, que para o que están aí, por certo, cobran bastante ben para facelo. Aquí veu coas preguntas, pois non eran preguntas, claro, baradís. Eran preguntas que están aprobando algo que queren aplicar e que non se pode aplicar. Porque vostedes saben de sobra, e se non quero preguntarlle ao secretario, que isto ten que ter unha exposición de 30 días. Por lo tanto, vostedes pretenden aplicar algo que non se pode aplicar mentras non teña esa exposición e que non haxa recurso a propia. Se non retrasaría máis e teria que volver ao pleno. Por lo tanto, miren, hai cuestións como as do outro día. Permítanme, eu vou falar pouco neste pleno, de verdade, senón esa é a miña intención. Pero o que pasou outro día nas comisións foi un auténtico bochorno. Nunha comisión que había 2 puntos, deberon meter sobre 14 maiores. Nos obligaron a votar puntos que nos entregaban no mesmo momento da votación, os expedientes. Imposible de darlle, xa non digo un estudo, sino unha mínima lectura. Quedamos 15 minutos antes pon a xunta de voceiros, nin apareceron a dita xunta. Por lo tanto, mire, deixan moitísimo que desexar, cuestións moi básicas e que entendo que debían ser ben doadas de cumprir e que axudarían a que precisamente o ambiente fora bastante máis respirable. E eu entendo que non, desde logo, o resultado da novatada de algún concelleiro, senón da prepotencia de outros. Por lo tanto, miren vostedes, hoxe un pleno que é imposible, mire o que hai aquí, con 3 expedientes máis que ainda non lles chegou nas comisións informativas, senón que ainda meteron 3 expedientes máis para este pleno e díganme vostedes como é posible que iso se veña aquí con un mínimo de rigor, non? Polo menos quen lles fala, que non será non haberá dúbida sobre el que mira as cousas, pois a mí me é imposible hoxe vir a este pleno coas cousas miradas como se debía. E supoño que é o que ustedes buscan e cunha prepotencia que, desde logo, bueno, pois é curioso vela tan pronto empeza, non? Por lo tanto, do outro día eu creo que hasta moitos de vostedes lle xerou bochorno, a nós, a parte de bochorno, nos xerou unha imposibilidade manifesta de poder exercer a nosa función de control e que hoxe tamén se traduce aquí, pero que en todo caso, dito isto, o punto co que estamos, eu entendo e pregunto ao secretario se é posible que isto se aplique como vostedes queren, hasta que este a súa exposición, claro. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Prima o... Sí, ahora. Bos días. Bueno, pois eu simplemente poñer en valor o servizo, vale, que é un servizo novo que tamén ten en conta os colexios do rural. Ahora. Ahora. Iso, que ten en conta os colexios do rural e que o goberno anterior, logo de moitas reunións coas AMPAs e cos colexios, pois conseguiu que se puxera en marcha para facilitar a conciliación dos pais e nais do noso pobo, o que é unha aposta clara polos servicios sociais. É simplemente decir tamén que pasaron 15 días botándolle a culpa ao anterior goberno, bueno, vemos que o siguen facendo, cando no anterior pleno se dixo claramente que se trataba dun problema administrativo. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Nada. A mí sí que concordo con Paco na exposición pública que ten que ter todo a ordenanza. Entonces, tendo en conta que os temas que viñeron ao pleno anterior que justificaban por motivos de plazos, pois eu creo que isto debía haber vido a un pleno anterior. Nada. Que tiña que haber vido ao primeiro pleno que tuvestes, é dicir, porque ten un período de exposición público moito maior que os expedientes que habíades traído. Entonces, levades mes e medio gobernando, isto é algo que xa quedaba en marcha, co cual
que o fan os técnicos e que xo tiñan bastante adelantado, entonces podelo haber traído ao primeiro pleno que tuvestes, ou incluso metelo por a urgencia de vida, porque é algo que sí que lle afecta directamente ás familias, para poder aplicalo, porque é que se non estades cometendo unha irregularidade de libro, porque cando chegue casi ten acabado o verán, tendo en conta que non haxa ningunha alegación ao respecto. Moi ben, moitas gracias. Turno para o Grupo Popular. Ten a palabra a Tenente Alcalde. De verdade que é difícil asimilar determinadas cousas. Eu creo que falamos todos o mesmo lenguaxe, que temos todos, cando digo todos, os que estamos neste salón presenciando e defendendo este punto, porque a prioridade absoluta era o servicio. Vós mesmos o reflexastes. Tere, acabas de comentar incluso que estaba moi avanzado. Eu me pregunto, o que é medible non é opinable. Se estaba avanzado, porque non o trouxestes? Eu podo decir que non estaba tan avanzado e que dou tempo xusto no día anterior para presentalo. Non vamos aquí a entrar en discusión e poñendo en duda a tarea que fan os técnicos responsables concretamente desto. Eu simplemente podo respetar o que ti acabas de expoñer, pero se era que estaba tan avanzado, trouxerádelo. Nós trouxémolo no momento en que a parte técnica estaba rematada e se pudo traer. Entonces, creo que é enrocarse en algo que realmente sabedes perfectamente que non era así. E o que dicen na miña primeira exposición, no momento en que empezastes con este servicio que era prioritario e sigue sendo prioritario para vós e para nós, por que non iniciaste xa a modificación desa ordenanza? É que parece que estamos falando de cousas que se entenden, pero que non se queren comprender e que de un programa que políticamente debe de estar moi por debaixo dos intereses das familias, estamos marcando unha cuestión meramente política sobre isto. Sinceramente, é unha modificación, como sabedes, e incorporar o que significa o Concilia na ordenanza que temos en vigor. Nada máis. Ben, algunha intervención máis? Sí, señor secretario, contéstelle. Vamos a ver, tal como está aquí redactado o texto, é modificación de unha ordenanza que está en vigor, logo hai que expoñerlo público 30 días e dúas publicaciones, unha ao principio e outra ao final co texto. Vale, gracias. Señor Vilariño. Claro, pois nada, pois se ve que vostedes querían aplicar unhos cambios que non os poden aplicar, claro. E unhos cambios que é increíble, non? Que a Concelleira de Facenda nin os sabía e a Concelleira responsable nin informa e evidente que os coñecía porque quero pensar que hasta aí chegamos, non? Por tanto, estas son as cousas da prepotencia que vostedes amosaron para precisamente chegar ao bochorno das comisións informativas do outro día, non? E que son cuestións perfectamente evitables se a súa atitude fora distinta, non? Pero a mí preocúpame moito, mi madre, se chegamos a facernos isto, quen os vería? Quen os vería con todo o que nos dixeron de falta de xestión, e vostedes xestionaban moi ben. Xestionan tamén que non saben nin que teñen que expoñer públicamente os acordos cando afectan a ordenanza. Deixenos gobernar un minuto, por favor. E vamos a demostrar o que é xestión, con mayúsculas. Non o que facían vostedes. Denos, levamos un mes e medio, teñen esta casa como a casa de Tócame Roque, aquí non hai persoal, aquí non hai nada, porque en 4 anos non fixeron nada, e agora queren que nós un mes e medio resolvamos. Pois lle pido que xente con experiencia saiba que unha modificación dunha ordenanza ten que expoñerse. Home, claro, pero xa tiñan que saber voste, por favor, precisamente, ustedes non sabían. Non, de verdade, como lle digo, vai chegar a cabalgata e tamén lles digo outra cousa, lles anuncio outra cousa, que o cocido do ano que ven está sin organizar. Poñense con eso, a ver se vai chegar o cocido e tamén din que é culpa do anterior goberno. Aquí non estamos dicindo que quen está dicindo que non vai a facer esa exposición pública? Pero por que o que quería desaplicar, non viñas agora remendando o que xa quedou en evidencia. A tedes que facer que non depende de vos, O que quería desaplicar os cambios, o que quería desaplicar os cambios que se aproban inmediatamente, sin ter en práctica esos 30 días. E insisto que non haxa recurso, porque senón ten que volver a pleno. Vale? Por lo tanto, vostedes querían aplicar algo que non se pode. Cambia sustancialmente o tema. E insisto, e perdoade,
perdón, só por rematar, se falara desas cousas non vos pasaba isto. Algúna intervención máis? Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Compromiso e bloque? Vos? A favor? A ver, abstencións, compromiso e bloque, e a favor só é o grupo de goberno. Imos co punto 4, crédito extraordinario, subvención nominativa, banda de Vilatuxe. Ten a palabra a concelleira da Facenda. Ben, é un expediente que traemos de suplemento de crédito para conceder a banda de música de Vilatuxe 11.500 euros. Ben a pleno porque é unha subvención nominativa, entonces ten que seguir este trámite, e o que se pretende é subvencionar unha parte da viaxe que fan a Andorra, e xa que polo 75 aniversario decidiron ir alá, que é unha zona onde se asentan varias personas, bastante lalinenses. Entonces, como poden ver na memoria, a subvención serían para transporte, para estancia de 6 días, e ademais levan material de turismo para que poidan repartir alá. Simplemente para iso. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego? Sí, nos estamos a favor, pero unha pregunta. Hoxe aprobamos isto e están en Andorra xa? Sí, eles están en Andorra. Vale. Pero isto é por 75 aniversario, que é o bloque do ano, é o ano inteiro, Claro, é todo este ano. Pero os 75 aniversario fan actividades durante todo o ano. Efectivamente. Entre eles están en Andorra, claro. Pero cal é o problema? As condicións polas que acaba de xustificar. Claro, é que Pero mira, eles que nos, teñen que vamos a ver, eles a Andorra van si ou si damos a subvención, pois a utilizan para eso, si non pagan a do seu bolsillo, claro. Claro, teñen que despois xustificar o gasto. É que non ten nada que ver, non ten nada que ver. Eu só preguntei se vamos a estaban cobrar en Andorra e ninguna cousa. estamos aquí dándolle isto. Claro. Claro, pero é que nos podemos dar ou non lle dar. Tamén o rally do cocido xa se fixo, e se lle van a dar 2.000 euros despois. Estamos na mesma. Pois... Ben, Partido Socialista, ten a palabra. Sí, eu preguntaría, antes que nada, se hai algunha petición desta axuda por parte da banda. Sí, claro. É como non está no expediente logo. Bueno, porque non é unha axuda, o sea, eles pedíronola nunha reunión que mantivemos con eles, non foi unha petición escrita. O sea, que non está a petición no expediente, pero haina, non? Claro, unha reunión que se mantivo con eles. Que existe. Non está transcrita. Pero non está por escrito nin nada, o sea, pides oralmente por teléfono, por WhatsApp. Esta axuda xa se lle pideu ao anterior goberno, cousa que non Pero se eu pregunto, hai un escrito da banda solicitando esta axuda? Non hai un escrito. non. Non está transcrita, é unha reunión. Non hai ningún escrito. É unha proposta nosa, como queira usted, como as dá? Vale. Nos falámoslo con eles, está. Nos o queremos é solucionar os problemas. Non vamos pedirlle unha proposta cando non hai. Por lo tanto, xa quixeron falar co anterior goberno, están aquí, pode... Supoño que terá que ver tamén o que está relacionado cos nomeamentos do patronato. Outra cuestión... Do patronato? Digo eu, non sei. Non ten nada que ver, Bueno, non sei, será unha casualidade. Dice no informe a Concelleira de Cultura que propón que se financie esta subvención coa baixa da aplicación correspondente ás subvencións a bandas, xa que non está previsto a súa convocatoria. O sea, xa vexo que a intención deste goberno son máis ben as subvencións a dedo, as subvencións nominativas, e non, polo tanto, eliminar a partida que está nestes momentos aí das subvencións a bandas. En vez de que calquera banda podera solicitar en concurrencia competitiva con outras unha subvención, pois non, aquí creo que a idea é subvencións nominativas, sin estar en contra de que se conceda esta subvención, pero creo que hai maneiras de facer as cousas. E tamén, dicirlle, señor Crespo, que vostede, alá no pleno ordinario de setembro de 2016, aprobou, xunto co seu colega de oposición, señor Cruz, subvencións para bandas de música en contra do goberno, porque en contra incluso de informes que había de Secretaría de Intervención, informes contrarios á aprobación desa moción, aprobou subvencións para as bandas de música, de Lira, de Prado, de Movimento, de Vilatuxe, de Lalín, etc. Entón, agora parece que cambiou os criterios. Agora
non quere subvencións, o que quere é subvencións nominativas e dadas a dedo. Simplemente poñer isto de manifesto e as contradicións de cando estaba vostede na oposición e do que fai agora. Despois contestolle a súa pregunta sin problema ningún. É de compromiso? Bueno, eu lembro que sí que houve unha petición, digo a Concelleira de Facenda, digo tamén ao Grupo Socialista, digo, porque sí que hai unha petición xa dende o anterior goberno por registro da banda de Vilatuxe despois dunha reunión que tiveron comigo no despacho. Debe estar nun caixón, porque non está metida no programa. Pois, Raquel, apaga o micrófono. casi mellor apaga o micrófono para dicir esas cousas, casi mellor apaga, sí. Sí, pero é que se me dices que está nun caixón, unha de dúas, ou me estás provocando ou non tes nin idea de como funciona a administración. Prefiro pensar o primeiro, xa que eres a Concelleira de Facenda. Bueno, ao que vou. Entendemos que está pedida por registro no seu momento, tivemos unha reunión sendo o alcalde no despacho e estamos absolutamente a favor, como non pode ser outro xeito, de que se colabore co 75 aniversario da cuestión das bandas. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias. Dicirlle ao señor Fernández Vázquez, non se preocupe, nós aprobamos unha moción de 60.000 euros. Imos lle dar bastante máis. E non se preocupe que estou pendente dunha reunión con eles todos, porque a nosa intención é pagarlle ás 4 bandas o custo dos directores. É o meu compromiso con eles en campaña electoral, é o compromiso que quero cumplir. Por lo tanto, non se preocupe que imos lle dar bastante máis de 60.000 euros. Home, bastante máis non sei o que salga, pero desde logo que lle imos dar, non se preocupe. E si virá aquí a pleno unha proposta da alcaldía nese sentido cando teña pactado con eles. E non vamos facer concurrencia competitiva porque ese é un rollo que administrativamente pas bandas complícalles a vida. Eu quero sentarme con eles e que estén os 4 de acordo. Así de sencillo. Aquí hai 4 bandas. Damos unha subvención para bandas e as 4 están de acordo. Se as 4 non están de acordo, non nos queda máis remedio que a concurrencia competitiva. Se as 4 están de acordo, para que vamos a tramitar? Xa sabe vostede que ás veces ao tramitar temas de concurrencia competitiva pasa o que pasa a hora de fazer a documentación e após temos un problema, eles e nós. Por lo tanto, non se preocupe que eu voume xuntar cas bandas, que é o meu compromiso, cas 4, e chegar a un acordo con elas para pagarlle a ambas as 4 os custos que teñan o director, o equivalente ao custo do director, como mínimo. Ben, vamos a proceder á votación da mesma. Votos en contra? Perdón. Se alguén quere intervir, non hai problema. Non, vamos a votalo entonces. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Aprobámoslo por unanimidade. O punto 5, suplemento de crédito a actividades culturales segundo semestre do 2019. Ten a palabra a Concelleira de Cultura, Begoña Blanco. Hola, bons días a todos. Bueno, esta é unha retención de crédito para, unha modificación de crédito para o desenvolvemento das actividades culturales para o segundo semestre, posto que o presuposto anual desta partida xa se esgotou antes de entrar nós no goberno, non dispoñía de absolutamente nada para poder facer o resto do ano. Entón, bueno, o que se trata é de que os larinenses, tanto do rural como do casco urbano, poidan contar con algunha actividade lúdica e cultural no que queda de ano, ademais de non perder as subvencións como a da Guadic, que tamén estaba concedida, pero temos que poñer unha parte tamén o Concello, entón solicitamos simplemente esta retención de crédito para eso. Nada máis. Moitas gracias, señora Concelleira. Turno por a BNG. Si, non estamos de acordo. Home, eu supoño que vostedes que teñen así ese programa en tantas medidas variarán para os seguintes anos a súa programación, non? Para facer tan innovadora e con esas ideas tan boas. Non lle quepa dúda, señor Vilariño, non lle Por quepa dúda. suposto, neste caso é para sair do paso tamén, Paco. É que vexo o expediente e, vale, é o mesmo, non? E oxalá puidera poñer tamén outro tipo de programacións moito máis enriquecedoras e máis atractivas, cousa que agora mesmo non pode. Begoña, hai un segundo turno de intervención. Apaga o micrófono. Non, apagado o micrófono cando acabedes de intervir, por favor. É que senón hai acoples. E continúe, señor Vilariño. Podo. Gracias. Se antes era tan nefasta a política cultural deste goberno, é curioso ver como programan para o resto do ano exactamente a mesma política cultural que este goberno anterior tiña, non? Cando menos é moi contradictorio e unha vez máis pois siguen vivindo como goberno de todo o traballo que aquí se lles dixou, que non me cansei de decir que a diferencia de vostedes nos dixámoslle cousas feitas para 2 anos como mínimo, se son capaces de leválas adiante. E, home,
a ver, eu voulle votar a favor, non dubido das palabras que vostede di e todo o apoio noso nese sentido. Pero, home, podían innovar un mínimo tempo tiveron para traer nesa proposta algo novidoso, que estaríamos ou non de acordo, verdad? Pero algo novidoso nesa proposta, unha cousa, digo. Pero realmente a min chócame moitísimo iso, non? O sea que tan mal non se debeu facer. Gracias, señor Vilariño. Turno para o PSOE. Bueno, pois, o primeiro é que, efectivamente, nos alegramos que siga que as actividades culturales que lle deixou feitas o anterior goberno. Vemos que non hai ningún tipo de innovación. E o segundo, tamén nos alegramos que topara o presupuesto para seguir con esas actividades que ben seguro que lle van dar un extraordinario rendimiento a todas as veciñas e os veciños de Lalín. Pero non entren permanentemente nas contradicións de que non encontran o presupuesto e non sei que. Os presupuestos, se o buscan, onde teñen que buscalo, ustedes buscan onde teñen que buscalo, lóxicamente. Se buscan onde teñen que buscalo, pois estamos vendo, eu que son un mar novato de seguramente dos que estamos aquí, a compañeira Alba, pois vemos que seguramente non teñen ningún problema. Pero, bueno, sí tamén me uno ao planteamiento de que queremos ver deste goberno pois algún tipo de innovación tamén en canto ás actividades culturales. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Bueno, a ver, a Concelleira de Cultura, que sabe que ten o meu respeto, eu agardaba unha implosión cultural en Lalín dende un punto de vista do Partido Popular, o que me daba un pouco de medo tamén, non por ti, senón en xeral. Eu esperaba aquí charangas, parises de nollas, panoramas por todos os lados. Haberá que ter paciencia para agardala, de momento ten vostede o noso apoio. Faltouche unha. Ten a palabra a concelleira... Digo, non dixen a outra por non ofender o señor Primo, o sea, quero dicir a Cinema. Ten a palabra a concelleira de Cultura, Begoña. Bueno, por suposto que vai haber, pola miña parte, vou intentar facer o máximo traballo para que haxa innovacións, por suposto. Algúnas cousas mantereinas tamén, porque tamén estou de acordo de que algúnas que están ben feitas e tamén as manterei. Neste caso, simplemente foi un pouco sair do paso. Había cousas que, por tema de subvencións e demais, que era ben aproveitalas e, por tanto, que hai nas que sacar para adiante. Bueno, despois, con respecto ao que me decía o señor Santalla, tedes que mirar onde hai que sacar, no meu caso, 0 euros en cultura, ademais de ter un montón de facturas pendentes de entrar. Unha morea de facturas pendentes de revisar que xa non tiñan presuposto. Con respecto das charangas, haberá charangas de todo tipo, vale? Igual que as bandas e demais. Intentarei que todos os lalinenses, non solamente unha parte, estean contentos. Na miña ignorancia de todo tipo, que significa? Que non son experto en charangas, teño que recoñecer. Por favor, deixa de falar a concelleira da Facenda que está, a concelleira de Cultura que está no uso da súa palabra. Xa rematei. O segundo turno de intervencións. Sí, a ver, bueno, eu por un lado darlle os parabéns, porque pasar de Jaime Sosa na política cultural a ter esta proposta para os 6 vindeiros meses, eu, sinceramente, a vostede doulle os parabéns. É moito mellor esta proposta cultural que vostedes nos trouxeron no anterior pleno con Jaime Sosa. Por lo tanto, tamén yo poño de evidencia. E depois preocupa-me algo que di, que efectivamente vai quedar no anedatario, non? Que a súa política cultural, como dixo vostede textualmente, sair do paso. A ver, no tempo que vostede leva, podía ter alguna... Eu non lle digo todo, que eu entendo, e sei que vostede, eu non dubido que vai a ter aquí un papel de currante, doulle eso por sentado, non como noutros casos que non xa nin o dou, no caso de vostede sí que yo dou. Pero, unha proposta distinta. Eu creo que non, quero dicir, a máis, para combatir esa política tan nefasta que tiñamos nós. Eu, claro, polo menos agardaba que, bueno, que o Partido Popular, como sempre se preocupou tanto o mundo así da cultura, e como o primeiro paso foi Jaime Sosa, pois agardo que non queden aí, non? E que precisamente
pois que valera o novo goberno para que a xente de Lalín non sufrira o que sufriu ao longo de 4 anos con esa política cultural e de actividades e de ocio tan insufrible, non? Entón, bueno, pois resulta que vostedes condenan o povo de Lalín a continuar todos estes meses que quedan coas mesmas actividades. Turno para o PSOE? Non? Turno para Compromiso? Bueno, eu simplemente, vamos a votar a favor, faltaría máis, diría ao señor voceiro do BNG que debería respetar que a política cultural do Partido Popular teña como referencia o señor James Sosa, que eu creo que é un escritor prolífico que merece o respeto de toda a sociedade. Céntrense no que estamos a falar, me deixen a xente que está fora, que non ten nada que ver con esta casa, ni moito nin pouco. Eu estou falando a favor do señor Sosa, me parece. parece. Unha cuestión de orden. Eu estou falando de alguén que vostedes propuxeron para algo. Eu, se teñen que aguantar a risa vostedes tamén, é o seu problema. Eu non estou falando de ninguén que non forme parte disto. E entón, eu que son presocrático, outro día decía o señor Crespo que lle gustaba Sófocles, o cal non dubido, e agora xa sabemos que Sófocles é James Sosa. Bueno, se vostede o cree, non estaría mal para Lalín. Ten a palabra a concelleira de Cultura para rematar o debate. Nada, simplemente, nada, eu teño xa todo dito. Si que hai algunha, Paco, si que hai algunha actividade innovadora, vale? De feito, hai algunhas cousas que se meteron de novo e outras, pois son as que estaban. Nada máis, é que non teño máis nada que decir. Ben, non se preocupen vostedes. Nós faremos a nosa política cultural, a nosa, non a súa. Iso aseguro yo, Aproveitaremos das que fixeron vostedes algunhas cousas, non decimos que non, pero nós vamos a revolucionala. Desde logo que non vamos a facer é meter... Mire, sabe que estamos facendo na política cultural? Sabe que estamos facendo? O que vostedes non fixeron en 4 anos. E por iso perderon un museo da marioneta. Sabe que estamos buscando documentación para que os máis de 100.000 euros que hai previstos para o museo da marioneta, que vostedes non fixeron nin un solo papel, nin arrancaron un expediente, motivo polo que se foi vir a volta. Estamos preparando para traer, a ver se damos, no mes que ven, que non imos dar, pero no outro, traer o paquete dese plan, do plan Concellos, para poder meter 100 e pico mil euros que vostedes deixaron aquí, consignados, para ese fin, pero que non se iniciou nin o ABC deso. E iso é facer política cultural, sabe? É agarrar e preparar o Museo do Títere para poder negociar con viravolta ou a cesión, ou a explotación, ou que sexa no seu futuro, porque a condición que nos puxeron é que eles non teñen inconvinte en donar, ceder ou participar activamente, según sexan as circunstancias, no Museo da Marioneta, sempre e cando teñamos feito o proxecto este acabado e funcionando. Porque en 4 anos non fixestes nada. Eu pensei que a responsabilidade de cultura non era de ningún dos aquí presentes, pero era do voso goberno. Por lo tanto, sabe en que perdeu o tempo a concelleira de Cultura? En falar con algún outro museo da marioneta que hai por aí, en ver como podemos facer para crear o famoso proxecto de musealización e museoloxía, ou como era, aquelas historias que non sabíamos nin pa que eran, nin pa que valían, pero que é certo é que vostedes, despois de perder pa ese fin os cartos do Plan Concellos do ano 17, no ano 18 volveron a pedir 2 subvencións. Creo que suman máis de 100.000 euros entre as dúas, verdad? Por unha parte eran, creo que 93.000 e a outra é 50. En total? 50.000 máis os 20.000 da adquisición das marionetas. Aí é onde estamos traballando, señor Vilariño, para poder facer as cousas para que o Museo da Marioneta non marche de Lalín. A parte a coberta do museo do pobo que tamén está caendo, que iso é o que se vos viades tamén que se van a aplicar en que o Museo da Marioneta non se vaya de Lalín. Estou convencido. Ben, eu remato dicindolles que nos viñemos aquí co noso programa electoral e vamos a intentar cumplilo. E vamos cumplir o noso, non o de vostedes. Outra cousa é que hai cousas que son perfectamente compatibles, pero asegúrolle que, mire, a ver se dentro dun ano, señor Vilariño, ten o atrevemento de decirme que a nosa política cultural é como a de vostedes. A ver, deixeme pasar un ano, Solo yo pido dos 4, un. Non me pida un mes e medio, por favor, porque agora temos que salir do paso, que é verdad, temos que salir do paso. Porque senón, asegúrolle que dentro dun ano non vai dicir o mesmo, que a nosa política cultural é como a de vostedes. Xo verá. Ben, vamos a proceder á votación. Votos en contra.
Non hai abstencións? Non hai? A favor? Apróbase por unanimidade, moitas gracias. O punto 6 meteuse por erro no pleno e é un asunto de Xunta de Goberno, polo tanto, é o precio público da Romaría dos Maiores e, polo tanto, retírase do orden do día. O punto 7, aumento de subvención do Rally do Cocido 2019, suplemento de crédito. Señor Crespo, podía dicir unha cousa do punto 6 por aclarar? Sí, pero retirámoslo, Sí, pero por unha cousa que dixo a señora Tenente Alcalde, en 20 segundos, nada máis. Eu quero dicirlle a señora Tenente Alcalde que dixo nos medios de comunicación, con todo respeto, que dixo nos medios de comunicación que non deixáramos nada preparado con respecto a Romaría dos Maiores. Mire, algúns tiñamos perdona, Román, que non vexo. Algúns tiñamos a intención de seguir gobernando e estamos absolutamente en tempo e forma para facelo. Igual que vostedes non dixeron nada hai 4 anos e fixamos na goleta, pero non me gusta este tipo de triquiñuelas de decir que non deixaron nada preparado para a festa dos maiores e ora tal. Sabe que estábamos absolutamente en tempo en forma. E digo yo do xeito máis constructivo. De acordo? Moitas gracias, lle contestará a Tenente Alcalde e non agora. Ten a palabra para o aumento da subvención ao Rally do Cocido a concelleira de Facenda, Raquel. Bueno, eu creo que este é un expediente que xa todos coñecen. Fala un poquinho máis alto, por favor, porque non oigo nin siquiera eu. A ver. É para suplementar a achega que se lle dou ao Rally do Cocido. Creo que, bueno, xa todos coñecen este expediente porque por un error se lle deron 18.000 euros, eran 20.000, e simplemente para suplementar esa partida. Intervencións? Non hai intervencións, pasamos a votalo. Votos en contra? Non hai abstencións, tampouco apróbase por unanimidade. A favor. O punto 8, modificación da ordenanza fiscal reguladora número 44 para establecer a ordenanza reguladora o plan Concilia la LIN DUSIR. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Raquel. No. Perdón? Ben, ten a palabra a Tenente Alcalde. Bueno, este expediente pues vai en relación ao anterior que xa comentamos. Bueno, a verdade, no que consiste basicamente a modificación das tarifas, refundir os tres conceptos no conciliación, os que xa tiñamos, campamentos urbanos, campamentos de verán, como antes expliquei, e modificar unha serie de artigos que na proposta xa vedes que están recollidos, pero basicamente é dando amparo a poder facer efectivo o pagamento pola prestación e por recibir os servicios do Concilia. Modifícanse facendo esa adaptación a ese novo concepto e a ese novo servicio, pero se comprobades os importes que xa estaban establecidos, pois non hai variación. Despois, con todos os pasos que xa antes nos adiantaches, Paco, das exposicións e as publicacións no boletín, como non podía ser de outra maneira, que teñen que estar así, pero basicamente é adaptar concepto e, neste caso, adaptar o importe tamén para o programa de conciliación. Importe en que... Moitas gracias. Turno para o BNG. Sí, unha pregunta. Varía o importe? O importe, as cuantías básicas non varían. Encende o micrófono, por favor, senón non se oe. Pero algún varía? Hai uns tramos, porque no tema de conciliación de todos é coñecido que a opción que teñen as familias son de máis horas, está incluído tamén o servicio de comedor. Que dixeches que non variaba? Non, era unha aclaración, non te estou dicindo nada. Dentro dos mesmos conceptos non varía, pero recóllense aqueles conceptos que son diferentes, novos, por así decirlo. Sí, en todo caso, claro, isto vai... Que veña agora, estamos na mesma situación que anterior. Sí, que contido o goberno malísimo, sí. A cuestión é unha cuestión... Non poden aplicalo, como vostedes incluso chegaron a informar, e eu espero, pregunto, neste pleno, se se aplicou. E pregunto tamén se xa se lle informou destos prezos aos usuarios. E pregunto tamén, digo porque sei as respostas, evidentemente, e pregunto se xa o iban a aplicar inmediatamente, non?
Turno para SOE. Bueno, eu simplemente, recoñecer o traballo do anterior goberno para poñer os mesmos precios, armonizar os prezos cos nenos do Xesús Golmar para non distinguir os colexios do rural e os colexios do centro e nada máis. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Nada que engadir neste punto, porque xa está debatido no anterior. Eu creo que xa tiñan que vir os puntos ou xuntos ou dunha maneira correlativa para poder xa facer o debate conxunto. É certo. Vamos a votalo. Votos en contra? Perdón. Teño unha segunda intervención. Quería que se me contestara as preguntas que lle fixen a concelleira. Desde logo, a pregunta de vostede casi ya vou a lanzar eu con outra pregunta. E que pasaba se o servicio comenzara tamén o 19 como presumiblemente iba a empezar o 19 de xuño? Ben, é certo que cando se lle comunicou ás familias que se iniciaba a actividade, como tamén así xa estaba previsto, se lle comunicou previsiblemente o que lle iba a supoñer económicamente. Vostede creo que ben o sabe tamén, porque algunha familia tería ocasión tamén de que lle pudera comunicar de que empezaba o servicio e polas horas que iba a estar o seu fillo ou filla no servicio de concilio, pois iba a pagar un determinado importe. Digo eu, como usted preguntaba, quero pensar que algún comentario pois tendría. O precio hai que regulalo e o precio para poder aplicalo, pois desde logo hai que facer todos os pasos que estamos aquí hoxe facendo estas propostas de modificación, logo estarán expostas e sairán publicadas. Pero, se mal non recordo, isto iba a empezar o 19 de xuño. Entón, o 19 de xuño, como iban facer vostedes, anterior goberno, señor Vilariño, se empezara o 19 de xuño, como anunciou a bombo e platillo o tenente alcalde anterior, se empezara o 19 de xuño, nós tomamos posesión o 15, 13. Como iban facer? Pregunto. Eu, se quere, comparezo, de algo que non levaba, e se queren tamén seguimos gobernando. Dixeron aquí que empezaba o 19 de xuño, o anterior goberno, de mal do seu tenente alcalde, dixo que empezaba o 19 de xuño. Imos retrasados na aprobación da ordenanza, de acordo, pero se empezara o 19 de xuño, xa o deixaban ustedes resolto. Eu creo que isto funciona, a oposición controla o goberno. Eu creo que é así, pero se non é así, tamén mo aclaran e eu rectifico. Segundo. É así. É que eu pensei que volvíamos a outro. Entón, pero teñan en conta que se empezara o 19 de xuño, xa ustedes non deixaban feito a papeleta. Vostede sabe que eu non levaba este servizo, por lo tanto, non me interpele sobre o mesmo, porque non o coñezo. Segundo, o que sí sei é que vostedes iban a aplicar estes precios e hoxe aquí non lle dicimos que non o poden facer. E estas condicións. Como acaba de admitir a propia tenente alcalde. E é unha colada en toda regla. Unha colada en toda regla. E así, e así, home, es que, a ver, pretende interpretar, Paco. Non é interpretable. Vostede evidenciou e vostedes informaron, ademais, os usuarios, destas condicións. É máis que evidente para aplicalas xa. Por lo tanto, me teñan algo de respeto, porque as normas están para cumplir, afortunadamente. Por suposto que as normas están para cumplir, espera, a coherencia... E que van facer, e última, que van facer, entón, até que se aprobe definitivamente? Porque pode haber un recurso tranquilamente. Entón, que van facer con este servizo? A mellor pode auspicialo incluso vostede. Perfectamente. Pois faga o que estime oportuno. E podo presentalo eu, sin ningún problema. Sin dúbida. Sin dúbida. E estaría en todo o meu dereito. Está en todo o seu dereito, e a coherencia tamén está, e nós tamén diremos o que teñamos que dicir ao respecto. Me faltaría máis. Claro. Entón, a miña pregunta é, que van facer mentras? Pois vamos facer o que estimemos oportuno de acordo ca normativa vixente. Vostede sabe que hai que aplicar a normativa, que iramos ou non. Por lo tanto, é o que vamos facer, aplicar a normativa vixente. Pero digo unha cousa, que nos queiran botar a nosa culpa dese incumplemento cando se empezara o 19 xa tirían isto previsto e aprobado ao mellor no mes de abril. Non é certo, eu entendo as dificultades que vostedes teñen ao entrar no goberno, o entendo de sobra, igual que as nosas. Non entendes, non? Bueno, é que, a ver, non vayamos aquí de reis do mambo. Eu o que estou evidenciando é que a prepotencia que amosaron nas comisións informativas trae estes problemas, porque estas cousas se podían ter falado. E non creo que houbera ningún problema, por certo. Pero non sei cal é o problema, estamos no pleno, que é o sitio máis respetable para falar as cousas, non pasa nada. É dicir,
É dicir, nós non temos nada que ocultar. Pero como non teño? Se vostedes iban a aplicar É como se nós tuviéramos algo de culpa, algo que ocultar. Mire, isto tiña que se aplicar o 19 de xuño. É imposible, porque nós tomamos posición uns días antes. Por tanto, unha vez que nós chegamos ao goberno, estamos collendo as riendas, o mellor que podemos. Traeron no pleno de urxencia, que truxeron no anterior pleno de urxencia que convocaron, truxeron para limpar a fachada deste Concello, pero estamos de broma. Pero que máis urxente? O Concilia ou limpar a fachada deste Concello? Non se fa, a fachada ven a este pleno, E as mandaron retirar os técnicos desta casa. De acordo, e cal é o problema? Cal é o problema? Que miren vostedes que era máis prioritario. Para vostedes era máis prioritario limpar a fachada do Concello que traer para o plan Concilia. Ese é o problema. Non diga chorradas. Ben, vamos a votalo. Voten o que estimen oportuno e presenten os recursos que estimen oportunos. Ala vostedes. Votos, xa lle diremos o que lle teñamos que decir. Ustedes fagan o que queiran, que nós tamén faremos o que estimemos oportuno. Votos en contra, non hai. Abstencións, compromiso bloque, a favor, Partido Popular e PSOE. Empezame a preocupar esta votación de coincidimos en dúas o Partido Popular e o PSOE. Non. Non se preocupe. Pois moitas gracias, é o que queremos, é o que desexamos ademais. Imos co punto 9, corrección de erros no réxime de dedicación exclusiva do alcalde. E aquí o que ocorreu foi que cando preparamos o primeiro pleno constitutivo, pois preguntouse os soldos tanto do alcalde como do teniente alcalde como o do xefe de prensa. E o que ocorreu é que nos deron os soldos de hai 4 anos, non os da hora. A culpa, obviamente, non é de vostedes, simplemente que a culpa é que a nós nos deron os sueldos de hai 4 anos e nós o que queríamos decir, ou é o que estou dicindo eu quero os soldos actuais. Por que? Porque se foron actualizando de acordo co IPC e algunhas cousas máis como os dos funcionarios. Por tanto, simplemente o meu soldo estaba en base a cando me marchei e a cando entrou o señor Cuña, e agora o que quere é que o meu soldo este de acordo co que cobraría o señor Cuña pois neste mesmo ano que estamos. Por lo tanto, é unha cuestión de erros que é o que quixen eu decir e que é o que quería facer. Entre outras cousas, porque é o que me parece de xustiza. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Nos vamos votar en contra, non polo feito do salario de vostede en concreto, senón porque isto obviamente vai en relación do paquete de dedicacións exclusivas e de asesores e todo eso que se aprobaron, non? E claro, o problema non é o seu salario, pero que si suma, pois eu creo que isto ven a sobre 4.000 euros máis, que haberá que multiplicar nesos 4 anos coas variacións de IPC. Quero dicir que na globalidade, que evidentemente analizamos o que é o staff deste goberno, pois ven a, se no anterior pleno de organización decíamos que vostedes eran un goberno terriblemente caro para este Concello, pois agora son aínda un pouquiño máis caros, cun razonamento que vostede fai, que nós aí non entramos e tampouco aí poñemos o acento do problema, pero que en todo caso pois ven a sumar nese goberno e nesa cuantía que, se facemos as contas ao longo destes 4 anos, o que nos van supor os veciños este goberno, pois é unha cantidade para tremer. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, pois eu aquí sí que temos que dicirlle que usted non está sendo elegante en esta propuesta. Se usted se equivocou, que nós pensamos que non, con todo respeto, pensamos que non, debía reconocelo e saber esperar. Mire, temos, cando se aprobou o anterior salario, aprobouse da seguinte maneira, dice, a tal efecto proporase que se lle asigne ao cargo de alcalde don Xosé Crespo Iglesias a mesma retribución que se aprobara ao inicio do anterior mandato por o pleno da corporación que ascende a 47.227,20 euros. Mire, digo ben claro, co cual nos entendemos que non houve ninguna equivocación. Pero bueno,
tamén reconocemos que a tenente de alcalde iba a cobrar máis que vostede. E niso tamén, que xa o conocemos despois de tantos anos, vostede aí por baixo non iba a quedar, iso está claro. Por lo tanto, nós creemos que isto usted non debera traerlo a pleno, debera aguantar, como dice vostede, al menos un aniño máis, porque non son os 3.000 euros máis que as veciñas e os veciños de Lalín llevamos a ter que dar ao seu salario, é que son os 333.000 euros que habrá que sumarlle, máis son as comisións informativas do Goberno, que volvo a insistir unha vez máis, aquí cobra todo Dios, por primeira vez na historia, as comisións informativas, as comisións do Goberno, etc., pois vámonos ni máis ni menos ca un salario en 4 anos aproximadamente de 2 millóns de euros. Pero mire, aínda así, se usted ao menos tamén tuvera, se me permite, a decencia coa oposición, como a oposición no seu momento tuvo con vostede, de dicirlle, bueno, e o voso que está pendiente, o asesor, ou o que sea, o xornalista, ou o que sea, como está o tema? É que vostede non volveu a falar do tema. É dicir, mire, señor Crespo, non nos veña usted agora que se equivocou, nin que non se equivocou. Usted o que quere é unha subida salarial e creo que non é o momento para esa subida salarial. Eu volvo a insistir, debera aguantar polo menos un aniño máis e non pedir agora 3.000 euros máis, porque non nos parece, despois de lerlle o artículo que lle lin antes, que o dice concretamente, supoño será un artículo firmado por o señor alcalde, pois, a un mes despois, non nos parece, xa lle digo, non nos parece elegante. É dicir, vostede destas cousas sabe moito, debería, porque non o dixemos hasta o día de hoxe, fíxese usted, nós tamén somos elegantes, e ben o vimos, pero hoxe temos que dicirlo en pleno. Un mes despois, o primeiro que fai a subir o salario, eso non nos parece normal. Turno para compromiso. Bueno, eu vou disentir en este caso. Eu creo que o cargo de alcalde de Lalín para o nivel de presión que ten e para o nivel de responsabilidade que ten está mal remunerado en Lalín. Esta é a miña modesta opinión. E se vostede en un momento dado se quere subir o soldo, vai contar cando menos ca nosa abstención, porque eu creo que para o nivel de responsabilidade que ten un soldo perfectamente mellorable. Dito iso, tamén considero que estamos ante o goberno máis caro da historia, con diferencia, non? E que eso sí que tomaron moi boa nota os lalinenses. Non falo de capacidades das persoas remuneradas, cando menos de momento, porque xa teño, eu xa dixen que despois das festas de Lalín penso ter un perfil baixo de oposición, pero xa algúns síntomas son absolutamente preocupantes. E en canto á remuneración do presidente do Pleno, neste caso, eu insisto que se vostede en un momento dado, pola circunstancia que sexa, considera que se ten que subir, terá o noso apoio, porque eu creo que non é excesivo. E sei que é pouco popular o que estou dicindo, é moi Partido Popular, pero é públicamente pouco popular, pero como padecí nas miñas carnes, tamén quero ser xusto e quero ser coherente. Moitas grazas. Señor Velariño, eu entendo que cada vez que se toca os soldos, isto vale para todos, sempre obxecto de polémica, sexa quen sexa. Pero mire, eu considérome un político coherente nesa materia. Outra cousa é que non que teñan que comulgar co que eu opino. Ahora ben, eu defendín por activa e por pasiva, cando tuve unha oportunidade, estuve a punto de conseguilo, pero non o conseguín, porque na vida non se consigue todo o que un quere. Cando era presidenta de FEGAN, eu defendín e convencín o PSOE e o Bloque, pero despois os órganos vitais do partido non lle deixaron votar eso a favor. Eu convencín para que cada concello tivera, por un acordo a nivel de todo Galicia, os soldos pactados, que non tuviéramos que andar con esa broma, cada vez que hai eleccións, pacta un soldo, o alcalde de Lalín correspondelle tanto, os concejales correspondelle tanto. Iso tiño pactado eu, co señor Jardón, non sei se o coñece,
Bueno, ahora xa está noutro partido, pero daqueles era o representante. Co señor Jardón e máis co señor alcalde de Betanzos. Non me sale ahora. Bueno, xa me acordará. Eran os portavoces que tiñamos. E chegamos a un acordo para que non houbera este rifirrafes que hai cada vez que hai unha corporación, que cada concello, de acordo con esa categoría, tivera fixado o soldo do alcalde, dos teniente alcalde, dos concelleros con dedicación e dos asesores. Estaba todo de acordo, pero despois, como que non propoñía era o presidente da FEGAN, que era do PP, o PSOE e o Bloque non lle deixou votalo. Así de sencillo. Por lo tanto, mire, cada vez que hai que falar de soldos, sempre a clásica demagoxia de sempre, de goberne quen goberne. Por lo tanto, mire, aí eu traigo como unha corrección de erro, porque para mí foi un erro, porque eu que quería cobrar, e o mínimo que estaba cobrando o señor Cuña ahora mesmo, ni máis ni menos, era o que quería cobrar. Era o que quería cobrar. Eu que vou cobrar o que estaba cobrando Cuña neste momento. É dicir, a nómina miña do mes de agosto vai ser igual que a que cobraría Cuña, punto. Por tanto, non subo con respecto ao anterior goberno, simplemente manteño o mesmo. Que ocorre? Que foi unha... Traigo como corrección de erros porque eu preguntei cal era o soldo do señor Cuña. Que ocorre? Déronme o de hai 4 anos. Que o decreto está redactado así, por suposto. Claro, señor Santalla, que está redactado así, pero non era a miña intención, por eso traigo aquí, porque non teño nada que ocultar. Traigo aquí e explico o que pasou. Eu que quería cobrar o mesmo soldo co meu antecesor, punto pelota. Ni unha peseta máis, ni un euro máis, ni un euro menos. Que ocorre? Que na redacción, pois puxeron eso, porque eu dou a orden, pero despois, quen elabora a documentación, como corresponderá, non son eu que non teclea no ordenador. Por tanto, por eso ocorreu eso. Por eso ocorreu eso. Así que, pínteno como queiran, se votan en contra, ningún problema, alá vostedes. E, señor Santalla, documentes un pouquiño máis antes de vir aos plenos. Con nosco negociaron o do asesor cando se elaboraron os orzamentos do ano 2016, vale? E o señor Vilariño empezou a cobrar como asesor o 3 de febreiro do ano 16, cos presupostos do ano 16, que o fixeron vostedes, vale? Por tanto, estou a tempo, estou a tempo. E máis, estou elaborando o orzamento do ano 19 e elaborarei o do 20 sempre que as condicións, porque esta casa está baixo mínimos, o permitan. Pero asegúrolle que cando trato os presupostos e veña aquí o orzamento, eu me sentarei con vostedes. Por lo tanto, non escarboe máis da conta, porque aquí todos sabemos lepe, entón, eu dixenlle a vostedes nunha reunión que tuve no meu despacho, onde estuvo vostede, que me iba a sentar con vostedes para ese tema. Dixenlle ou non o dixen? Vale, pois se está de acordo en que yo dixen, eu vou me sentar con vostedes cando elabore os orzamentos que estamos elaborando. Cando estén elaborados, eu sentareime con vostedes nunha xunta de portavoces e falaremos deso. Ahora, non me toquen as narices, se queren, e non é ninguna amenaza, senón que eu dixenlle o que iba a pasar. É dicir, cando sexa, para o ano que ven, cando sexa uns orzamentos do 2020, dígamo que queira, se non cumplo. Se cumplo, non me diga nada. Pero non poña xa, non empece xa a martirizarme con ese tema, porque entón, pois, dese conta que eu de pau non son, temos maioría absoluta. Por lo tanto, eu creo que se vostede quere que seamos xenerosos con vostedes, sean vostedes connosco. Neses temas, que sabe que non debería haber ningún problema. Non debería haber ningún problema. Non poñan vostedes estacas, non empecen a traballar mala leira que despois vai dar mala cosecha. Entón, oiga, que con isto do meu sueldo queiran facer vostede aquí un canto, que eu estou me subindo ao sueldo, que non sei que... Cando sabe que é mentira, cando sabe que é un error, estou yo dicindo eu, pois, concho, non estou subindo o sueldo, non, estou poñendo o mismo que tiña exactamente o señor Cuña, que por un erro no pleno da organización se puxo dai 4 anos. Así de sencillo. E podenlle dar as voltas que queiran, pero ese é o que é a realidade. Segundo turno de intervención polo Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu non sei se hoxe ten así fixación comigo ou non quere entender o que se lle di, porque eu non lle dixen en ningún momento que vostede se subira ao salario, e máis, dixen que non situaba aí a importancia da votación, sino que, obviamente, isto tense que marcar dentro do que é o paquete global de dedicacións, vale? Pero está unha corrección de erros, é como se me di... Non me está... Se nós votamos en contra do paquete de dedicacións, é evidente que hai que votar neste. E o que quero decir é que isto, que efectivamente cobra exactamente igual
co anterior alcalde, aumenta, o que quero dicir é que aumenta o que nós decíamos que iba a costar este goberno. Non? E iso non terá que ninguén rasgarse as vestiduras porque o digamos aquí. Eu creo que podemos ser serios e desde logo non facer sangre do que non ten, pero ao mesmo tempo tamén temos que ser rigurosos e decir que o seu goberno aínda é máis caro. E iso non implica que vostedes aquí se suba o salario, non. É que o seu goberno hoxe aquí pasa a ser máis caro e iso é obrigación nosa dicirlo. Faltaría máis e por iso non se ten que ofender. De acordo, eu non me ofendo. Eu simplemente rebato o que usted di, pero non me ofendo. Ofenderme, se pensa que me ofendín, asegúrolle que non, Tío, estou completamente tranquilo que non me ofendín para nada. Partido Socialista ten a palabra. Eu dicía allí... Pon o micrófono un poquinho máis, que se non os coitase máis. É que non é o caso, dicía, se eu fora vostede, eu non o faría. Porque usted cando asignou o decreto, este tema leuno seguro. Asegúrolle que non. Bueno, este tema leuno seguro. No, pero a ver, asegúrolle que non. Pero son unhas... Asegúrolle que non, porque senón sabe que se houbera lido seguro, como vostede afirma, lido seguro no sentido, se houbera lido seguro, asegúrolle que eu diría que eu cobro 3.000 euros menos que cobraba o señor Cuña, non o dixen. Por lo tanto, é porque non sabía. Políticamente... Ou non vou presumir de que cobra... Eu iba a dicir, mire, se soupera, iba a dicir, mire, a tenente alcalde e máis o alcalde cobran 3.000 euros menos do que cobraban os anteriores. E non o dixen, porque non sabía, porque pensei que era o mínimo. Así de sencillo, así que mire que rápido lle rebato o argumento. O teniente de alcalde, aquí está, sigue con mismo, non tuvo subida. Pero bueno, usted comprenderá que eu aquí non lle vou dar a razón. Nós non lle vou dar a razón. Usted leu-no, pero... Entonces, que pasa? Pois o que pasa é que o alcalde de Lalín un mes despois subeuse o sueldo 3.000 euros. Esa é a realidade. Pois parecíalle pouco e subeu o sueldo 3.000 euros. Está usted moi cerquiña xa do límite, que non hai grandes, non hai moita diferencia. Ainda lle queda unha boa miga, E eu, por demais, mire, vostede e máis eu conocémonos de toda a vida. Usted desertou do campo, eu sigo estando no campo. Estarei toda a miña vida. Non me faga falar. Sí, mire, desertor do Arado é vostede, non eu. Eu son do campo a moita honra. Eu son do Arado, sí, señor. O que lle quero dicir é unha cousa. Usted, que me conoce ben, equivócase se me ven con amenazas se nos vai dar ou non nos vai dar. A nós eso, usted verá o que fai. Usted dixo o que fixo o anterior goberno. Usted pideullo e eles, pois, tomaron a decisión. Usted ten maioría, pero usted non ten maioría de votos. Ao contrario, está moi por debaixo, está 1.000 votos por debaixo entre os votos todo do Partido Popular e os que temos aquí a oposición. Por lo tanto, iso tamén terá que irlo vendo. Así que, quero dicir que eu con amenazas, vostede sabe que non funciono. Senón ao contrario, encendo ao revés. Así que usted faga o que teña que facer, fagan ustedes o que teñan que facer, pero as nosas amenazas xa sabe que eso con Pero non lle amenazo nada. Bueno, usted dixo, non poña estaca, non esperce a martirizarme. Eu este vou martirizar, como lle dixen antes, que as políticas sociales, usted non fai políticas sociales para a xente, con todo eso, sí. É máis co salario, lóxicamente, porque non é este solo. Fíxere todos estes aquí, se me permite, cobrando de carallo. Eu creo que ainda lle podo cambiar o meu polo seu, Por o meu sueldo? Polos seus sueldos. Seus, non seu, O meu sueldo? Seus. No, perdone usted, que eu... Ao mellor sería ganando eu, Eu sigo pagando a cuota da Seguridade Social Agraria. A parte. Non. A parte. Non. Aquí públicamente diante de todos os medios de comunicación. Aquí yo digo. A do sindicato non cobra nada? Do sindicato eu cobro unhas dietas, pero eu pago a miña Seguridade Social Agraria. Non teño nómina, señor alcalde. Eu vivo das vacas. Tamén o da Diputación cobraba dietas, sí? Eran suculentas. Eu vivo das vacas. Eu cobraba dietas da Diputación. É o meu oficio principal. Sí. A moita honra. Non di que nos conocemos. Bueno, eu ese debate... Se nos conocemos non me diga eso, Facémolo, cando usted queira, facémolo. Cando queira. Como, mire, eu enseño a mi declaración, usted enseña a súa. Claro, aí ten o señor secretario, ten todo. No. Eu que tengo secretario non vai enseñar a min. Enséñame vostede a súa declaración da renta. Non, o secretario non ten a declaración da renta, ten a súa declaración de bens. Pero eu enseño a miña declaración da renta, enséñame vostede a súa. Entonces, escoite, estou no retando. Eu enseño a miña declaración da renta, enséñame vostede a súa. Sin problema ningún. Vale, perfecto. Por Dios bendito.
Vemos, eu aseguro que creo que cobra tanto como a min. Creo, Usted aí gáname por maioría, eso seguro. E, desde logo, o meu, xa lle digo, está todo un lalín, e iso tamén xa lle digo, todo aquí, co cual é fácil de buscar. Non se preocupe co meu tamén, Bueno, non se preocupe. Non se preocupe. Está todo en la línea o seu, seguro? seguro. Vale, moi ben. Pareceme ben. Non se metan funduras. Sí. Usted sigue retando e amenazando. A miña declaración está toda en lalín. É o que lle digo, tamén a miña está. Tamén a miña está. Ese é o que lle estou dicindo. Pero tamén a miña está. Vale, pois entonces non estou metendo ninguna fundura, sino todo ao contrario. Non sei. Estou dicindo a realidade. Ahora, o que sí está claro é que vostede con esta subida salarial está moi preto de chegar ao tope salarial dun alcalde. Estou dicindo o mismo que cobraba o señor Cuiña. Como yo teño que decir? Que pasa? Que para o señor Cuiña é perfectamente normal e para min non? Eu estou no mismo que estaba o señor Cuiña, nin máis nin menos. Estou no tope salarial, non, que son 58.000 euros. Por lo tanto, non estamos no tope salarial. Pero un mes despois subir o salario 3.000 euros... Pero que non me subo o sueldo, estou corrixindo un erro. Eu quería o mesmo sueldo que a Cuiña. Para vostede que non quere entender, debe ter algún problema de entendemento na cabeza. Digo eu, por favor. Estou dicindo que eu quero cobrar o mesmo sueldo que o señor Cuiña, nin máis nin menos, o mesmo. Por tanto, se vostede quere poñer a maiores outros calificativos, fagos, está no seu dereito, pero vou cobrar o mesmo sueldo que o señor Cuiña, nin máis nin menos. Turno para compromiso. Vai falar o señor Cuiña. Bueno, xa me posicionei con respecto ao sueldo. Mire, en pleno pasado eu dixen que había algunha concelleira que nos iba a dar tardes de gloria. Parece que iso foi ofensivo, non me estou referindo ahora. Parece que iso foi ofensivo, incluso saliu o ínclito, seguramente non moi ocupado, Blanco Carballal en prensa falando deste tema. Home, eu creo que chamarlle a Román Santalla, que leva toda a vida traballando coas vacas. A min chamou el. Perdón, traballando coas vacas, sendo un exemplo na loita agraria en este país, é unha persona máis que respetable. Chamarlle de sector do arado e falar dos seus soldos na súa vida privada, dicíndolle que ten problemas de entendemento, señor Crespo, eu creo que podemos rebaixar un pouco o tono. Eu sei que os de Compromiso somos canciños, que eu me creo a nai de Tarzán, e que seguramente salga de paseo de vez en cando con, non sei, iba a decir coa monachita. Mire, podemos rebaixar o ton, porque en eso nos comprometimos cando foi o debate de investidura, eu creo que o estou facendo, e se, hombre, decir que nos van a dar tardes de gloria é unha ofensa, decirlle a alguén que ten problemas de entendemento, e cando menos... Tiña só punto este se quere. Se quere. Vale. Votos en contra? Dase conta que o que está facendo é dun tenor... Dixo vostede. O que está facendo, dase conta, que en absoluto. Prepotente... Vostede terminou a intervención ou non terminou? Eu non lle quitei a palabra, Perdón. Eu non lle quitei a palabra como facía vostede conmigo. Eu non lle quitei a palabra. Eu dixo vostede, vale, e apagou o micrófono. Se me permite 15 segundos. É dun tenor absolutamente prepotente e creo que innecesario para o clima que algúns estamos intentando dar. E pídolle que rectifique as palabras que lle dirixiu a unha persona que leva toda a vida na loita agraria e levantándose cando sale o sol coas vacas como é o señor Santalla. Por favor, pense vostede que cando un día... E outra cousa, remate. E como fala tamén dos sueldos dos demais na vida privada, eu teño un do Grupo Aurela que espero que non me fiscalice. Pero se eu non lle estou dicindo nada a vostede. Non me dirixín a vostede para nada. Non, pero digo, como se refira ao sueldo... Vostede, no tema do sueldo, vostede non dixo nada. E o señor Santalla sí, por eso. Non, pero sí que dixen a favor. E digo que falou do señor Santalla dos sueldos da súa vida privada, o cal é lamentable. Eu digo que en este momento, por turno rotatorio, eu presido o Grupo Aurela, teño un bo soldo. Se me vai fiscalizar tamén. A mí o que usted presida, como comprenderá, importame pouco. Vostede presidía este pleno, perdón, mire, o que vostede presida na súa vida privada importame pouco. Escoita, importame pouco. A mí o que me importaba é que presidera este pleno, por eso intentei presidilo eu e conseguino. Por lo tanto, iso é o que sí me preocupaba. O que preside na vida privada, cada un na súa vida privada. O que pasa é que a actuación, a intervención do señor Santalla foi, cando menos, irrespetuosa conmigo. E se el non o entende así,
Pois eu por iso lle respostei, ni máis ni menos. Eu creo que é un tema suficientemente debatido. Eu non pretendín insultar a ninguén, non pretendín ofender a ninguén. Eu que eu sepa, Román non se me queixou. Román, douse vostede por ofendido? Pregunto. Se el se dou por ofendido, pídolle disculpas, pero que eu sepa non me dixo nada que se daba por ofendido. A ver se se daba vostede por ofendido no corpo de Román. A min Román non me dixo nada. Agradezco moito as palabras do señor Cuiña porque me fai un favor moi grande non ter que dicilas eu. Pero claro, é que usted cando fala insulta moito, señor Crespo, e hai que ir moderando este tono. Bueno, desde logo andarás e verás. Pero bueno, se vostedes queren que sexa así, ala vostedes. Votos en contra, BNG, PSOE, abstencións, a favor, o Grupo de Goberno e Compromiso, queda aprobado por maioría. O punto 10, reparación de danos en bens municipais por mor da tormenta de Pedrazo, da tronada de Pedrazo de xullo de 2019. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Raquel. Ben, esta modificación de crédito ven por un importe de 38.969,72 euros. É unha partida destinada a reparar os gastos producidos polo pedrazo que houbo a principios do mes de xullo en varios edificios municipais. Mais ben o que se intenta reparar son os lucernarios do Museo e da Praza de Abastos, arranxos diversos no tellado e teito da aula do UNED, arranxos no auditorio municipal, reparación de danos no pabillón, na Escola Infantil Pontiñas e no edificio de garaxe de maquinaria municipal. E, por último, tamén está afectado o edificio de feiras do Gando. Moitas gracias. Intervencións Bloque Nacionalista Galego. Non intervén Partido Socialista. Ten a palabra. Quería intervir, perdón. Non, eu non interveño porque estamos a favor de que se fale. Vale. No, pero por eso digo, Bloque Partido Socialista. A intervención tamén moi breve a concelleira de Facenda, pero que os efectos da tronada, que é verdad que fixeron daños onde vostede día e vímolo todos, pero, sin embargo, houve tamén daños moi importantes a veciñas e veciños de Lalín, particularmente na zona de Goiás, na zona de Sello, Bermés, Santiso, que nós detectamos que son as máis afectadas. E vimos incluso con vos ollos o desplazamento incluso do señor alcalde a algunha parroquia, o anuncio que nós pedimos explícitamente de que iban a facer un rexistro de daños, pero que non conocemos ese rexistro. De feito, a xente que mandamos vir ese rexistro a plantear os daños que lle había feito o pedrazo, e dixen, pois non hai, iban a facer, pero non hai nada de nada. É dicir, non sei se nos pode aclarar isto un pouco, pero o que si lle podo dicir é que houve daños importantes onde non houve cobertura dos seguros e pensamos que se deberá facer unha estimación, unha valoración a través do rexistro e a raíz de aí, pois seguramente elevalo, porque non estamos dicindo tampouco que o Concello sea quen teña que sufragar todo isto, pero que sí, en este caso, a partir de aí elevalo, como se fixo en outros concellos afectados por pedrazo tamén. Quero recordar o de Sober, me parece, no ano 2015-2016, onde tuvo tamén unha consecuencia moi parecida, e a Xunta de Galicia destinou para ali 5 millóns de euros. Por tanto, señora concelleira, gustaríanos que complementara o seu traballo, porque o de Lalín, lóxicamente, hai que facelo e hai que arreglar os edificios públicos, pero o dos veciñas e veciños que quedaron fastidiados por este problema, pois díxose unha cousa, pero unha vez máis non se lle fixo, co cual pois non estamos moi satisfeitos con esta xestión. Moitas grazas. Turno para Compromiso. Un pouco na liña do Partido Socialista tamén. Estamos a favor da moción, faltaría máis, pero gustaríamos saber se hai algún tipo de estudio, cando menos, da posibilidade de axudas a particulares que foron afectados por esta situación meteorolóxica. Supoño que ten un complicado encaixe legal, non o poño en dúbida, non? Pero, cando menos, tamén me chegou o comentario, eu creo que se caería no ridiculismo, que se intentou mirar a cuestión de que se fose declarada zona catastrófica. Vamos a ver, parece un pouco exagerado.
A verdade é porque para as condicións para a zona catastrófica son unhas moi concretas e moi complicadas precisamente de acadar, pero sí creo que o Goberno de Lalín en este caso, coas entradas en registros se as houbera e non están en ningún caixón, que houbera de petición de axudas, deberían intentar darlle forma sempre, lóxicamente, dende a máis estrita legalidade, que non dubido que habería, sen dúbida, unha certa complexidade para poder facelo. Moitas gracias, moitas gracias. Unha cousa non ten que ver con outra. Aquí trátase de danos en edificios municipales que non hai ninguna dúbida, que a ten que arreglalas o Concello. E con respecto aos danos en particular, nos abrimos un rexistro, incluso na parroquia máis danada, sin duda, que foi de Guallás, tuve unha reunión ali con veciños, e así presentaron as súas reclamacións, e que se están valorando, e que faremos o que oportunamente nos parezca mellor cas mesmas. É certo que se mirou a posibilidade de que se pudera declarar a zona catastrófica, pero non cumplimos cos requisitos ni de broma, por lo tanto, esa posibilidade non hai. Agora ben, a posibilidade de valorar todos os danos e que poida haber algún tipo de achega por parte da Administración Autonómica si está aí, pero, lóxicamente, cando a teñamos, farémola pública e diremos o que vamos a facer. Aquí trátase de arreglar o antes posible, por unha vía razonablemente urxencia, algúns danos que houbo no museo, que houbo, por certo, no auditorio, na parte que vostedes arreglaron, volveu meter auga para dentro. A última obra que se fixo do auditorio debeu quedar mal sellado o canalón, ao encherse de croios de xelo, rebordou o canalón e rebordou para dentro. Entrou aí. Eu supoño que esa obra ainda está en garantía, por lo tanto, vamos a miralo. Non é a que fixemos nós, foi a que fixo unha empresa e certificaron os sí, servicios técnicos desta casa. Estou dicindo que no Concello, no auditorio, a parte que se arreglou, meteu auga para dentro. Simplemente se trata, a obra está en garantía, que outro día ainda pagamos a última certificación de 15.000 euros. Por lo tanto, a obra está perfectamente en garantía e verémolo se é culpa da execución da obra por parte da empresa ou é simplemente que non ten nada que ver un ca outra. O que é certo é que por ese canalón volveu a entrar auga para dentro, parece ser que debeu ser porque se acumulou tanto xeo que non dou abasto o que é o alivadeiro que tiñan, e que entrou para dentro. Parece ser que foi por aí. En todo caso, están os técnicos municipais mirando para buscarlle unha solución. Aquí o que se trata é de solucionar dunha maneira o máis urxente posible eses danos que houbo en bens municipais. O resto, obviamente, pois, nin siquiera sería competencia nosa. Non creo que a nosa intervención pudera avaliar os danos de explotacións particulares, que sí, que hai outros organismos que podrían ser perfectamente os encantados, igual co que ocorreu na zona de Berín, co tema da riada, que tamén, inda que non declara en zona catastrófica, si houve uns danos importantes en viñedos e incluso inundacións en casas, que algunha delas quedou totalmente inservible. Ben, algunha aclaración, se non pasamos a votalo? Me gustaría só facer unha aclaración. Primeiro, queda patente que non houve rexistro no Concello, como se dixo, de daños. Non, si había, perdóneme, é mentira, eso que di vostede é mentira. Si houve rexistro, si hai rexistro, e si hai as notacións que debemos ter 100 e pico que están valorando. Por tanto, como queda patente? Queda patente que vostede non di a verdad. Queda patente que houve rexistro, estou dicindo que o hai, non é que houve, hai non. Hai non, vale, moi ben, pois é o que estábamos pedindo e é a primeira vez que vos tiro di, porque hasta agora nós algunha xente que veu aquí dixo non hai nada, non hai ningún tipo de rexistro, pero bueno, se usted di que o hai... A ver, o rexistro era o rexistro do Concello normal. Mandar unha para atrás. Dábase, a ver, é que depende, porque, a ver, algunha persona viña, se lle pagábamos o teito do coche, sabe que vostede, eso pode poñero ali, que ten un danos no coche, pero é que algunha persona preguntaba literalmente, vadreme pagar o arreglo do coche? Non lle podré dicir que sí, que queres engañalo. Outra cousa é que el que faga constancia de que ten os danos no teito do coche. Pero é que algunha persoa viña a saber se lle pagábamos o teito do coche porque non tiña o seguro, algúns seguros, como vostede sabe, cubre eso e outros non o cubren, todos que non o cubrían, algún veu saber eso, simplemente se informou eso de que pagamos. E aquí o que se dicía, non, mire, este é un rexistro para decir que é o que pasou, non para que o Concello pague os danos do teito do coche. Eso foi o que ocorreu. Non me refería, desde logo, ao teito baixo ningún xeito, eso está claro. Pero, bueno, quería facerlle unha apreciación á concelleira de Facenda. Temos aquí 169 euros para cambiar uns falsos teitos no auditorio. Parece que se hai un problema de goteiras ou de que entrou o granizo ou o que sea,
usted o que terá que mirar é o tellado. Porque se mira o Non, falso home, non. teito... A ver, Raquel, digo que é unha ti eres de aclaración... Facenda. Quen estuvo vendo aquelo foi a Concelleira de Cultura e máis eu. Entón, bueno, vale, claro, que non me refiro que ti sabe a cantidade que che puxeron aí, pero a Concelleira de Facenda non sabe nada da obra que non a foi ver. A Concelleira de Cultura sí, e eu tamén. Xa lle dixen que o granizo taponou as saídas e rebosaron os canalóns e meteron auga para dentro. E, obviamente, esa auga caeu encima dos falsos techos e hai que arreglalos. Que ocorre? Se despois é responsabilidade da empresa, cobraremos yo a empresa. E se non é responsabilidade da empresa, pagará o Concello. Así de sencillo. Pero arreglar hai que arreglalos. Cando o pedrazo ven cada X anos. E cada vez que ven o pedrazo, da última vez tamén fastidiou os tachos dos coches. E, ainda así, a xente non asegura toda os contra inclemencias meteorolóxicas, ou non aseguramos, que eu sou o primeiro que non teño asegurado. Entón, quero dicir que probablemente cando ocurre unha cousa desas que é puntual, se agora co cambio climático ocurre máis veces, ali o que parece ser é que no auditorio, que é o que fastidiou o falso techo, rebordou o canalón porque atascou. Sí, home, pero se había pelotas como bolas de ping-pong, man, que este dimensionado non hai forma humana de... Eso non dar dimensionado, se non faría falta poñerlle un... Eso atascan e non corre para baixo, non traga, entonces reborda. Eso non é fácil arreglalo, faría falta... Aquí hai unha cousa que non queren os arquitectos, é que é o que funciona en Galicia, e é que as augas que vertan para fora. Hai algúns que pola arquitectura lles encanta que as augas non se vexa por fora, e é un error. O canalón é antiestético, sí, pero o canalón se enche, cai para fora. Se ti metes o canalón interno, pois pasan esas cousas, porque ademais con follas atáscanse con un montón de cousas. Pero é un erro dos arquitectos, igual que os teitos llanos, moitas veces que se puñen aquí. Ben, eu creo que máis ou menos está aclarado, registro se hai. Sí, algunha aclaración máis? Sí, aparte de que lle trasladarei a Norman Foster as súas opinións sobre... A Norman Foster, digo, porque... Estamos facendo unha fachada con el, as súas opinións sobre a salida de aguas arquitectónicas. Pois asegúrolle que sí. Preguntarlle a Concelleira de Cultura, se me pode contestar. No Salón Teatro, nas aulas do Salón Teatro, houve algunha incidencia ou só foi no auditorio? No Salón Teatro, sabes que arriba hai as aulas que sempre dende o primeiro día que se fixeron... Donde sobre todo houve foi na parte... No Salón Teatro concretamente dentro, non. As aulas arriba non? Non, houve nas aulas de arriba, que é o falso teito, porque hai solamente dúas baixadas ao longo de todo o auditorio que non son suficientes para toda a longitude que ten o auditorio, entón reborda, e despois a parte de abaixo, a parte de que era auga polo cadro eléctrico, que é un dos problemas que temos maiores, rebordaba todo onde teñen guardados os instrumentos. É que eu, como é nova na plaza, como se di en termos taurinos, diciría que había un informe sobre a construción do Salón Teatro na que di que probablemente foi un mal diseñado dende o primeiro minuto e que a inclinación só do 2%, o que facía que en condicións climatolóxicas adversas sempre se repetise este problema. E ante unha situación meteorolóxica, sí, xa vimos varias incidencias durante os pasados anos, e ante unha situación que foi excepcional, como foi outro día, preocupábame esa zona en concreto. De todas formas tamén hai unha zona do teito que fui no ver ainda fai pouquiño, hai unha zona do teito que as chapas tamén están vellas, levantaron nas esquinas e tamén hai que cambiar, simplemente eso. Ben, algunha aclaración máis? Vamos a arreglar iso por urxencia. Asegúrolle unha cousa, que non vamos a botar 2 anos para cambiar o teito ao auditorio, Non, moito menos. Pero asegúrolle que vamos a arreglalo, vamos a intentar arreglalo no que queda de verao, se é posible en setembro. A ver que cando o curso novo empece, se o temos arranxado. Ante unha actuación de dimensións semellantes a cando se fixo a Torre Eiffel, pois eu considero que antes do verán seguro que o teña. Eu asegúrolle que desde logo 2 anos para cambiar un teito nunca vai a ocurrir, mentre non o gobernemos. Eu seguramente nas condicións que nos atopamos ese teito mellor si o tardaban. Pero bueno, a mí gustaríame que non, porque quero como era o mellor para Lalín. Asegúrolle que non. Asegúrolle que non vai a vostede que ter que reclamarnos eso. Antes de 2 anos están arranxadas estas deficiencias que hoxe imos aprobar aquí, seguro. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai.
Apróbase por unanimidade. O punto 11, expediente desbroces de carreteras a camiños. Ten a palabra o concelleiro do Rural, señor Cuñarro. Bueno, bos días a todos. Neste punto é para meter máis desbroces en camiños que se leva mirando pola rede viaria. É un perigo, tanto para a circulación de coches, porque non se dan arrimada a beira, entón pode haber un accidente, e tamén por o tema de incendios, porque cabe recordar que está secando todo, entón é importante ter desbrozados os camiños e as carreteras no rural e máis na periferia de aquí de Lalín. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Si non estamos de acordo en reforzar esos traballos, en todo caso, unha pregunta para cando teñen previsto que isto sexa unha realidade? Cando acabe o proceso ahora a exposición pública, a partir de que acabe o proceso, digamos, legal. Non, me refiro que isto é para complementar o que hai, non é para pagar o que hai, o que hai ven por o que hai xa lle dixen que vai vir por procedimento extrajudicial, vai vir a pleno por reconocimiento extrajudicial de crédito. O que está ahora mesmo contratado vai a vir a este pleno, xa lle advirto agora, van vir 3 facturas como reconocimiento extrajudicial de crédito. Isto é maiores. Isto non é o mesmo, isto vais a tratar de facer. Hai moitas pistas da parcelaria que xa están para o Concello, para facelas, que son intransitables, sobre todo na zona de Anzo, Busto, e por aí, e para outros sitios que van quedar, como a redor da periferia por aí, que tamén nos hai que desbrozar. É para iso, non é o que estás facendo. O que está facendo xa anuncio que vai vir como reconhecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra o Partido Socialista. No, simplemente tamén un pouco na mesma línea. Aquí hai un proxecto que fala de actuacións en Busto, Zábalo, Zanto, etc. Entón, o que pregunto é se este proxecto xa se está levando a cabo, xa se fixaron desbroces, ou cando está previsto inicialos? Parte, sí, claro. Parte, os das festas están feitos. Os das festas, já digo, que vai vir con reconhecemento extrajudicial de crédito. Vale? Eso vai vir como reconhecemento extrajudicial de crédito. Que ocorre? Os que están incluídos aquí xa hai obras feitas entonces, evidentemente. Hombre, non sei, eu non tengo proxecto. Vamos a ver, por exemplo, como a Vilatuxe vanse facer o que é a rede de carreteras, pero hai as pistas da parcelaria que non están feitas, e é as que van a entrar nese proxecto. É distinto, é dicir, o que é, hai pistas principales para as aldeas que xa están feitas, por exemplo, Vilatuxe, por falar un exemplo. Despois hai outras como Anzo, como esas que non están feitas. En Anzo hai algunhas que tivemos que ir facer a correr ca rastrera para que se dea pasado, por non era intransitable. Fixamos nós, pero hai que darlle. Entón son as que van a entrar despois. Esas. Ben. Acaba de decir que xa fixestes algo algunhas, porque estaban intransitables. Pero fixose partes. A rastrera é unha máquina que temos nos aquí, que anda de arrastro porque vai de parte de atrás, ca toma de forza do O que pregunto tractor. é se o que está aquí neste proxecto xa se fixo ou non, a ver, cando se vai facer? A ver. Non se fixo nada deste proxecto. A ver, señor concejal, estou explicando. Aí non se fixo, que pasa? É que é mellor pasarlle a rastrera nosa rápido e deixar mal debrozado, como xa teño dito aquí, e despois acabalo ou non o facer. Pero a rastrera, cantas veces incluso ti dixeches que era do lo peor, que quedaba fatal, que este goberno era un desastre. Eso, dixéchelo ti como pedaño. Pero claro que queda mal. E fíxate o que estás dicindo, ou non é certo. Pero eso dixéchelo ti, e agora estás aplicando a mesma maquinaria que nos botabas en cara a nós. Porque non temos outra, non te fastidia. Oye, barallo, que nos tiñamos a NASA, nos tiñamos cohetes. Non se preocupe que imola cambiar, non se preocupe. A ver, Paco, hai unha cousa, pero señor concelleiro, non ten a palabra. Turno para Compromiso por Galicia. É que iba a decir un pouco o que di o concelleiro do BNG. Eu entendendo, señor concelleiro do rural a metade de xornada, cando menos salarialmente. A outro será Antonio Rodríguez o resto do día, non entendo, asesor do concello. É parte da noite. Eso sobra. Non, é asesor do concello pagado por cartos públicos dos lalinenses. E eso sobra. Me parece, non? Digo que eso sobra. Sobra que? Decir que estará o resto do día un asesor que se dedica ao rural traballando pagado con cartos públicos dos lalinenses. Digo algo ofensivo? Digo que queira. Vale. Señor concelleiro, trasladarlle, de xeito tamén constructivo, que decía o señor Vilariño, que eu teño recollido críticas de vostede, supongo que por ignorancia e descoñecemento, porque estou seguro que por mala fe non, de cando se pasaba precisamente a máquina de arrastre sola, porque non se chegaba ou porque era o menos malo, por así decirlo, e non quedaba máis remedio. Normalmente en esta casa había a tradición de primeiro pasar a máquina de arrastre, despois a de cabezal, para que quedase ben. O que pasa que como non se dá chegado un montón de veces a todo, como está pasando, como lle está pasando a vostede, e sufrindo en este momento,
como lle dixen no pasado pleno, para que agora se dea conta do que é gobernar. E se a veces non queda máis remedio que pasar a dar arrastre, pasas a dar arrastre. E xa se intentará completar coa de cabezal. Pero as súas críticas no seu momento, iba a calificalas dun xeito que non as vou calificar, vou me retraer para que o señor presidente do pleno non me chame a atención, debe tomar nota para o futuro do que é gobernar, precisamente. E do frustrante que é non poder chegar a unha parroquia e durante as festas non poder facerlle aos veciños unha pista, que non é por desidia, é por falta de capacidade das máquinas que hai nesta casa. Aprenda a lección para cando volva a oposición, que volverá, se quero o povo de Lalín, e para que tome boa nota de que ás veces é moi frustrante. Tómeo como lección de aprendizaxe. E para que respete o traballo dos que se desviven, igual que estou seguro que está facendo vostede a día de hoxe, para sacar as cousas para diante por os veciños. Tome boa nota, isto é como caligrafía do Rubio do Sete, aplíquea. É alucinante ter que escoitar, no, cando lle dé a palabra, sí. É alucinante ter que escoitar estes panexíricos. Vostedes eran incompetentes para gobernar esta casa, desde o noso punto de vista. Por eso o povo de Lalín os cambiou. E mire, deixenos a nós empezar. Asegúrolle que nós non imos ter ese problema. Claro que é frustrante. De acordo, claro, perdón, claro que é frustrante. Estou falando eu. Calamos, non? Eu escoitei no a vostede. Sí, pero non digo que calamos e non criticamos nada e calamos para o resto. Eu agora escoitei no a vostede agora escoiteme a min. Mire, claro que é frustrante non poder preparar unha pista. Pero non vamos a arranxar eso. Sabe por qué? Porque somos conscientes de que eso, que é un problema, hai que arranxalo. Vostedes en 4 anos non foron quen de arranxalo. Claro que é insuficiente o que hai, o material que hai, pero hai outras formas de facelo, e nós vamos a intentar facelo. Unha das cousas que queremos facer ben é ter ben mantido o rural. Por lo tanto, iso leva implicado que, en vez de meter os cartos en algunha outra cousa, si teremos as brigadas suficientes para ter o rural empatenado. Pero vai nos levar un tempo, este ano non podemos. Por eso metemos estes 60.000 euros de crédito neste momento para intentar arranxar o mellor posible. Pero asegúrolle que cando chegue o ecuador deste mandato, que levamos mes e medio, e vostedes pensan como se leváramos 7 meses, cando chegue o ecuador deste mandato, nós teremos todo perfectamente calibrado e estruturado para que aquí as parroquias teñan todas un desbrozo axeitado integral de cada parroquia. E se para iso fai falta duplicar as máquinas, duplicarémolas. E se para iso fai falta triplicar as máquinas, triplicarémolas, etcétera, etcétera. Así que, claro que é frustrante, pero nós vámoslo a arranxar, criticámoslo e vámoslo a arranxar. E mire, o señor Cuñarro antes non era concelleiro, agora é concelleiro. Claro que se vai topar con cousas que para ele son novedosas. É claro que gobernar é distinto de estar na oposición, pero é que iso pasoulle a todo o mundo, e tamén ao señor Cuñarro, pero podolle asegurar que, inda que vostedes soltan esa coletilla, señor concelleiro, a tempo parcial, sí, claro, é a tempo parcial, eu expliquei polo que. El non ten 37 horas semanales, despois doi a palabra. A ver, non ten 37, perdón, unha aclaración, creo que hai con 20. Pido yo por favor. Eu non teño dúbidas do traballo do señor Cuñarro, vaya por diante. Simplemente está a tempo parcial, simplemente... Vale. Pero non teño dúbidas da dedicación do señor Cuñarro, vale? Mire, que quede ben claro. Vostede sabe que hai un recurso estilístico que utilizamos os políticos cunha frecuencia demoledora e que é malo. E sabe cal é ese recurso estilístico? Eu agarro e digo o que non quero decir para decir o que quixen decir. É dicir, eu non digo que vostede, pero estou no dicindo. Entón, vostede empezou a súa intervención dicindo que o señor Cuñarro, señor concelleiro dedicado a tempo parcial. Entón, claro, xa ahora mesmo me di que, claro, que non quixo dicir eso. Sí, foi o que dixo, foi como introduceu a conversa. Dixo, señor concelleiro a tempo parcial. O señor concelleiro a tempo parcial, xa lle dixen por que era tempo parcial. El ten, efectivamente, ten no pleno 30 horas, e, polo tanto, tiña que ter 37 e media para ser tempo total. Entón, ten 30 horas. Pero, iso ten no pleno porque xa lle expliquei, pero un tema profesional seu. Porque o que vostede dixo ten razón. Somos goberno, en calquer momento os lalineses queren e podemos ser oposición. Por tanto, eu non quero que ningún concelleiro se descolgue do que é o seu medio de vida, que é o motivo polo que Cuñarro non ten dedicación plena, de dereito.
pero de feito ten dedicación plenísima, tanto como tiña Medela ou Antonio Rodríguez. Exactamente igual. Exactamente igual. Entón, claro, se vostede me empeza a intervención dicindo señor concelleiro a tempo parcial, está dicindo que é un concelleiro, digamos, que dedica pouco tempo. Non dedica o tempo inteiro, simplemente que no papel está a tempo parcial, pero é a tempo total, eso podo asegurar. Era un recurso estilístico. É certo que utilizamos moito. Eu non digo que estalo dicindo. Por tanto, eso que utilizamos e facémolo todos para poder dicir unha cousa sin querer ser dañinos, pois dicímolo, soltamos a prenda e dicimos, eu podía criticar, pero non vou criticar que estalo criticando. Por tanto, hai algunha intervención máis? Si, ten a palabra a concelleira do PSOE. Eu quería preguntarlle ao de Rural. A goleta metémola en Vila de Cruces ou porque foron as festas e ali non se lle tocou. Tocouse Camposancos, pero Camposancos e a goleta é a mesma parroquia. Sí, pero... hai unha pista ali. A ver, Cuñarro, por favor, mira. Mire, eu sei que uns son novos, outros somos vellos. Hai un apartado que se chama Rogos e Preguntas. Isto que usted pregunta, ten toda a dereita a preguntalo, pero pregunto en Rogos e Preguntas e xe respondo o señor Cuñarro, punto. Porque isto estamos falando de 60.000 euros que metemos para reforzar o Chirme e non ten nada que ver o tociño que a velocidade. Dicir, moi ben, se hai unha pregunta, para a goleta faga que respondemos. Pero ele estaba falando, acaba de decir ahora mismo que as parroquias que tuveron festas estaban listas. A miña parroquia tuvo festa fai 2 semanas e sigue sin estar lista. Unha magnífica pregunta para Rogos e Preguntas. Ben, algunha intervención máis? Vamos a votalo. Eu non presido o pleno despois de 4 anos, pero, hombre, se o señor Cuñarro quere dicirnos algo, dicirnos unhas palabras, a mellor podía deixalo. Digo eu. Non se preocupe. Non se preocupe. Eu aquí trato a todo o mundo igual. Se ayudixen a eles. Os do goberno e os da oposición. E retiro a palabra onde oposición e retiro a palabra onde goberno. Eu estou convencido que está absolutamente capacitado para... Non teño ninguna dúbida, senón non estaría aí. Por iso digo, para dirxirnos unhas palabras ao pleno e explicarnos... Pois terá a súa oportunidade cando queira sin problema ningún, faltaría máis. Cuñarro, queres decir algo? Bueno, só vou dicir unha cousa. A ver, polo tema do desbroce da rastrera... A ver, Cuñarro, por favor, cíntrate. Estamos falando de 60.000 euros para suplementar o crédito. O da rastrera discutídolo ti e máis o señor Cuña ao acabar o pleno. Para que non é o mismo pasala na unha pista parcelaria como se pasou, que quero que quede en acta, como que se fixo en votos cando eu protestei que a Vía da Plata, o Camiño de Santiago, e quedou sin pasar para as festas e non volveron. Iso é diferente, creo eu. Non teño ninguna dúbida, Cuñarro. E outra cousa que quero dicir é que cando estou como pedáneo teño que defender a parroquia. E cando estás... Non, claro, entonces como concelleiro non tens que destruir a parroquia. Non é así. Pero eu viñen aquí e viñen da maneira educada a todo o mundo dicir que iso non era da grado de deixalo así. Señor Cuñarro, eu cando estou de alcalde o que estou defendendo son os intereses de Primark. Pero, é dicir, estaba no meu dereito aquel momento de dicirvos que non quedara ben desbrozado, só dixen eso, Ben, eu que lles pido é a todos que se ciñan... Mire, o regulamento... É porque voto de menos a Juan José. Mire, voto de menos a Juan José, como a vostede le gustaba que se ciñese a cuestión. O regulamento que estamos preparando, nese aspecto deixa moi claras as cousas. Porque o que non se pode falar das churras e das merinas en cada punto da orden do día. Hai que falar do que hai que falar. E sempre temos a debilidade de intentar despexar os tiros a córner. E non, mire, cada un é lexítimo que lle arrimas coa súa sardiña. Pero precisamente, se quero ter un regulamento, é primeiro, para que os plenos non sean maratonianos, que non arreglamos nada, e perdemos moito tempo de estar facendo outras cousas máis productivas, e enredamos tamén moito a todo o mundo, e sobre todo cada un que diga o que queira dicilo, sin ningún tipo de problema. Agora ben, centrándonos e ceñíndonos o tema. Estamos falando, e así que, por favor, o que queda de pleno, eu pido que se centren nese punto. Se hai outras cousas, teñen outras formas, teñen mocións por urxencia, mocións fora do orden do día, me refiro, teñen rogos, teñen preguntas, teñen todo. Por tanto, non mezclen cousas de rogos e preguntas, ni mezclen cousas dunhos temas con outros. Vamos a votalo. Votos en contra, non hai. Abstencións, a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 12,
limpieza da fachada da casa consistorial. Ben, é un tema máis interesante do que vostedes pensan. E vou dicir polo que. Si ben é certo que o metemos, a idea era metelo neste pleno e por un erro, pois quixémolo meter no anterior, vou dicir porque é urxente, pero agora xa non vai por urxencia, por lo tanto non ten unha urxencia. Vostedes, eu creo que sin mala fe, non se dan conta que facer as cousas dá moito traballo. Ao mellor a vostedes non lle costou, pero a outros costóunolo. É unha das cousas que me desgarraba a alma política era ver que esta casa non se prestou atención ninguna, nula. Esta casa será criticable, que costou moito, costou pouco, poñanlle o calificativo que queiran. Pero había que facerlle un mínimo mantenimiento que vostedes non lle fixeron. Mire, cando nós nos marchamos, había un contrato de mantemento. Ese contrato expirou o 31 de decembro dese ano, do ano 15. E vostedes, desde o 31 de decembro do ano 15, non fixeron absolutamente nada por manter esta casa. Nada. Así é que funcionou durante un tempo o aire acondicionado e por deixou de funcionar. E logo vostedes tuveron que pagar por un diagnóstico, cousa alucinante, que non vou a entrar, por diagnóstico de a ver que é o que lle pasa a esta casa, pagaron casi 40.000 euros. Si non saben, digo yo. Por diagnosticar onde lle doía a barriga a este concello, pagaron casi 40.000 euros. E a proposta de arranxo vai a máis de 100. Iso contratado por vostedes, non por nós, por vostedes. A documentación podenlle pedir a Carlos Vence cando queiran que a ten el aí. Entón, non houbera sido millor facer un contrato de mantenimento da casa consistorial para que unha empresa, porque isto non está mantido con medios propios, porque non temos técnicos suficientes, mantivera isto durante estes anos hasta que colapsou. Vostedes non se dan conta que deixaron colapsar todo. Mire, Tuñón e Mansilla, que son os arquitectos de prestixio, dixeron que estes cristales que había que lavalos cada 2 veces ao ano. E eu dixenlle que iso que era moito, que se conformaran con unha. Motivo que me dixeron, home, unha como mínimo sí, se non van ter un deterioro que non nos va de recuperar. En 4 anos non lle fixestes mantenimento ningún e agora, inda que non se ve a simple vista, se te acercas ao cristal na parte do fondo, ten unhas manchas que cando cae auga e rebota no polvo que hai ali e no peitoril ese que ten de ferro, rebota, salpica o cristal e esas manchas xa non van dar. No hall da entrada, no patio descoberto que hai na entrada, o verdín que teñen xa non vai dar convenientemente. E sabe unha cousa? Que eu non digo limpala tanto como queren os arquitectos, pero unha vez ao ano, creo que é de razón. Esta casa en 4 anos tuvo de mantenimiento cero. Vostedes entraban aquí e saían e non se preocuparon nada. Unha casa hai que mantela, hai que mantelo a Lín Arena, hai que manter os pabellóns, hai que manter os auditorios, hai que manter a casa consistorial. Se non pasan estas cousas. E mire, os cristales, parte deles xa non se van dar recuperado. Non é que haxa que cambiálos, pero xa van quedar manchados de por vida, cando podían ter unha vida lonxeva, porque eu se lle digo que os arquitectos se enteran de que aquí durante 4 anos nin se lle tocou, ao mellor aínda nos poderán denunciar. Fixes ben o que lle digo, porque isto de logo no Musac de León non lle pasa. Eu o que lle digo é que o mantemento da casa donde traballas ten que ter unha mínima dedicación. Vostedes que pensaron que eran o rei do mambo aforrando 10.000 euros ao ano. Aforráronos. E despois pagaron por unha revisión o de 4 anos. Por que? Porque as empresas son así de tozudas e cando non hai empresas especializadas, as poucas que hai, sabe que pasou? Porque eu preguntei como poden cobrar casi 40.000 euros polo diagnóstico. Sabe por que foi? Porque dixeron, xa que deixaron de darnos o contrato, vamos cobrar. Non pode ser, pero a factura está aí. Ou supoño que estará que eu non a vin. O que é certo é que vostedes fixeron un contrato cunha empresa para diagnosticar que é o que lle pasaba o aire acondicionado. Por certo, que arranxalo ten unha complicación tremenda porque as comportas, o software quedou totalmente desactualizado porque había que irlo actualizando e non digo que tuveran a obsolescencia,
pero todo eso está unha canteira feita. Está unha canteira feita porque tuvo cero mantenimento. Entón, hai motores que non funcionan, hai comportas telemandadas que non abren, está todo como o Rosero da Aurora. E iso foi por non facer un mantenimento mínimo que costaba, creo que 10.000 euros, o mantenimento integral da casa consistorial. Por lo tanto, nós teremos aquí unha parte, porque depois trairemos cando eu me reúna ca empresa que fixo o diagnóstico e ca proposta que queren facer para arranxar isto, despois trairemoslo a parte, pero aquí simplemente o que traemos é unha limpieza integral das fachadas exteriores, porque o verdín, vostedes cando salgan agora da porta miren o verdín que hai nos cristales de enfrente, que en algún caso xa ten máis de 50 centímetros, e miren, acérquense e miren de cerca esas manchiñas blanquecinas que teñen os cristales no fondo, que probablemente xa nos dixeron que probablemente non den, a ver se deran a maior parte utilizando algún tipo de produto especializado, pero miren, que vostedes se queiran rir de nós, dicíndonos que para nós que é unha prioridade limpar a fachada, por si que é unha prioridade. É unha prioridade en toda a regla, porque, ademais, antes de que veña o inverno, queremoslo ter razonablemente limpio. E esta casa, cando pase un par de anos, espero tela convenientemente funcionando e que funcionen todos os estribillos que hai aquí. Que xa lle digo, xa me poño de plazo 2 anos, porque vostedes non se dan conta de que cando deixas de manter unha cousa, o arranxo posterior son forras que tiran cas casas. Vostedes pensaron que aforraban moito en 3 anos, e pois pagaron unha factura, nun concurso que sacaron vostedes. Entón, houberan feito as cousas como era debido, só tiñan que coller o pliego que nos tiñamos e replicalo. Por lo tanto, cando dixo que entraba o regulamento este... O regulamento este cando dixo que entraba? Cando teñamos cumpliremoslo todo. Cando teñamos cumpliremoslo todo. Asegúrolle que non creo que vayan a la máis de 5 minutos neste punto. O primeiro turno son 5 minutos. Non creo que vai máis alá. Simplemente dicirlles que se tenemos aquí este mantemento é porque non queremos esperar po inverno, porque senón habría que facelo probablemente o ano que ven. Pero polo menos os cristales limpalos antes posible para intentar quitarlle o polvo que teñen ahora mesmo e a ver se damos recuperado, que algúns xa son irrecuperables, recuperables, van quedar aí, pero xa van quedar amolados de por vida e van a quedar sucios de por vida porque iso non vai dar. Pero polo menos vamos a facer como mínimo ese mantenimento anual e unha vez ao ano si limparemos a casa por fora. Eu sei que é unha casa complicada, pero se non se mantén é moito peor. Porque eu non dou entendido porque vostedes tiñan isto con mantemento cero. Que pensaban? Que isto non iba a colasar? O primeiro que colasou foi o aire acondicionado, despois colasou a calefacción, pasamos un frío aquí. Por certo, eu non mirei sequera as facturas da luz dos meses de inverno últimos, que tuveron que ser criminales, porque cada funcionario tiña un calefactor nos pés. Entón, tuveron que ser criminales, non o sei. Non o sei aínda. Quero dicir que, ao mellor, con eso, a maiores que se consumeu de Fenosa, asegúrolle que facían un mantemento sin problema ningún, co que aforraran de luz. Pero, en todo caso, non sei. Pero asegúrolle que ten que ser moito, porque estaban con calefactores todo o mundo, incluído nós ali na oposición. Nós tiñamos o noso calefactor ali tamén. Por lo tanto, asegúrolle que eu creo que as cousas que hai que facerlas de outra maneira. Vamos a limpar isto por fora antes que poidamos, pedir as ofertas, non é unha cantidade moi exagerada. Vamos a intentar, estamos, por certo, traballando cunha empresa para que polo menos non nos asemos aquí de brao, están abrindo as comportas a mau, estamos metendo non aire acondicionado, pero si aire de fora para que se poida respirar dentro, e as trampillas estámoslas abrindo a mau. E como se abren a mau para non estropear o mecanismo, de vez en cando volvense a cerrar e ten que virar a veces o señor un día sí e día non. En todo caso, é unha solución provisional para este brao e asegurolles que para o ano que ven habemos telo arreglado. Xa lles adianto que a canteira que deixaron que se fixera aquí no tema de climatización é fantástica, sube dos 100.000 euros. Sube dos 100.000 euros por non querer pagarlle
a empresa, non sei se era Siemens ou cal era, o mantemento que lle viñamos lle pagando nós. Pero, bueno, ustedes, cando nos o traigamos aquí, protesten tamén por esa modificación de crédito, que xa explicaremos de que ven dada. Turno para a oposición, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, está claro que cando se fala de cousas que se queren e se aman, falase nesos termos. Eu creo que vostede non estivo atento ao anterior pleno cando falamos disto, ou non quere estalo hoxe. Por qué? Porque nos dixemos que non tiñamos ningún problema, polo menos quen lle fala, en facer ese gasto para esa limpeza, porque é necesario, efectivamente. Agora ben, o ridículo padre está en querer traer como urxente a limpeza do Concello, non? Nos entendemos que daba exactamente igual traerlo para o pleno ordinario unha semana despois, por eso está aí o que da cuestión. E, home, que vostede nos diga que nos teñamos o punto que tratamos e que despois, nun punto da limpeza, por certo, onde nin se molestaron en argumentalo, sino que volven traer ali os non sei cantos puntos hai justificando a urxencia do anterior pleno, por lo menos, home, eu xa sei que pasan o rodillo, como pasaron nas comisións informativas, como nunca eu vira, como nunca, insisto, a chulería das últimas comisións foi espectacular. E que quero dicir con isto? Que en todo caso, vostede que fala de falar o caso, pois pasou do que estamos discutindo, que é a limpeza dos cristais da fachada desta casa, a falar de todo o funcionamento da casa consistorial. Entendo que son debates ben distintos e que pouco ou nada teñen que ver e, sobre todo, marcando as prioridades e o funcionamento. Pero igual o que temos que debatir de fondo é porque temos este marrón de casa consistorial. Entón, ese seguramente sexa un debate importante, ou a min, insisto, xa o dixo no anterior pleno, alucino case un funcionario desta casa que poda xustificar a urxencia de non poder agardar unha semana esta limpeza, e que outros funcionarios desta casa sexan os que voten para atrás este punto porque xa se ruborizaban de tal maneira que era injustificado. Pero claro, eu fago esta reflexión, como é posible que isto aconteza, que haxa funcionarios nesta casa que xustifiquen o injustificable e que outros mesmos funcionarios desta casa sexan os que teñen, entendes, que dicir, hasta aquí, e se queredes o metedes no ordinario como faltaría máis. E iso é algo que aconteceu con este tema e que seguramente indica moitas cuestións moito máis alá da limpeza ou de cuantías económicas da mesma. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, eu aquí sí que penso que o que iba a ser unha cuestión de trámite, porque o que é mantenimiento hai que facelo lógicamente. O señor Crespo converteu nun debate de envergadura, porque se quere debatimos tamén do edificio. Entonces, claro, non pode un presupuesto, creo, de 13.000 euros, pois dicir que a oposición, o goberno anterior non valeu para nada, o que ustedes creen que son os rayos do mambo, ustedes son tontos, ustedes son os porcos, ustedes non fixeron nada. Eu creo que así non vamos ir a ninguna parte. Pero o que sí está claro é que detrás de todo isto escóndese ou se pretende esconder por parte do alcalde as grandes debilidades deste edificio, que tamén se pode falar delas. Entre elas é, claro, o valor que ten agora arreglar un equipo de calefacción, 100.000 euros, pero que iso sabe todo o Lalín. É dicir, isto ten o valor dos arranxos, pois que vamos dicir? Pois son astronómicos, como está claro que o pensábamos todos, igual que o aire acondicionado, igual que todo. Entón, bueno, pois, oye, eu creo que se formou o alcalde un debate que é o debate ten moito máis de fondo que o querer culpar a oposición, perdón, a oposición agora, pero o goberno anterior, mellor dito, querer culpar o goberno anterior de que todos os desastres que ten agora este edificio
foi culpa do goberno anterior. E nós podemos dicir, señor alcalde, nós podemos dicir, pero é que iso xa se vía vir, hombre. Cando se fixe este edificio que iba a ter un mantenimento astronómico, sabíamoslo todos. É dicir, este edificio non hai que no quente no inverno, nin hai que no frío no brao. Como sabemos todos, pois non intento justificarnos agora por os grandes déficits que ten. Mire, nós, a mellor por ustedes non o facíamos, porque ustedes ganan abondo para pagar a súa propia calefacción, pero por os funcionarios e traballadores desta casa vamos a facer o que faga falta, eso temos clarísimo, co cual, lóxicamente, se hai que facer un mantenimiento, pois habrá que facelo, se hai que, non sei se este vai ser suficiente ou non vai ser suficiente, pero dito desta maneira, pois nos obriga como mínimo a abstenernos, porque eu creo que as cousas tamén se poden falar de outra maneira, se hai que facelas, pero non neste caso, pois, intentando botarlle a culpa ao anterior goberno dun problema que é estrutural, señor alcalde. Segundo todo, este problema aquí é estrutural. Por lo tanto, hai que asumirlo. E vostede ten unha parte importante que ten que asumir. Moitas gracias. Turno para compromiso. Bueno, aquí este punto era unha modificación de crédito para unha limpeza, que se houbera feito a Conselleira de Facenda, houbera non lo dito así e houbéramos procedido á votación e sin problema ningún. O que pasa é que aproveitamos o punto para meter outras cousas. O mismo técnico que firma o informe no que despois se basea a memoria para facer a xustificación da urxencia e a necesidade, tamén lle pode explicar o que é a taxa de reposición dos funcionarios. É dicir, non hai máis funcionarios porque a taxa de reposición é a que ese mismo técnico tamén que por problemas de saúde estuvo de baixa, tamén lle podería explicar. Continúe, por favor. Poderíalle explicar outras moitas cousas. Nós, se tuveramos a oportunidade de gobernar en maioría, teña por seguro de que a RPT estaría feita. E se agora foramos nós os que gobernáramos, tamén nestes 3 primeiros meses a nosa prioridade era a mesma que a súa, facer unha RPT e facer un orzamento. Eso teño por seguro porque sabemos a necesidade que hai. Trata o tema do mantemento. Ustedes tiñan un contrato de mantemento mediante un contrato menor. Ese contrato menor non nos lo deixaron prorrogar e había que sacalo en aberto. Problema que nos topamos, que neste Concello non hai un ingeniero industrial, houve que facer, fixeronse consultas á Diputación para darlle as bases á técnica de contratación sobre as que poder sacar. Sí que se fixeron arranxos puntuais, non a este Concello, e están aí as facturas que o demostran e distintos técnicos. Usted sacou o tema da calefacción, é certo, pero explíquelle aos lalinenses por que non contratou unha empresa de calefacción local cando non había a lei de contratación tan restrictiva que hai agora. Entón, se usted houbera contratado facer a calefacción e o sistema de calefacción, non un software que só teñen aí unha empresa en concreto a súa patente, entonces só esa empresa en concreto pode facer o mantemento. Se houbera feito eso de outro xeito, ao mellor non teríamos estes problemas. Entonces, cando ti te tomas un problema e estás gobernando, solucionas como podes, non moitas veces como queres. Ben, home, a verdade é que cando menos preocupante, porque eu sei que vostede non o fai porque ignora ese tema, senón que o fai non dou entendido por qué. Mire, vostede sabe que aquí non o sabe, pero digo eu, porque senón non faría a intervención que fixo, sabe que aquí, cando se presentaron varias empresas con proxectos para facer o Concello de Lalín, houve un concurso público onde participaron membros da oposición. Participaron os 3 grupos que había na oposición. Participaron. Ou se estuveron, ou votaron a favor, e ganou o proxecto de Tuñón e Mansilla. Este proxecto ganou, pero pudo haber ganado outro. Pudo haber ganado outro, porque eu xa creo que lle recordei ao señor Fernández Vázquez que se eles houberan votado de outra maneira, porque non foi unanimidade, houberan cambiado. Podo buscar a documentación. Houbera cambiado o proxecto que ganou, o proxecto ganador desta casa. Se vostedes houberan votado outra opción, non houbera saído esta, No, pero é que non tiñamos maioría. Non tiña maioría o goberno. Non tiña maioría o goberno? No. Hombre,
Eu sempre que fui un concelleiro aquí, eu Mire. nunca estuve no goberno, señor. Mire. En maioría nunca. Mire, Podrás decir que había algúns técnicos... o seu voto valía tanto como o meu, vale? Pois valía un voto, igual co meu. E vostede sabe que para facer concursos internacionais, perdón, no, pero non é culpa, eu non lle boto culpa de nada, pero porque eu non lle estou botando culpa de nada, estou explicando a Teresa Varela que descoñece como foi o concurso desta casa. O concurso desta casa foi un concurso público internacional. Perdón, pero Cristóbal, eso xo sabemos todos, e xa destes a mandanga con eso bastante, e ainda así volvemos ganar, tranquilos, os leirineses están contentos desta casa consistorial. Fágame caso, a maioría polo menos. Cando se fixo este concurso internacional, a condición sine qua non para poder facelo, porque senón non se presentaba ningunha empresa seria, era que o goberno non tuvera maioría absoluta nese tribunal que elixía as obras. Por lo tanto, a maioría absoluta tiñena prácticamente técnicos de fora. Os técnicos de fora, cada un opinou de súa maneira. E recordo que creo que o Bloque e o PSOE se estuveron. Entón ganou este proxecto. Pero que se houberan votado que votaban outros técnicos, houbera ganado outro. Creo que de Ayala, creo que había un de Ayala, que era todo acristalado. Asegurolle que ganase. Isto foi cando faz un concello, quérelo facer para un século. Por lo tanto, se faz un concello para 100 anos, hai que fazer un concurso internacional. E o concurso internacional foi aberto a todo o mundo. A todo o mundo nunca mellor dito. Viñeron empresas de fora de España, varias. Están ali as maquetas para ver, bueno, as infografías para ver. Por lo tanto, pudo haber ganado calquera, pero todos necesitaban mantemento. Estou da Ayala. O que pudo ganar, o que tuvo despois deste máis votos foi Ayala. Que se os dous da oposición houberan votado por Ayala, houbera ganado ese... A favor desto? Pero, no, pero se vostedes houberan votado a favor do outro... Que se houbera votado usted tamén. Hombre, claro. Claro, pois entonces... Pero é que eu non lle estou culpando a vostede de nada, simplemente lle digo que non foi unha decisión do goberno. Por tanto, Tere, que vostede diga que unha empresa de calefacción se houbera contratado, a ver, que o diga, pois non sei, non vou a poñer nombres, que o diga outro, calo, pero que o diga vostede, sabe que iso non se pode facer. Se gana un proxecto, gana un proxecto. O que non vai dicir, no, este proxecto ganou, pero ahora a calefacción quito e apoio a de fulano, e quito o tellado que é de Citao. A ver, sabe vostede que non é así. Sabe vostede que non é así, e eu pidolle que sea un pouco rigurosa a hora de facer certas afirmacións. A calefacción, claro que a podía poñer unha empresa de Lalín, pero a empresa que ganou o concurso en licitación pública é perfectamente legal, pois contratou a empresa que estimou oportuno. Como non se pode facer de outra maneira? Ou queres impoñerlle ti? Queres prevaricar? Vale, pois logo, pois entón non se pode. E o que non se pode, non se pode. Por tanto, esta casa foi froito dun concurso internacional. Pero asegurolle que ganara este edificio, ou o segundo que ganou, que quedou, que a mí tamén me gustaba, de Ayala, que era todo acristalado por fora, que parecía un panel de cristal e tiña como dous corpos. Se houbera ganado ese, aínda tería máis mantemento que este. E nós decidimos facer un concurso internacional. E aí presentouse quen quixo. Por tanto, máis transparente imposible. E pudo ganar calquera. Nós non tiñamos maioría absoluta para decir nada, porque era condición sine qua non. Así que, mire, este edificio fíxose, pero calquera outro que se houbera feito, houbera tido mantemento. A mí non me pode decir vostede que facer mantemento é cando se estropea a porta poñerlle un polrón novo. Home, claro, iso é mantemento. Pero mantemento é manter o que hai. E calquer consistorio moderno que houbera ganado un concurso público como podera ser o Concello de Lalín, este edificio ou outro, tería un mínimo mantemento que exixe, e incluso exixe a normativa, porque vostedes incluso incumpliron a normativa. Saben vostedes que a auga que hai no depósito nos alxibes desta casa, que por lei o exixe, onde está, non sei se veixo algunha vez ali o sótano, onde está aquel motor Caterpillar xigante que é o que dá a luz cando se vai a luz, que se conecta automáticamente. Sabe unha cousa? Ese motor ten que ter mantemento. Hai que prendelo como mínimo unha ou dúas veces ao mes. E ten que fazer alguén, porque senón cando ten que arrancar, non arranca. Cando ten que arrancar, non arranca. Porque se usted o ten 4 anos e de repente se vai a luz e quer arrancar, actívase o mecanismo, pero o motor de arranque ou que sea non vai porque non está aprobado e non arranca. A auga ten que estar clorada.
a de incendios, ten que estar clorada para que non apodreza. Vostedes todo eso pasarno polo forro. Esa é cumplir a normativa vigente neste momento en Galicia. Vostedes non cumpliron ca normativa. Eso é moi grave. Por lo tanto, non me digan que pasa, que aquí sempre deste edificio que vostedes queren criticar fora outro, non tiña que ter un alxibe antiincendios. Si o tiña que ter. A normativa dice que esa auga, que son 7 ou 8 mil litros que ten ali permanentemente, ten que estar clorada. Se non ten mantenimento non se clora, o cloro evapórase. O motor de arranque ten que ter... Dicir, mira, vostedes non se dan conta de que fora este edificio ou calquer outro edificio que se fixera no seu caso, ten que ter un mantenimento, unha parte que é por lei e outro que é por, digamos, necesidade de funcionamento. E vostedes non cumpriron con eses mínimos. E sabe unha cousa? Que é como se quixeran, e aí non quero ser malo, que a ver se isto se podía vir abaixo para poder criticar aínda máis ao Partido Popular. A ver se isto non funcionara nada para poder criticar máis ao Partido Popular. Porque, mire, polo menos cumplan car normas de protección civil que non cumpliron. E sabe unha cousa? Nos para cumplir con elas, ainda nos vai levar todo o que queda de ano. É unha parte do que ven. Porque non podemos antes. Non o damos sacado antes. Porque non hai nin pliego feito. E temos que facer o pliego, habilitar o crédito e licitalo. Por lo tanto, estamos falando como moito maio do ano que ven. Como moi pronto. Porque además queremos facer as cousas ben para 4 anos, non só para un ano. Agora vamos facer unha solución de emerxencia, que é limpar isto para que non se deteriore máis os cristales. Punto. Nada máis. Pero miren, calquer edificio de cristales en España ten un mantenimento exterior mínimo. Mínimo. Así que xa está ben de fazer demagoxia co edificio, como se outro edificio que estuvera no sitio non tuvera que ter mantenimento. Por certo, constame, porque eu protestei, constame que a anterior interventora, non a anterior, é dicir, Marta, lles advirteu a vostedes, cando finalizou este contrato, que tiñan que facer un contrato de mantemento que exixe a lei. E vostedes non lle fixeron caso, Iso dixo yo Marta, porque eu protestei. Porque me dói ver este edificio escarallado. O mellor máis que a ustedes, non o sei. O mellor será porque o sufrín, non o sei. Pero asegúrolle que este edificio é un bo edificio. Criticarano hasta a sociedade. Intentaron facer campaña con el, e fixérona. Pero este edificio sobrevivirá-os a vostedes e a min. E será un dos vos edificios consistoriales de España. Motivo polo que me sinto especialmente orgulloso. Inda que me costara votos. E asegurolle que houbera o edificio que houbera, con mantemento cero que fixeron vostedes, tiríamos agora exactamente o mínimo problema de calefacción. Un edificio de tantos metros cuadrados ten que ter un sistema de calefacción e de aire acondicionado mínimo, que ten que, para funcionar, necesita eses mínimos. Así que eu creo que está suficientemente explicado. E como, por certo, decirlle que este tratamento, sabe unha cousa, porque volvemos ao mesmo. Vostedes non fixeron os deberes. Este edificio costa tanto porque agora hai que darlle un tratamento especial aos cristales. O tratamento ordinario non costaba eso. Ahora vamos a intentar desincrustar o que se incrustou e probablemente non se consiga e hai que fazer un tratamento especial que costa moito máis do que costaría o ordinario. O ordinario estaríamos falando de 2.500 euros. E agora o que vostedes aforraron en 4 anos hai que gastalos nun ano para que quede peor. Fíxese vostede o que son as forras que tiran cas casas. Segundo turno de intervención, Bloque Nacionalista Galego. Non intervén. Mira que eu vou votar en contra do regulamento ese, pero a veces... Eu tamén quero que vostede o desexe. No, vou votar en contra porque xa sei o que busca... Pero este regulamento foi feito polo señor Mosquera e pola señora presidenta de mutuo acuerdo e por unanimidade. Volvo yo dicir claro, vou votar en contra do regulamento ese sin velo porque o que busca é que se cuarte o debate aquí. Para unha vez que nos vemos o mes, pois permítame que polo menos o que teñamos, que xa non é moito, podamos dar opinión. Pero admito que con intervencións deste tipo é capaz de facerme dubidar respecto desa intención. Nada, eu creo que este, claro, convertiuse nun debate de limpeza dunhos cristais, nun debate sobre a propia casa consistorial.
Bueno, vostede di que os veciños están orgullosos desta casa consistorial. Está vostede, e eu aí sí que non lle poño en dúbida, pero creo que maioritariamente esa non é a Señor Vilariño, non me situación. faga falar da escaleira de Samsung, Que ben que se puxo ali para lucir o palmito, Home, exacto, porque Cando Samsung escolleu isto para unha publicidade nacional, apareceu ali o señor Vilariño como o pai da criatura. Vostede ten un problema que saiu daquelas que Samsung non apareceu aquí porque vostedes foron os campeóns. A Samsung buscamos nós que viñera aquí a rodar eso. E, efectivamente, se daban as condicións. Pero co que sería o come, que vostedes teñen ese concepto patrimonial do que a institución como se fora do Partido Popular. Claro, é que vostedes pensan, claro, era como Pir, non? O mesmo, pensan que gobernaron tantos anos e ora, eu dixen, non, ora como estes 4 anos tiveron unha posición, eso xa se lles vai pasar. Non, ven máis agudizado, porque veñen, aínda como dicindo, recuperamos o noso. Non, miren, isto é de todos e de todas. E esta casa consistorial non é do PP. Non, Nadie o pretende. Sí, claro, é que parece que as cousas son do seu partido e as cousas son de todos porque se pagaron con cartos de todos e de todas. E a casa consistorial, como me aludiu, voulle contestar, nós o que fixemos foi un exercicio de responsabilidade. Tiñamos esta casa consistorial que evidentemente non íbamos dinamitar, é lógico, e polo tanto había que poñela en valor. E unha das cuestións que se puxo en valor, porque eu ademais penso que como casa consistorial é un desastre, porque estamos falando, se me equivoco, vostede terá máis datos, de 3.000 e algos metros cuadrados e útiles son 1.200. Quero dicir, os propios concelleiros e xente que me está escoitando sabe que non ten nin despacho, nin espacio para despachos. Imagínense o útil que é esta casa consistorial, non? E xa non digamos do coste de mantemento, que efectivamente facer unha casa consistorial distinta a isto non equipare tería un coste moi distinto. E o que fixemos foi precisamente, insisto, porque eu penso que como arte contemporáneo é indiscutible o valor que ten, e ao longo destes anos aproveitamos tamén para poñela en valor e que fora un atractivo para o noso concello. E iso era a nosa responsabilidade, porque, insisto, non pense que se utiliza a casa consistorial, están utilizando a casa do Partido Popular. Non, estamos poñendo en valor unha casa que é de todos e de todas, porque todos e todas a pagaron, non? E estou convencido de todos e todas non, a maioría desos todos e todos non querían que se gastara esa cantidade inxente de cartos porque había outras prioridades moito máis urxentes que as que estamos falando. En definitiva, mire vostede, cando queira falamos desta casa consistorial, eu voto a favor ou presento eu a moción para ter ese monográfico incluso, pero se falamos dunha fachada da limpeza dos cristais, pois é bastante ridículo. Bueno, é ridículo xa que votemos con este punto que estamos votando, pero sobre todo é ridículo... Leva vostede a agotar 5 minutos, No, home, vostede... Na segunda intervención. Vostede debeu falar deste tema media hora. Non, Sí. Aseguro que non. O que pasa é que vostede duralle máis o que falo eu co que fala vostede. Iso é certo, pero vostede pasará igual, entón, iso é normal, pero... Román, falar nunca está mal, de verdade, e escoitar menos. Entón, a cuestión é esa, non? Entón, home, nós o que evidenciamos aquí é como crearon un expediente, como justificaron e o ridículo que fixeron o mesmo, non? Que haxa que limpar, eu creo que non ten debate, polo menos quen lle fala vai votar a favor. Pois moitas grazas. Turno para o SOE, se hai? Nada, moi breviño, eu quero ir ao práctico e ao personal. Supoño que o secretario elaborará un diploma acreditativo de asistencia a este cursiño intensivo de mantemento de edificios públicos, porque eu quero ter. Non é legal eso que pides. Non pode ser que o secretario elabore ese reglamento que non é legal. Eu adelantouse mai o señor Cristóbal. Iballe dicir que nos seus anos de goberno, que como en todo hai acertos e erros, no mismo que nos nosos 4. Certo. Entonces, vai eso por diante. Non creou vostede, gobernando en maioría todos eses anos, unha plaza de técnico de mantemento. Entendo perfectamente o porqué. Porque non lle facía falta, porque xa estaba vostede. Entonces, despois desta clase magistral que nos dou. Aforráballe entonces un concello, aforralle un sueldo. Aforrando un sueldo ao concello, por eso non tiñamos técnico de mantemento, porque se houbéramos tido, houbera sido moito máis fácil. E usted nombrou a Marta era a señora interventora, unha gran profesional.
E a nivel personal, nada que discute. decir. Pero advirteulle a vostede ou non que había un cumplemento legal que había que facer? Advirteu que había que sacar un contrato en aberto de mantemento. Correcto. Vale, pero non advirteu, e non é a súa función, nin a de ningún interventor, avisar sobre o cumprimento dunha normativa, que para iso temos outro habilitado nacional que é o señor secretario. Entonces estamos falando de términos distintos, porque o señor interventor só se ten que ceñir, baixo o meu humilde punto de vista, o que son os números deste Concello. A cadrar cifras e a ver como facelas. Que non é pouco. Non é pouco, desde logo. Entonces, o contrato de mantemento e cando o saquen van a ver os quebraderos de cabeza e houve varias chamadas á Diputación, buscamos ese apoio nos técnicos da Diputación que aquí carecíamos para ir poñendo os pés para poder facer estas cuestións e sacar este contrato. E Marta sí que fixo a súa función de interventora reparando facturas que antes iban á Xunta de Goberno, antes do cambio de criterio, esas facturas reparadas por ese mantemento. Entonces, despois destas clases magistrais de mantemento, decir que o Grupo de Compromiso sí que estamos a favor de esta modificación de crédito para facer a limpeza dos Moitas libros. gracias, dona Teresa. O regulamento que pide Cristóbal que faga o secretario non o vai facer, o manual, pero non teño inconveniente en facer eu o manual de mantemento desta casa. E, señor Vilariño, eu xa sei que vostedes criticaron moito esta casa e despois non querían dar o brazo a torcer. Pero ben que se aproveitaron dela. Pero se vostede que era o responsable de turismo pon entre as ilustrísimas visitas, pon visita que nunca se me ocurriría a min, visita da fachada, visita da terraza do Concello. Nos programas de turismo de vostedes, unha das cousas que poñen é visitar, subir aquí a consistorial e ver desde o tellado a paisaxe maravillosa que ten Lalín polos 4 puntos cardinales. É dicir, sí, pero sí que está, vamos a ver, cando ven aquí xente, vostedes facían unha visita guiada polo Concello que facía un funcionario que era o señor Sisto e que recorrían aquí e remataban na cima e vostedes cando traían algún ilustre persoeiro, por certo, bastantes poucos que trouxeron en Catranos, pero cando traían algún, levaban ali sempre facer a foto á terraza. A ver, no garaxe non, pero polo menos, oye, eu non digo que, pero non é eso, pero quero dicir eu que, a ver, se vostedes estaban orgullosos de so que tiñan, pois eu aseguro que se non estou orgulloso, desde logo non nos levo a un sitio que non estou orgulloso. Levaríos, eu se fora vostede, pois non sei onde os levaría, pero a un prado ou a Carballera aquela do Rodo, que non está mal tampouco, que eu acordome que ainda foi un dos seus carteles electorais, aínda antes de conseguila, por certo, fixenlle caso que me pareceu unha carballera bonita, cando vostede fixe aquela campaña e comprámola para o Concello, acórdase? A Carballera do Rodo, vostede fixera unha foto ali nunha campaña electoral. E a min pareceu un marco estupendo. E adquirímola para o Concello. Non para facerlle caso a vostede, pero tamén, porque era un tema, sobre o que escolle aquilo como un símbolo da natureza para o seu programa electoral, é porque é algo importante. Entón, como é algo importante, vamos a cadala para todos. E outro día tuve ali un acte, limpamos e aquilo, tiñamos un estado de revista, aquilo estaba empadenado. Para vostede ou para calquera grupo político que o pide. E non lle vendín siquiera, nin o chamei, nin lle dixen nada por eso. Quero dicir, é dous traballo, porque os amigos do Alleo, pois, tiñan aquilo todo pintado, unhas pintadas enormes ali, que aquilo daba no xovelo. E dou traballo aí, Pepe Primo fixo unha magnífica labor. En definitiva, vamos a votar este punto, e o que lles pido é que xa lles digo que hai que poñer isto o día, e vai nos levar un tempo. Perdona? Sí, claro. Quere falar o secretario? Non sei, pero ten todo o dereito do mundo. Por alusións, porque a concelleira de Compromiso Teresa fixome unha alusión, eu non fixe ningún informe porque non se me pediu, nin agora, ni antes, ni nos contratos de mantenimento e conservación, ni nesos encargos que se fixeron co anterior goberno. Entón, se me pide, pois claro, tendré que facerlo. Moitas gracias. Solo por alusión, si agora é que parece que vou a ter, señor secretario, é que non só ten que facer os informes que se lle requiren, usted ten que advertir da mesma maneira que o señor interventor adverte de outro tipo de cuestións, de oficio, que é as súas funcións. Teño que conocer a normativa sanitaria de higiene e seguridade de diseño do edificio, de todo.
según usted, Pois así, o non? señor Crespo, e eu aí naquela Pois, a ver época si nin era concejala, e a verdade é que non mirei o proxecto de construción deste Concello. O señor Crespo di que eso xa viña regulado, co cual, se eso está regulado, é unha norma que xa lle pertence ao eu Concello. Non a coñezo, pero me gustaría coñecer. Se vos parece, a alusión vai ao final vai- falades, non hai ningún problema, ao final falades, mire, o error máis grave que cometeron vostedes, concelleira, é non haber feito a RPT, porque o problema que tuveron vostedes gravísimo de persoal que o estamos tendo nos agora, que o estamos sufrindo, houberas arreglado que RPT. Eu non digo que se fixera o primeiro ano que non se daba, pero ao mellor en 2 anos daban a feita. Se houbera RPT aquí non había mitad dos problemas. Intervención está sin xente, contratación está a persoa de vacacións, está sin xente, secretaría está sin xente. É dicir, é que non hai un departamento que este ben dotado, ni uno. Entón, se o fixeran RPT, mire, a miña obsesión sabe cal é? RPT é presuposto. E levanto-me mañá e de paso que estou na ducha xa soño que RPT é presuposto. Así diario hasta que a teña. Mire, hasta que a teña. Solo, e vou ser moi breve, porque como se está dirixindo a min, xa lle dixen que se nós estuveramos gobernando, a nosa obsesión tamén era a Pois mesma. alégrame coincidir. Entonces, tendo en conta que gobernar en minoría non é o mesmo que gobernar en maioría, e tendo en conta que o Partido Popular se apoiaba nun tránsfuga que era de compromiso, entonces tamén vai adito por diante, estamos un pouco encorsetados. Se non haberíamos facer, e o pobo de Lalín podía haber visto o que éramos capaces de chegar a facer. Non sea injusta, porque eu máis dunha vez ofrecíme a votarlle a favor todo o que quixeran facer de mantemento da Casa Consistorial e toda a RPT. E cando vostedes contrataron a RPT, aquel ínclito e nunca ben ponderado abogado, dixenlle eu neste pleno aquel día, dixenlle, non vai dar feita a RPT porque é imposible que un abogado solo faga RPT. Ten que ser un equipo multidisciplinar. E dixeronme vostedes, que eu recordo, porque hai certas cousas que me quedaron grabadas. Mire, eso era antes. Agora nós somos capaces de facer o mismo con moito menos. Por lo tanto, non se preocupe vostede que este abogado polos 18.000 euros fará RPT. Claro, agora RPT non costa 18.000 euros. E vostedes deberían saber. Eu entendo que daquela se equivocaran, pero tuveron tempo de arreglalo. Eu advertíños e máis dixenlle que lle votaba a favor. Por lo tanto, de estar en minoría, se nós lle votáramos en contra a RPT, pero nós non votamos nada en contra nada de RPT, nunca. Solamente, eso sí, as facturas daquel abogado que logo despois tuveron que darnos a razón e devolveronlle sin pagar. E algo debeu pasar aí que devolveronlle as 3 últimas facturas sin pagar, habíanlle pagado as outras, e o señor nin reclamou. Motivo que a min cando menos dame que sospeitar. Porque se o abogado tiña aquí 3 facturas, estaban conformadas polo alcalde para pagar, e vostedes as retiraron, porque nos protestamos, e llas devolveron para lá, e o abogado non fixo ningunha reclamación, unha de dúas, ou estaba facturando ilegalmente, ou non había feito o traballo, e calou, porque senón o devolverllas para lá, que llas devolveu vostede, acordes? Hai un decreto seu devolvéndolle 3 facturas, entón que pasa, que estaba facturando en falso? Porque a min se eu se fixen o traballo e me devolve 3 facturas, subo pola parede. E digo, como que me devolves 3 facturas? Eu fixen o traballo. En definitiva, cando queira falamos deso, de estar en minoría e non estar en minoría. Vamos a votalo, votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor. Apróbase por unanimidade, moitas gracias. Vamos co punto seguinte, relación de facturas, recoñecemento extraoficial de crédito, o que viñan habitualmente traendo vostedes, volvémolo traernos. Ten a palabra a concelleira de Facenda, dona Raquel. Ben, este é un expediente que ven xa recurrentemente a pleno, son as facturas que Fala un poquinho máis alto, por favor, é que falas moi beixiño. Son as facturas que nos siguen o proceso xeral de contratación e, bueno, xa seguimos na mesma tónica que viñan vindo hasta o de agora. É simplemente, vostedes xa as coñecen. Perdona unha cousa, concelleira, porque non vin o asunto por dentro. Sí. Alguna factura esa é da nosa etapa ou é todavía da etapa anterior todas? Non, por agora veñen solo as de atrás. Voten en contra, se queren. Non, porque se non se aproban. Se nós votamos en contra e non se aproban, se quere, se votamos en contra non se aproban. Pero o
que o viña facendo habitualmente, non, que nós votamos moitas veces a favor, advertimoslle que queríamos que sacaran os contratos menores. Mira, había un concelleiro que se chamaba José Antonio, que en todas as súas intervencións decían: é a última vez que votamos isto a favor. Ou abstención, non. É a última vez que nos abstemos. Saquen os contratos menores. Sabe unha cousa? Vamos sacar os contratos menores dos peles, todo iso, conforme poidamos xa, dun golpe. Ahora, ven a funcionaria que leva a contratación, ven de vacacións o día 1. Bueno, pois, vamos sacar os contratos todos que poidamos. Perdóname, cando nos marchábamos do pleno era abstención, polo tanto continuaba, as facturas pagábanse todas, vale? Se non nos levantamos do pleno, eso figura abstención, polo tanto non impidíamos que se pagaran, porque se pagáramos, se votáramos en contra Juan José e máis nós, non se pagaban. E nós o que facíamos é que ou levantábase un dos nosos ou nos levantábamos todos, pero as facturas iban para diante, por responsabilidade. Pero era unha forma de protestar. O de levantarnos nós era unha forma de protestar. Moi ben. Pensei que non ibades a intervir, que as facturas son todas vosas. As facturas son todas da vosa etapa. Vale, vale. Señor Vilarín, ten a palabra. Sí, se hai un punto que quería que chegase era en este pleno, e lonxe de non intervir, anuncio o seguinte, que como non rectifique o que vostede e a súa concelleira de Facenda e o seu, é que non sei que cargo ten, pero can de presa en termos políticos, que en termos persoais a min a máis... Se xa respetuoso, por favor. No, se me deixa acabar, son respetuoso. E can de presa en termos políticos, e estaba dicindo que en termos persoais unha persoa que me cae máis ben, pero non me discutirá que o papel que lle teñen home, pois ainda se van a ofender de porque lle diga eu isto, non? Do que fixo no último pleno. E o que fixeron no último pleno algo de extrema gravedade, o noso entender. Deixaron caer que aquí o goberno anterior se dedicara a meter facturas nun caixón sin ningún tipo de justificación, nin aprobación, nin de trámite, moi lonxe do que se lles informara nesa transición e como que se os que estábamos anteriormente nos dedicáramos a ser aquí uns bandidos. E eu iso non yo paso, non yo paso nin yo consumo. Por qué? Porque é radicalmente en contra. Quen lles fala, e fago extensivo tamén isto anterior goberno, e se hai casos, poñanos sobre a mesa, poñan os casos sobre a mesa e os nomes e apelidos sobre a mesa, quen lles fala non fixo un só gasto sin aprobar en xunta de goberno co correspondiente expediente. Pido ao interventor que interveña neste punto para aclarar, porque eu non consumo titulares de prensa onde pon o goberno iré a 323 facturas pendientes do cuatripartito por 1,5 millóns de euros. Sí, e tampouco consumo el PP pida compromiso PSOE e BNG que explique el 1.000.000 de euros máis en facturas. Pero vostedes a que xogan? Que pasa? Que gastamos 1 millón máis do que non existía, ou é que ese gasto era o gasto da nosa xestión precisamente cuantificada, perfectamente aprobada, e polos técnicos desta casa? Eso que ten que ver con este punto? Sí, ten que ver todo, e eu non fixen, porque valores dicen, vou dar unha roda de prensa, non, veño aquí e o digo, onde o dixeron, porque me parece de tal irresponsabilidade que vostedes digan isto cando saben ou son os ignorantes funcionais, que en algún caso é certo, ou teñen unha malicia política que desde logo quen lles fala nunca lles botou en cara isto, porque é falso. E quen lles fala, e por eso pido que o interventor toma palabra que explique como é o asunto destas facturas. Moi ben. Non. Permítame que remate a intervención. Insisto, tamén me choca e penso que é evidentemente intencionado para que vostedes digan que hai moitas facturas sin pagar e que ainda queiran vir vostedes de campeós, tamén me choca como é posible que das 3 xuntas de goberno que tiveron, as 2 primeiras non se aprobaron a súa factura. Cos concelleiros e concelleiras de vostedes retrasen o pago desas facturas. E iso non é nada casual, senón que é algo que evidentemente teñen vostedes a intención de retrasalas para botarnos a culpa. E aquí non é que apareceran facturas. Absolutamente todas as facturas
E se non, insisto, digan nomes e apelidos e por que se fixeron esos traballos. Aquí as facturas que se fixeron, eu polo menos falo por min, se aprobaron como se teñen que aprobar. E insisto, pido que o interventor aclare este tema e lle pido a vostedes que sexan xustos, porque eu outro día topeime pola rúa unha persoa que me pregunta polas facturas. Digo, facturas de que? Porque absolutamente todos os gastos que aquí se fixeron dun xeito modélico. Máis, quen lle fala, que ahora vostedes levase moito o tema do RC, nin tan siquiera así ten casi ninguna factura, sino todas por un expediente aprobado en Xunta de Goberno co que iso significa. E iso, señora concelleira, non xogue co lume como xogou, explique, e tamén yo pido ao alcalde que foi quen o dixo no pleno, e senón pediremos a comparecencia para que este debate se teña e se aclare, porque a min esa sombra, desde logo, non paso por ela, en absoluto. E insisto, gustaríame que o interventor aclarara como é o tema das facturas, porque se está así, e que exclusivamente, ademais, é, ou se non é exclusivamente, díganlo, eu non teño ningún medo a este debate, dígano, porque eu entendo que é unha cuestión de trámite administrativo, de falta de persoal, por eso están sin pagar e hai todas esas facturas. Pero non é que vostedes chegaran aquí e se atoparan nun caixón dun despacho noso con esas facturas que non tramitamos ou gastos que non tiñan a súa cuantía e o seu trámite correspondiente, vale? Por lo tanto, sí que yo pido. Moitas gracias. Partido Socialista Español? Perdón, Partido Socialista de la LIN. Facendo un pouco unha exposición en términos parecidos, pois a verdade que eu creo que se temos unha dinámica de fortalecer esta institución e incluso se temos unha dinámica de que usted pide que se al menos se deixen un tempo para poder tomar riendas do goberno, plantea 100 días, e nos dicimos, mire, nós vamos a deixar os 100 días, lógicamente, pero hai algunhas cuestións que sabe usted que son causas belli. E sobre eso non pasamos. Pero bueno, pero mire, o que non pode ser, porque se vostede di que hai 1 millón de euros en facturas, e digo vostede, señor alcalde, ou incluso a súa concelleira, 1 millón de facturas sin pagar, e logo un que vai por a rúa e di, pero que pasou que as facturas e tal, mire, e que o diga un subdirector da Xunta de Galicia que por as mañás traballa na Xunta de Galicia e por as tardes se dedica a insultar a oposición, neste caso, a insultala, porque se usted lee os seus artículos non ten ni unha sola palabra que non sea un insulto. Entonces, así non, así non, ten que quedar moi claro. Pero ciñanse o debate a este punto, por favor. Están salindo polo roceiro de Úbeda. Non lle vou a permitir, nin lle vou a contestar, nin lle vou a permitir. Aquí hai un punto, mire, aquí hai un punto, señor Santalla, hai un punto que pon. Relación de facturas ao pleno, reconhecimento extrajudicial número 23/2019. Falen deste punto, hai unhas facturas de reconhecimento, despois teñen un apartado rogos e preguntas, pregunten o que queiran, e rogan o que queiran, teñen todo o dereito do mundo. Que ten que ver iso que está dicindo con que hai unhas facturas que están aquí, que veñen a reconhecimento extrajudicial? Entendo que vostede non lle ven ben recibir estas críticas no pleno. Por que? Porque, hombre, porque é unha falsedade absoluta o que dixo este subdirector, porque para min vai ser subdirector, que deberá ter, por certo, algunhas concentracións máis adelantadas feitas, e non vir aquí... Ese señor é o noso voceiro do noso partido. É o subdirector da Xunta de Galicia. É que... Sí, mañá nombramos un voceiro nós tamén e dedicámonos ao que o voceiro insulta a usted. Mire, as cousas non funcionan así. A responsabilidade é de ustedes. As cousas non funcionan así. Entonces, eu creo que é moi bo, é moi sano para esta corporación, se efectivamente ese é así, ou está todo legal, señor alcalde. Se está todo legal, tamén dígase que está todo absolutamente legal. E claro, cando eu escoito a vostedes, é que as facturas nos queixos, pero usted onde quere que estean as facturas? Digo eu, e agora xa me entende perfectamente. Non quererá que estea por aí en caixas. As facturas terán que estar no seu sitio, nos archivos, nos queixós, á vista dos interventores que son quen se teñen que preocuparse de que todo estea ben. Como eu creo que podo garantizar que o equipo anterior de goberno, o goberno anterior, deixou todo ben. Iso sí que yo podo garantizar.
Por que ten que usted, a través dun subdirector xeral da Xunta de Galicia, por as mañás e por as tardes, vir aquí a dedicarse a insultar e a mentir, señor alcalde, a mentir? Eso di usted. Usted chámalle portavoz. Usted chámalle portavoz. A insultar e a mentir. Por que temos que dar explicacións aos veciños e ás veciñas de Lalín dunha auténtica falsedade que di un subdirector da Xunta de Galicia? É que só nos queda pedirlle a súa dimisión. Mire, se non se centra no punto, non vamos a chegar a ningún acordo. Falan deste punto. Non ten ningún problema que lle vamos a axudar. Vamos a axudar no... Pero teñen un apartado reboso de preguntas, pregunten o que queiran aí. Vamos a axudar no pago das facturas, pero é que non nos dá usted margen. Vámonos a axudar no pago das facturas. Bueno, non quero dicir, vámonos a axudar no pago das facturas. No punto que corresponde, pero teñemos que ter a ocasión... Que nos van a axudar no pago das facturas? É o que acaba de dicir vostede. A ocasión... En que nos van a axudar no pago das facturas? Bueno, no punto que das facturas que traen ustedes aquí, que veñen facturas que temos que traer aquí que nos queda máis remedio, porque senón non se pagarían. É que veñen da anterior etapa. No punto que corresponde... E vannos axudar. Ainda lle dimos de ver a obligación por pagar estas facturas. Hombre, mire, é o mundo ao revés. Ah, claro. Ah, claro. E sabe unha cousa? Entonces... Se non as pagan, terán que justificar por que non as pagan. Pero mire, pero vamos a ver, pero se veñen a reconocimiento extrajudicial de crédito é porque teñen unha mácula, vale? Ou non teñen mácula, que teñen un reparo de intervención. E se teñen unha mácula, quen orixinou esas facturas? O goberno actual ou o anterior? Sin duda que vou a traer mentre non teña posto o día o procedimento, as dos peles van seguir vindo, etc, etc. Pero sabe unha cousa, eu en 3 meses vou ter sacado o concurso de peles, é malo o concurso das cousas que veñen aquí que vostedes non sacaron 4 anos. E eu non sacar en 3 meses. Sacar outro para farmacias para evitar esas facturas tamén. Señor alcalde, a usted conocemos e podemos incluso discutir se usted estas barbaridades non as di, porque non as di, pero bueno, usted tamén ten un defecto de mentir, iso non o pode negar. Ahora, non nos traiga ahora a un insultador profesional e a un mentireiro profesional tamén para suplementalo, porque por iso non lle imos pasar, Iso teño en cuenta, senón nos plenos é onde temos que falar as cousas, lóxicamente. E nos fai usted desvirtuar ao mellor o que é a discusión da que estábamos falando para ter que aproveitar para dicirlle que nin nós, nin nadie, penso eu, que lle vai a pasar por encima deste tipo de cousas. E, sobre todo, inda por riba ter que darlle explicacións, aunque sea unha sola persona que che pregunte, porque xa nadie quere estas cousas, pero inda que sea unha sola persona que che pregunte. Ben, sí que fai falta o reglamento, señor Vilariño, non lle quepa dúda. Mire, vostedes é que non vou a permitir que se salgan do punto, porque lle retira a palabra. Mire, quedanos medio pleno. Ou falan do punto que estamos tratando ou lle retiro a palabra. O que ocurre neste punto non vai ocurrir. Vostedes teñen un resorte que rogos e preguntas para preguntar o que queiran e suxerir o que queiran. Non me metan nos debates tonterías como estas, que ten que ver eso. Que non está no orden do día o que? Ai, Dios mío. É unha cuestión. No anterior... Teresa ten a palabra. Pois, moitísimas gracias. Vou empezar a miña intervención citando unha frase que usted dixo en varios plenos. Destes polvos veñen estes lodos, ou algo así, e se non é así exacta como usted a decía, permítolle que me corrixa. Vale. Pois usted no pleno anterior, no que eu tuve que marchar por motivos laborais, dixo que quedaban nun caixón e que se habían topado facturas. Mire, as facturas non quedaban no queixón. Nós, cando tivemos a reunión, dixémoslle que quedaban en trámite en aquel momento $500,000. Despois, usted recoñeceu que por FACE chegaron un día non sei cantas facturas que casi colapsaron o FACE. É dicir, o método de presentación das facturas é por un organismo público e as empresas que fixeron o seu traballo teñen que cobralo. É dicir, é normal que metan as facturas e que esas facturas estén pendientes. Pasoume a min cando collín a Concejalía de Facenda que quedaban facturas do anterior goberno. É o lóxico. E hai que tramitar esas facturas porque están aí. É dicir, e os tempos son os que son. Vostedes sempre votaban este punto en contra, fixeron paripés de marcharse algún do pleno, decíannos que si todos os contratos tiñan que estar vixentes. Eu sempre lle dicía o mismo e sigo pensando o mismo. Nun concello desta entidade vai ser moi difícil ter todos os contratos ao día, pareceme a min, pero bueno, ao mellor, se o logran, tamén lle vou dar as miñas felicitacións. Non creo. Gracias por recoñecermo.
Eso sí que me alegra. Digo que non creo que vostede non recoñeza nada, o resto non, home, non creo que vostede non recoñeza nada. Asegúrolle que o desastre que vostedes teñen montado nesta casa é imposible superalo. Por lo tanto, asegúrolle que, mire, non virán o 100%, pero asegúrolle que os contratos dos PELES, os contratos, van a estar todos perfectamente regulados, denos un tempo. Levamos mes e medio. Eu sei que están doentes, porque perderon as eleccións, están doentes, os tres grupos están doentes, están irascibles, están pero endemoniados, pero tranquilícense que teñen 4 anos por diante. E ao final, se nós o facemos ben, teremos premio, e se o facemos mal, tamén teremos o desgaste de habelo feito mal. Así que non se preocupen, non pretendan que en mes e medio arreglemos a súa desfachatez de non a facer nada en 4 anos. Por lo menos comparemos 4 anos con mes e medio, por favor. Agradezcolle que rematara porque así continúo. E agradezcolle tamén que cite o contrato dos PELES, que sabe vostede que foi sacado e que non nos autorizaron, que xa nos parecía, e sabe que eso é así un proceso que hai que facer, a dotar de máis cartos ese contrato. Entón, despois sí que se presentou unha empresa sola. E esa empresa, cando chegou para firmar o contrato, non presentou a documentación para non firmar e fixose a consulta. Agora é moi fácil sacar de novo ese contrato porque xa hai unha consulta de mercado feita e xa hai un contrato que non se firmou porque non estaba ben dotado económicamente, porque os técnicos da casa non deixan aumentar as partidas nos contratos como ti crees ou como ti consideras que no día a día é o precio de mercado. Eles cíñense o anterior e van reducindo para que aforrar máis cartos. Entonces, agradezcolle que reconozca que co dos PELES que o van a sacar porque xa lle quedou moito traballo feito. Non imos sacar o dos PELES, se vos sacar o dos PELES é un cento máis. E nós tamén temos unha cronoloxía que lle deixamos encima da mesa e tamén se lle facilitou unha copia de como íbamos sacar os contratos e de como estaba previsto, é dicir, que aquí as cousas non se facían por improvisación, sino baixo un guión e se fundamentaban para facer os contratos dun determinado xeito. Entonces, nesta primeira intervención, nada máis. Eu non vou intervir máis, eu non vou perder, xa dixen que non vou perder o tempo. Vostedes digan o que queiran, non vou a perder un minuto. Aquí hai unhas facturas de reconocimiento extraoficial de crédito, se queren votalas van a votar, nós non imos intervir xa, porque para qué? Para estar falando aquí dos esos dos ángeles. Non vou a perder ningún minuto, vamos a votalo. Votos en contra? Eu teño un segundo turno. Non, porque nós non intervimos, agotámolo. Non tes segundo turno porque nós non o agotamos, non o fixemos. Hostia. E iso como é posible? Que porque vostedes non... O sea, se eu non falo, vostedes non falan nos puntos. Vostede digo o que queira, se nós non alegamos nada, acabouse. Claro, pero digo que queira. Non alegamos nada, vostede xo dixo, non alegamos, nós vamos a votalo. Pero teño un segundo punto que quero falar. Eu teño un segundo sobre o mesmo? Sí, claro. Ten vostede a palabra, 3 minutos. Moi ben, eu quero, insisto, que fale o interventor para explicar... Eso decido eu, non vostede. Pero podo pedilo, vostede o decidirá. E eu tamén o podo solicitar. E refírome ás seguintes palabras do... Quero saber se ese aluvio non tiña controlado nas concellerías do anterior goberno ou que sería máis grave, que se agocharon para evitar dar un balance que dista moito da realidade do que se ofrecera e que se está topando o novo goberno. Considera que houve un descontrol do gasto en determinados departamentos. Blanco señala que a situación é só o punto dun iceberg que dista moito do idílico que pintou Cuíña. Isto a nós. Isto é unha auténtica falsedade. E isto non é certo. E aquí as facturas estaban fiscalizadas e o gasto aprobado. E que non fale o interventor describe o que vostedes xogaron e que é, por certo, moi irresponsable e moi sucio. Moi sucio. Moi ben. Alguna intervención máis? Tamén quero pedir, porque pensei que lle iba a dar a palabra ao señor interventor, que interveña, e esa atitude súa de que fala o interventor se quere é un habilitado nacional. Estamos como membros da oposición pedindo se fixo algún trámite en canto a relación de facturas ou algo. Vostedes teñen un morro que pisan, e que teñen un morro, vostedes realmente non son conscientes de as falcatruadas que fixeron políticamente falando, non legalmente. Porque vamos a ver, este concello teñeno colapsarno totalmente. Por iso ni siquiera poderon sacar para diante as súas cousas. As que querían sacar, non as sacaron para diante porque colapsaron isto totalmente. Está totalmente colapsado. Mira, eu véxome que son unha persoa con experiencia, sobrada e demostrada. Estou me vendo negro para desatascar isto. Isto é como unha máquina de mallar que lle meteronlle no cilindro 7 mollos. E mire, no cilindro pode haber un mollo.
non se te mollo, está totalmente colapsada, e agora hai que quitar palla a palla para desatascar o cilindro. Vostedes non deron un mallado máis e ao final colapsaron a casa. Esta casa está colapsada por vostedes e por a súa inoperancia, e por a súa ineficacia. Eu non digo por mala fe, digo ineficacia. Entón, miren, estamos nun punto que o único que traemos é unhas facturas a reconocimiento extrajudicial de crédito. E mire, a crítica que nós lle fixemos, e aquí quero defender, señor Santalla, ao noso voceiro. O noso voceiro non vai dicir o que vostede quere, vai dicir o que nós queremos. Faltaría máis. Faltaría nada máis que o noso voceiro dixera o que vostede queira que diga. Hasta aí poderíamos chegar. Miren, aquí cando houve unha reunión donde se reuniu comigo para a transferencia de poderes Teresa Varela, o alcalde, o teniente alcalde, o señor Vilariño non o invitaron, pero non é culpa miña, porque a reunión foi miña como futuro alcalde co goberno saliente. Díxosme que había sobre 500.000 euros en facturas. E o que nos criticamos é que non eran 500.000 euros, eran 1.500.000 euros. Punto, se foi o que criticamos, non que houbera anomalías nas facturas. Nos criticamos que en vez de 500.000 euros que se nos dixo nesa reunión que iba a haber de facturas, había 3 veces máis. É o que criticamos. É o que criticamos daquela, é o que criticou o voceiro e é o que critico eu agora. Que a nós nos engañaron cando nos dixeron que habían 500.000 euros aproximados. Non. Sí. A ver, aquí hai que gravar as cousas, ou Teresa? Ti estabas nesa reunión. Sí. Paco Vilariño non o chamarían, ou non pudo vir el. Estaría, non digo que non, pero non estaba Paco Vilariño, pero ti estabas. E Cuiña e Nico, os outros dous non están agora aquí, ti estás. A min dixosme ali que había sobre 500.000 euros en facturas. E os 500.000 euros convertironse no mellor 500.000. Punto. É o que se me dixo. E ese é o que criticamos. Porque eu podo entender, mire, eu digo unha cousa, en vez de 500.000 euros hai 600 ou 700, nin houbera dito nada. Pero non se nos pode decir que despois dixeron aos medios de comunicación, dixeron a min e aos médicos de comunicación para quedar de guais, que había sobre 500.000 euros en facturas, que iban chegar. Iso dixeron a min e aos medios de comunicación. E despois resulta que en vez de 500 era 1.500.000. Se é a diferencia. E ese é o que nos criticamos. Non dixemos que houbera ningunha anomalía. O mellor se as hai, xa as miremos, non se preocupen. Hai cousas rarísimas, A Ollo Ceibe, 4 horas, 4 sábados, 22.000 euros. É un auténtico escándalo. É legal, sí, pero é un auténtico escándalo. Escándalo. 4 horas, un señor explicando as cousas de Ramón Aller por la línea adiante. 4 horas, 4 sábados, 22.000 euros. 17.000 e pico a empresa Urdime e 4.000, 3.000 e pico Alvarellos. Eso está aí para demostrar. Eso é legal, sí, pero non é un escándalo que eso coste 22.000 euros. É que vostedes non saben o valor dos cartos. Ou aquí chupámonos o dedo todos. A Ollo Ceibe costou 22.000 euros. É un auténtico escándalo. A factura estará aí e será legal. Será legal. Pero é inmoral. Vale? É como esa moitas outras. Pero non se preocupe, señor Vilariño, se quere que as debullemos, debullámolas. Non temos ningún inconvinte. Eu non lle dixen que eran ilegales, simplemente que nos engañaron dicíndonos que habían 500.000 euros e hai 1.500.000. Pero bueno, de verdad que vostede diga eso que o diga alguén dos que están aí enfrente que non sabe, pero que o diga vostede, señor interventor. Vostede non estou nesa reunión, Non, claro, pero o que me refiro é que vostedes, como din, que diferencia é que haxa medio millón a que haxa 1,5 millón a que haxa 3 millóns? Si os cartos son do traballo e do orzamento e aprobado e fiscalizado. Cal é a diferencia? Ninguna. A cuestión é que vostedes soltaron, mire se soltaron, que hasta, un titular de prensa do goberno, a IREA, 323 facturas pendientes do cuatripartito por 1,5 millón de euros. A IREA, dicímolo. Mire como soltaron, pero vostedes saben que eso non é porque haxa unha mala xestión ni unha mala praxis, non, todo o contrario, senón que é un problema de tramitación, de falta de persoal do que vostedes queiran. Insisto, porque eu de verdade non vou permitir ni un só tachón a ese respecto, porque penso... Vai permitir máis dun. Non, eu asegurolle que na miña xestión non. Asegurolle que sí. Eu lle aseguro que non, e se non por iso... Eu falo da xestión do goberno. Claro, exacto. Vostede é goberno porque lle convén e porque non. Non, eu xa lle dixen na miña intervención. Punto 1.
da miña xestión respondo eu o 100% e tamén, evidentemente, o goberno. Se hai casos, sáquennos. O sea que logo había 4 gobernos, non? Había 4 gobernos. Vostede recoñece que había 4 gobernos? Había 4 partidos. Hombre, faltaría máis. Eso non hai falta ser un catedrático para ver que había 4 distintos. E eu respondo desos 4 que formamos ese goberno. Non era un, por suposto. 4 ben distintos. Nin mellores nin peores, distintos. E, polo tanto, pido unha cuestión. E creo que é moi lógica que o interventor explique esta situación. Insisto, porque despois hai xente... Pero que quere que explique o interventor? Despois hai xente no seu grupo que é analfabeta funcional, ou ten unha mala leche. Xa lle retira a palabra, veña, xa lle retira a palabra. No, que eu non permito... Señor Vilariño, aquí o analfabeto funcional será vostede, non é ningún membro do grupo de goberno. Non lle vou a permitir, retiro a palabra. Retiro a palabra. Algún concelleiro de vostede non va... Retiro a palabra, analfabeto funcional será vostede. Os nosos concelleiros non hai ningún analfabeto funcional. E podía tomar a palabra para decir ese concelleiro. Ese concelleiro que di nun bar que estas facturas responden o que non responden. E por eso que fale o interventor, que non será sospeitoso. Ben, votos en contra, abstencións, a favor, apróbase por unanimidade. Non votou e abstención. Non votou, César. É increíble, dixo o poto ao caldeiro, sácate de aí que me luxes. Alucino. Punto 14, solicitude de apoio do Concello de Lalín para a catalogación da 20ª malla tradicional de Lalín como festa de interés turístico de Galicia. Ten a palabra a Concellera de Cultura, Begoña. Pois nada, esta simplemente é unha solicitude por parte do presidente da Asociación de Amigos do Museo da Casa do Patrón, que, bueno, como comentamos anteriormente na Xunta, non se puido conceder antes porque non cumplía o requisito dos 20 anos, fainos este ano, a pesar de ter 21 edicións que fixo unha tamén en Baiona. Consideramos que esta festa representa un traballo de gran valor histórico, cultural e etnográfico, desenvolta nunha contorna natural situada no centro de Galicia, que ademais conta cun bo acceso, unha axeitada sinalización turística e 2 aparcadoiros. Simplemente donde o Concello que se pretende é situar a Lalín como un dos referentes de Galicia en turismo de interior, especialmente nos ámbitos da natureza, paisaxe, cultura e gastronomía. E por iso propoñemos a aprobación de apoio institucional favorable á realización da Festa da Malla por parte do Concello de Lalín para a súa catalogación como festa de interés turístico de Galicia. Intervención neste punto, o Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista. Compromiso. Estamos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Non hai. A favor. Apróbase por unanimidade. O punto 15, expropiación dos predios necesarios para a ampliación do cementerio da Romea. Ten a palabra a Tenente Alcalde, Concelleira de Urbanismo. Ben, esta proposta que presentamos a este pleno é continuación ao acordo tomado na sesión celebrada o 25 de xaneiro e que radica na necesidade de ampliar o cementerio municipal por falta de espacio ali nese lugar. Entonces, esta proposta, basicamente, no que se fundamenta é instar a Xunta de Galicia ao inicio dos trámites para a declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto. Moi ben, intervención neste punto. Bloque Nacionalista Galego. Non intervén. Partido Socialista. Nada, simplemente para preguntar se xa se está elaborando o proxecto ou non, ou como tal ese sistema. Sí, o proxecto xa está. De feito, é un proxecto que xa desde o seu inicio estaba o arquitecto Javier Contrataron, creo que vostedes. Sí, xa. É continuación, é o acordo. Sí, pero estáse... Problemas. Efectivamente, por eso agora se trae isto aquí, pero o proxecto está en curso. De todas maneiras, dicirlle que ven con retraso. Este expediente había que verlo cometido na Xunta o ano pasado, que é o correcto. Porque agora todavía pedimos á Xunta a urxente ocupación, co cal, no ano deste ano, calculando os tempos, pois, non sei o secretario, canto ven durando que ele está no Tribunal de Expropiación,
canto ven durando eso máis menos? Vamos a ver, ahora o que se trata é de aprobar definitivamente este proxecto. Hubo unha alegación que o dono dos terreos e con esta aprobación notificarase o interesado e pedirase a Xunta de Galicia a declaración de urxente ocupación, que publicará e concederá a urxencia e fixará un día. Pero en plazos como andamos, cando non lo concederá a Xunta? Para ocupar os terrenos pode ser este ano, para ocupar os terrenos. Sí, pero en todo caso, imos mal de plazos, xa o lo digo. Imos mal de plazos porque non será porque non advirteu este portavoz, no seu momento. Que habíamos deixado, cando nos fomos, habían quedado aquí 250.000 euros, que eran insuficientes, xa se sabía, pero habían quedado 200.000 para a ocupación dos terreos no ano 15. Compromiso por Galicia. Nada, que xa como é un expediente iniciado simplemente de resolver as alegacións, nos imos votar a favor e non entramos a máis debate. Moitas gracias, pois o mesmo digo. Vamos a votalo entonces, votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, apróbase por unanimidade. Señor Vilariño, eu non lle podo permitir que vostede diga que ni un solo empleado por suposto, pero non lle vou permitir que naide desta corporación lle chama analfabeto funcional. Aquí o máis parvo fai a Bios. E, polo tanto, sexan do goberno ou da oposición, aquí analfabetos funcionales non hai. Esa é unha falta de respeto tremendo. E non lle vou permitir, e se se enchuca como un neno pequeno, enchúquese. Ten todo o dereito do mundo a enchucarse. Se non quere falar, afórranos moito debate. Isto vai no orde do día? Non vai no orde do día, pero é que eu non lle vou permitir. Acabamos de votar outro punto. É o que me gustaría que a persoa da súa bancada que tivo a desfachatez de mentir. Pero non lle chama analfabeto funcional. Aquí estamos nun debate político. É que para decir eso, hai que ter malicia, hai que ser un analfabeto. Por eso, insisto, que o interventor explicar o das facturas sería o máis normal no funcionamento democrático desta casa. Paco, pero a que responden esas facturas? Hai algunha factura que non se adapte a lei? Insisto, hai algunha, porque eu non quero que se xenera máis mínima dúbida sobre esa, porque eu non as teño. Pareceme moi ben, vostede pode ter do interventor cantas informacións queiran. O que non é de recibo é que vostede, para debatir políticamente, diga que un membro do goberno é un analfabeto funcional. O que é grave que vostedes xeneren sombras sobre facturas, eso sí que é grave. Non me diga que na anécdota dunha cobarde que di isto nun bar e aquí non o defende, que iso é anécdota, está a gravidade. A gravidade está en que vostedes lanzaron neste pleno, e lanzaron tamén nunha nota de prensa, que estou convencido que hasta o seu portavoz, non sei como se chama o cargo, vamos, lle puxeron o nome, e o tipo, nin idea, porque a ver que sabes das facturas do Concello, faltaría máis que tivera que saber, sembraron esas sombras de dúbida. E eu, insisto, paréceme moi lexítimo, señor presidente desta corporación, que un teña todo o dereito a defenderse, porque é falso, e o xeito de mostrar que é falso non é unha cuestión de fe, sino que é unha cuestión de que o interventor explique. Segundo, tamén lle reto, se hai algunha factura con dúbidas, digan. Vamos co punto 14, ten rogos e preguntas, faga o rogo que queire e a pregunta que estime oportuna. Cando sexa. Vamos co expediente 2019, 1748. Imos co punto 16, comunicación previa en materia de urbanismo, obras de mellora de servicios higiénicos, residencia de Ardores. Ten a palabra a concelleira a tenente alcalde, concelleira de urbanismo. Sí, este expediente trátase dunhas obras que se están a realizar ali na residencia Nosa Señora das Dores, que son unhas obras que consisten no peche, separación entre parcelas, obras de mellora en accesibilidade e eficiencia enerxética. Como é unha obra de especial interese, pois o que solicitaron ao Concello foi acoller só o réximen de bonificacións do ICIO. O importe da obra son 48.030 euros e ese é o motivo polo cal traemos aquí este expediente. Moi ben, moitas gracias. A intervención neste punto, o Bloque Nacionalista Galego. Non intervén. Partido Socialista. Simplemente unha cuestión de orden, señor alcalde. Vostede está na directiva desta asociación e, polo tanto, xa non digo no debate, pero por menos na votación debería ausentarse, nada máis. Non sei. Parte interesada, lóxicamente. Sí, pero vamos a ver, pero aquí é unha sección do ICIO, non ten nada que ver con eso.
É dicir, o meu voto Señor pode ser secretario, entendible. a min dame exactamente igual, pero creo que digo, debía secretario, pronunciarse. vamos a ver, eu estou nesa asociación, pero eu estou nesa asociación que É pide... vostede vocal Pois que o digo, desa secretario. asociación, por lo tanto é parte interesada. Pero vostede imagínese que vostedes votan en contra, entón resulta que non sale para diante un tema. Porque, oye, por que me queren coartar o meu voto? Como queira, eu absteñome se quere vostede, non teño ningún inconveniente que vai salir igual. Votamos 2 veces. Ben, Nada, é unha compromiso. bonificación, é algo de trámite do ICIO, por a nosa parte nada que engadir a esta exposición. Vamos a votar, ou entón eu non voto, pero dirixo a votación. Votos en contra? A ver, que dirixa a votación entón o secretario? Veña. Hombre, non. No, pide ti os votos, e xa está. Eu así non estou. Eu Eu abstéñome. Pois ya está, Abstéñome. votos en contra, Non vou votos votar a en contra, Venga, abstéñome. votos en contra, ninguna. Abstencións? Unha. El resto de... Venga, a favor o resto. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 17. Moción do PSD ao PSOE instando a Xunta de Galicia a adoptar urxentemente medidas respecto á aprobación crecente do xabarín e os danos causados por esta especie. Ten a palabra o Partido Socialista para defendela. Bueno, pois tamén da maneira máis breve posible, porque creo que é un tema que conocemos perfectamente todos e todas, e, polo tanto, despois tamén das últimas iniciativas que entre o sector e algún sindicato, entre el o que está dirixindo, liderando, mellor dito, este tema que preocupa pois a todo o mundo, quizás preocupa máis ás zonas rurais, pero é un problema que se nos está acercando moito ás vilas tamén. E hoxe mesmo pois aparecía un caso de peste porcina africana en un porco doméstico en Eslovaquia. Ben, é verdad que podemos dicir que é lonxe, que nos queda lonxe, pero é que hasta agora estábamos falando de que esta enfermedade estaba afectando exclusivamente ao xabarín, sobre todo pois, en países como Francia, en países como Italia, en países como Bélgica, donde se había tomado iniciativas moi drásticas para intentar erradicar esta enfermedade. Bueno, aquí, como vostedes saben, as pérdidas son cuantiosas e millonarias. O outro día saía un artículo dos ecologistas que cuestionaban algunhas das cuestións que estamos planteando non a cuestionaban tanto no tipo de actuación, cuestionaban tanto no importe económico que estamos baraxando, é dicir, estamos baraxando para a comarca o 10 en torno a 2 millóns de euros que estamos baraxando, para Galicia 15 millóns de euros, e baraxaban en cuestión económica. Bueno, claro, se un kilo de millo se lle calcula 4 céntimos, pois un kilo de millo Avelino vale bastante máis, de 4 céntimos. É dicir, que os cálculos tamén hai que facelos sin poñerlle demasiados matices, os cálculos hai que facelos tamén co máximo rigor posible, senón parece que permanentemente se lle está dando moi pouco valor ao que se produce no campo. Pero, ademais, non se pode falar só de millo, é dicir, temos que falar de unha desfeita generalizada. É dicir, agora mesmo os problemas máis gordos incluso que temos están na erva, están nas patacas, están nos porrales, etc. Por lo tanto, o que planteamos é que desde este pleno se acorde instar a Xunta de Galicia a redactar un plan de xestión para intentar solucionar un problema que hoxe afecta a todos, non é só un problema da poboación rural ou urbana, que tamén afecta, como por os datos que temos, a máis de 3.000 expedientes en accidentes de tráfico. Por lo tanto, diríamos que, en primer lugar, habría que mirar de ver o control real desta especie, un plan real tamén para controlar esta especie e, por suposto, un plan económico para pagar os daños, porque sí que é verdad co que hai, por eso outro día nos facíamos mención a que non se pode seguir mentindo, porque
a xente faiselle chamar, faiselle perder un montón de tempo, faiselle estar pendiente do teléfono, levanse incluso os técnicos a facer as valoracións, etc., pero o que está claro é que de indemnizacións, ahora mesmo, cero. Eu creo que estamos facendo un plan, estamos planteando un plan que pode valer absolutamente para todos, é dicir, é dispostos, desde logo, a asumir reformas ou a melloralos se fai falta, que xa ustedes aí non o vou citar agora, pero o que sí está claro é que este pleno deste Concello ten que impulsar que a Xunta de Galicia, en este caso a Consellería de Agricultura e a de Medio Ambiente, teñen que xestionar de unha vez por todas un plan para actuar contra os daños que están facendo os xabarís. E teñen que saber os ecologistas que nós non estamos en ningún momento nin falando de erradicar nin destas cousas, que hai xente que o dice, pero sí que é verdade que hai que facer un plan porque hoxe está sendo un problema gravísimo en canto a eso, pero pode ser tamén un problema sanitario porque, e isto non o fan chegar directamente, sobre todo os responsables do sector de porcino, que están moi preocupados por o que pode pasar. Añadiríamos unha proposta de recollida de sinaturas que queremos levar ao Parlamento de Galicia, apoiado por todos, claro está, e estamos nese trámite. Añadiríamos o documento por non citalo aquí, podemos añadir o documento e ese é un pouco que queríamos comentar. Turno de intervención, Bloque Nacionalista Galego. Non entendín o último, Román, o da recollida de sinaturas. Quen faría eso? Sí, a recollida de sinaturas... Pero esas xa foron presentadas no Parlamento. No, estaríamos ahora mismo... Eu vin polo medio de comunicación que Unións Agrarias que presentou para a tramitación dunha PNL, me parece que saleu algo aí. Por tanto, eu creo que xa foron presentadas. No, pero todavía non está, digamos, admitido por o Parlamento. Eu creo que nesta semana está, porque hai que facer uns trámites... Eu digo porque eu vi no medio de comunicación. Hai que facer uns trámites previos para o seu debate. É unha iniciativa popular, vamos chamarlle así, que requiere de máis de X firmas, entón estaban co trámite parlamentario e a partir de aquí son os propios sectores, hombre, nós tamén, pero son os propios sectores os que decidiron que se faga así. Se debata no Parlamento e a través do Parlamento. Non, digo que non xis... Entón, eu engadía, teño aquí, sinto non pasárvolo a todos, engadía esta propuesta que dice censo das población do xabarín Galicia. Bueno, dice o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia para que impulse unha modificación no marco legal vixente en materia de caza e xestión da fauna salvaxe e que a Xunta de Galicia asuma directamente as seguintes responsabilidades a través dunha proposición non de lei, censo das población do xabarín en Galicia, determinación da densidade máxima de xabarís que pode haber en cada zona con criterios científicos e técnicos obxectivos en función do nivel de daños causados aos cultivos, o risco de accidente de tráfico, o risco de propagación de enfermedades de transmisión animal, determinadas medidas de control da población de xabarín, outro punto máis, determinación das medidas para o control dos daños na agricultura, apoiándose na execución das mermas nos que corren nas sociedades de caza, e pago das indemnizacións. Básicamente, este é o que se decía aquí, pero por darlle un pouquinho máis de apoio no programa. Ben, turno para Bloque Nacionalista Galego, por favor. Procuren ser breves dentro do posible, porque vamos a terminar este pleno ás 5 da tarde. Entón, se lles parece, pois sexan breves, porque eu non quero aplicar o reglamento, pero o mellor me deixan máis remedio, porque é dicir, que aquí non hai quen cumpla co reglamento, para nada, ni siquiera co que temos en vigor. Pero quen fixo orde do día, ainda traen fora do orde do día 3 expedientes a maiores, creo. Non, veñen 5 expedientes a maiores. 5, pois mire, pois teremos nosa culpa. Non, eu simplemente digo, decir o mínimo menos tempo, na máis. Non, eu vou ser moi breve. Home, levo 2 puntos sin intervir. Entón, moi breve. Eu, en todo caso, nesta cuestión, que efectivamente xera un certo debate do que eu non só podo entender, senón defender certas posicións que neses debates se daban, mas entendo a proposta, non? E, sobre todo, o importante, que eu creo que aí onde reside o que da cuestión é na elaboración dun plan de xestión, non? Porque se non hai ese traballo previo é moi difícil poder planificar actuacións coherentes e actuacións que desde logo calen no futuro, non? E nós non dubidamos que non haxa que incluso, bueno, pois autorizar batidas e seguramente haxa que facelas, non? Pero que en todo caso entendemos que a Xunta si que ten que como algo, vamos, a cuestión máis prioritaria
cuestión máis prioritaria desta iniciativa, eu entendo que ten que ser esa elaboración do plan de xestión. Moitas gracias. Compromiso? Nada, estamos de acordo. Perdón. Que nos din os nosos gandeiros todos os días como lle derraman os cultivos e os que non son gandeiros e simplemente teñen unha horta para consumo propio tamén ven deteriorados e dañados os seus cultivos. Entón estamos de acordo en trasladarlle esta iniciativa á Xunta. Moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, o concelleiro de Medio Rural, Avelino, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Mire, señor Santalla, esta moción chega ao pleno despois de que o alcalde convocase unha reunión sectorial en torno a Xabarín, na que sentaron na mesma mesa cooperativas, concellos, sindicatos e a Xunta de Galicia. Mire, eu non vou ser o primeiro en negarlle que temos un problema serio co Xabarín, e que se está a convertir nunha lacra. Primeiro para os gandeiros e para os cultivos, e logo un tema moi preocupante que mencionou vostede, como é a peste porcina, que de chegarnos a Galicia pois traería unhas graves consecuencias. E por suposto que hai que calcular ben os contos. Pero mira, hai que ser un pouquiño rigurosos, non todo vale. No primeiro punto di, instar a Xunta a redactar un plan de xestión no Xabarín, que tamén mencionou os outros grupos. Oye, hai que estar informados, e a Consellería de Medio Ambiente creou un grupo onde están diferentes administracións, Guardia Civil, Medio Rural, a Federación Galega de Caza, e está elaborando un documento executivo, que curiosamente deu o mesmo nombre que puxo usted, Plan de Xestión Integral do Xabarín. No segundo punto da súa moción, instando a reducir a indemnización. Primeiro, para min a solución non pasa por indemnizar. Axuda, pero as solucións son outras, que é controlar a poboación do Xabarín. Fala tamén de aumentar as batidas. Oye, este ano pasouse de 74 batidas autorizadas a 87 na vindeira temporada. E pasando de 1 millón de euros en líneas de axuda en dous carácteres, carácter compensatorio e de prevención. Supoño que ese 1 millón de euros executarían, digo eu, non creo que o levaran eles para casa. Por outra banda, fala de obligar os tecores a desenvolver plans anuales. Home, señor Santalla, de verdade que eu non o entendo. Logo, vostede non sabe que os tecores teñen plans anuais de aproveitamento xenicético realizado por técnicos cualificados e acreditados na materia. Non sei. Tamén sabe que actualmente, polo que di, según recolle o anexo 4 da resolución, non fai falta a comprobación previa para autorizar batidas. Se viñera á reunión, sabería. A continuación, fala da alimentación disuasoria. Eu sabía que vostede era listo, e non me maltimprete despois do que se falou aquí, digo yo en serio. Teño por unha persona lista, non de referente como o señor Cuiña, pero sí lista. Non fai falta a aprobación. Perdón, que me confundín. Está vostede querendo contradicir o que di a Axencia Europea de Seguridade Alimentaria, que proíbe calquer tipo de alimentación, tanto complementaria como disuasoria. Entón, non entendo a que ven isto. Usted non leu o que nos puxemos aí? Eu leo. Mira, teño aquí. Leo. Autorizar a alimentación disuasoria nos... Usted leu o que lle escribiron, usted. Que non leu o que nos puxemos na... Deixe intervir a Avelino, que preparou a moción mellor que a vostede. Xa verá como si. Xa verá como a preparou mellor. Leo textualmente. Non disuasoria. Que canta, non disuasoria. Mire, este é o seu documento... No, claro, pero este é o seu documento que eu saquei do Xestiona. E di, autorización á alimentación disuasoria dos xabarís, non a alimentación complementaria. Pero usted escribeu no vostede, señor Santalla. Alimentación disuasoria. Pero aí ponlo ben claro, Pero é que a Agencia Europea de Seguridade Alimentaria proíbe calquer tipo de alimentación, incluída a disuasoria. Disuasoria e complementaria. Proíbe as dúas. Respecto á comunicación, a moción que comunico que a Xunta está a desenvolver un estudio para determinar cantos xabaríns temos, que evidentemente é o primeiro que hai que facer un censo exacto, pero está a traballar neso, co obxectivo de monitorizar e controlar, evidentemente non erradicar, senón controlar. E agora voulle dar unha noticia que vostede xa sabe, pero vendo o que puxo, pois igual non o ten moi claro, é que a Xunta, igual que este Concello, non vai ter ningún problema en reformar ningunha lei que beneficie aos gandeiros ou a calquer veciño. E queda por diante que llevamos a votar en contra non do xabarín, nin de que haxa que tomar medidas, senón en contra desta moción con interés político,
que xa vemos que lle gusta máis defendelo desde a vertiente política que desde a vertiente sindical. Moitas gracias. Gracias, Abelino, moi ben. Segundo turno de intervencións, ten a palabra o señor Santalla. Pero para unha mellor que a ti, Román. A verdade é que a vostede xa vexo que os problemas da xente lle importan pouco. Din os seus compañeiros de edade, e eu non tiña pensado dicirlo aquí, pero din os seus compañeiros de edade que despois da feira desta feira deza, pois que a usted agora xa lle gustaban máis os billetes de 500 ca menudanza. Estamos vendo que... Teña cuidado co que di que o mellor volves en contra súa, entón estamos vendo que efectivamente se meteu vostede por... Mire, usted pode dicir exactamente igual co que estamos dicindo na proposta que estamos facendo, pois estamos dicindo de outra maneira, pero estamos dicindo prácticamente o mesmo. É dicir, usted chega tarde, nós anduvemos primeiro, pero se non é chegar tarde, é que o Xabarín está arrasando con todo, que ese é un problema. Entonces, se nós só tratamos de impulsar unha medida, usted di que lle pagan á xente, pero conoce algún que lle pagaran algo? Pagouse no bipartito no 2007 e no 2008, pero non se lle volveu pagar a máis ninguén. Co cual, coño, por eso eu insisto en que a xente non se lle pode seguir mentindo, porque usted, cando volva para a casa, igual que volvo eu, e cando lle digan, oi, e os tipos, porque dixeches que lle pagaban a xente, se non lle pagan a ninguén, absolutamente a ninguén. Por lo tanto, eu, coño, digo ao señor Crespo, non sei, pero ti que eres un gandeiro, ou al menos pretendes selo, non entendo como pode decir que lle estén pagando a xente. Mira, a Xunta está elaborando un plan porque, precisamente, ten que elaborar un plan estratégico ao Xabarín. E sabes por qué? Porque, mira, no mes de febreiro houve unha reunión co Ministerio de Agricultura onde estuvo presente todas as comunidades autónomas, estuvo presente o xeral jefe do Seprona, estuveron presentes as sociedades de caza e chegouse a unha conclusión de que o problema do Xabarín é tan extraordinariamente grave que hai que buscar unha solución urxente. En aquel momento era a PPA en algúns países moi cercanos. Hai que ver o que fixo Francia e hai que ver o que fixo Bélxica. Entonces, a Xunta de Galicia quedou de forma obligatoria, a Xunta de Galicia e todas as comunidades autónomas, quedaron de elaborar un plan estratégico contra a loita ou reducción, como queiras chamarlle, do Xabarín. Que eu sepa, a día de hoxe, que é o que lle estamos preguntando, a Xunta dices ti, que está elaborando, pero que non sepamos, desde o mes de febreiro, non ten ningún plan estratégico elaborado para o Xabarín. Pero fíxate, vouche dicir unha cousa, é dicir, ti convirtes o problema puramente político. Eu pretendía convertilo en un tema absolutamente profesional, porque na reunión que houve aquí o mércoles, me parece, viña de precedida dunha reunión que tuvemos previa, perdón, martes, me parece, non me recordo moi ben. E logo, despois, nós tivemos outra reunión en Santiago, onde asistiron todos os sectores, por certo, e a Sociedade de Caza de Lalín. Isto non o estamos facendo solos. Tens que saber. Pero ti sábelo perfectamente, o que me extraña é como dices esas cousas, sabes perfectamente que aquí neste tema estamos todos. E todas. Así que... Pasaron xa os 3 minutos, señor Santalla. Sí, chegame ben. Xa entendín perfectamente a vosa cuestión. Se nós viñamos dispostos a modificar o que faga falta, nós que vimos dispostos é a buscar unha solución. Pois van ter a posibilidade para o pleno seguinte. Señor Vilariño, ten algo que decir? Non. Compromiso ten algo que decir? Non. Ten a palabra o noso concelleiro de Agricultura. Vaya, señor Santalla, resulta que me dá a razón que desde o mes de febreiro a Xunta está elaborando un plan. Entón, explíqueme a que ven a moción. O Ministerio de Agricultura, no mes de febreiro, xuntando todo, mandou elaborar un plan. Teño que matizar este tema porque senón interprétese mal. No mes de febreiro, nunha reunión que houve, que liderou o Ministro de Agricultura, as sociedades de caza de ámbito estatal... Román, pero o que quere dicir é que a Xunta de Galicia está facendo o que ti pides nesta moción. Ollo,
A día de hoxe. Vale, a Xunta de Galicia se empezou a facelo agora, que hasta agora non estaba facendo nada, se empezou a facelo agora, porque ten que ter elaborado... Pero, Román, veo a directora xeral aquí a la liña e a túa xente pudo... Había dous de Unións Agrarias, Javier e outro. Por certo, que debería quedar claro de que a alimentación disuasoria que pretende Unións Agrarias é totalmente ilegal. Vale, debería quedar claro porque yo dixo a directora xeral. Ali había dous membros de Unións Agrarias. Ten que elaborar un plan, e ali quedounos a todos claro, de que o mellor plan, porque todas as comunidades autónomas expresaron o seu, en Galicia non estaba, por certo, o mellor plan era o de Aragón, e se queredes explico-vos por qué. Porque, coño, dixécheme unha serie de cousas que ti sabes perfectamente que non é verdade, non se pode facer espera, non se pode facer, é dicir, todo ten que, é que non se pode, Belino, joder, iso sabes ti perfectamente, pero, sin embargo, en Aragón, que é o sitio onde todos nos quedamos un pouco ca idea, con anunciarlo o Seprona, podes incluso facelo todo o ano. Pero, neste tema, eu que che quero plantear, neste tema, penso que debemos ir da mao, se nós o que queremos é buscar unha solución, queremos un debate político. Ten a palabra Abelino. Mire, non... A ver, vamos a ver. Evidentemente que o do Xabarín temos un problema e non vou a permitir xa vaya por diante que me vayan a negar, según salgan daqui, que eu reconocín que temos un problema serio co Xabarín, porque ainda outro día pola noite andou mirando no millo e ainda me topei con dous que se queren mantolle as fotos. Pero mire, tampouco lle vou a decir que vostede estaba invitado a unha reunión a que non veu. O que demostra que parece que lle gusta máis defender desde a parte... Por favor, se me deixa falar, eu isto non deixa falar. Despois douxe outro turno, Román. Despois douxe outro turno. Pero rebates no outro turno. Pero nós mandamos a cooperativa a reunión. Como me pode decir eso? Pero logo non che informaron de nada. Logo a ti non che informaron de nada o que se falou ali. Pero se estamos nun plan... Pero se presentas a alimentación disuasoria e se quedou claro ali que non pode ser, que é ilegal e que Europa non o permite, entonces non che pasaron a información axeitada. Pero mira, nos a alimentación disuasoria é porque están planteando a sociedade de caza en algún sitio. Pero se non é posible, retira o non pasa nada. Ben, continuamos ca intervención de Abelino e despois doulle a vostede un turno se quere. É unha alimentación disuasoria e alimentación para enredalos, para que non fagan daño, joder. Se é fácil de entender, pero se hai que retiralo, retiras, hombre, non hai problema. Vostede alimento xa verá como inzan. Vostede lle de comer, na cima do monte, xa verá como en vez de 1000, hai 2000 de seguida. Pero parece mentira. Eso que o diga algún de Unións Agrarias urbanita, pero que o diga vostede, non. Vamos a ver, señor alcalde, pero se é enredar un grau aquí e outro grau alá, pero se causa algunha molestia, retirámoslo, non pasa nada. Ben, continúa, Abelino, que preferimos ver a moción no seu conxunto. Vou ir rematando. Permítame que lle diga solamente dúas cousas. Durante os 4 anos que estuvo o goberno municipal anterior, que non fixo nada polo Xabarín, vostede estuvo calado. E a culpa era só da Xunta e de cando o goberno a PP. Agora nada máis producirse o problema do Xabarín, xa carga contra Crespo dicindo que engana aos gandeiros e aos agricultores e que só ven de fume, cando o alcalde fixo a primeira reunión importante para tentar poñer as bases para resolver os problemas. Eu pídolle, como concelleiro e como pertenecente a unha familia con explotación gandeira, que non siga pola mesma línea. Non utilice o problema real dos gandeiros, como o do Xabarín, para facer política de contra de nós. Súbase ao carro, como di vostede, súbase ao carro en positivo e non poña trabas. Non é justificable que durante 4 anos non dixera nada e non dise nin unha sola palabra. E agora pretenda boicotear intentos de darlle solucións ao problema. Non. E logo, meteuse vostede, que de medio se meteu, non se meteu aí nun tema de fundura. Entón, tamén lle vou a decir eu que vostede outro día ao pleno que non veu, que non me vou meter porque non viñera, na bancada da esquerda insinuaron pola miña compañeira que agora que ven aquí xa saben Karen para que estaba na ED. Entón a min ocúrreseme que xa temos claro para que Román está na cooperativa ou no sindicato, que a diferencia que vostede non dimiteu. Moitas gracias. Moi ben, Abelino, moitas gracias. Quero un turno por alusións? Sí. Me parece... Se os teo vai educando así de pequenos, logo non me extraña que salgan un cudibileriño, salgan subdirectores que veñen a insultar profesionalmente aquí á xente por as tardes. Hombre, por Dios, non sei se cobran ou non, iso xa non o sei. Algún pode salir subdirector, director, conselleiro e presidente da nación. Pero vamos a ver, hombre, vamos a ver. Mire, señor Abelino,
O goberno anterior, en moitos casos, con propuestas de... O goberno anterior municipal? Sí, o goberno anterior municipal. Que ten moitos que? En moitos casos con propuestas, neste caso, logo eu non estuve nos plenos, neste caso de Manuel Fernández, ese que pero o goberno anterior non era, nós éramos a oposición. Ese compañeiro seu do partido. É dicir, todas as propuestas, mire, todas as propuestas que se lanzaron, que se mandaron a este pleno, tanto do señor Manuel Fernández como as que mandou Unión Sagrae, supoño que serían 50.000, aprobáronse todas, creo eu. As de ustedes, todas. E penso que as nosas que mandei eu, tamén, ou que mandamos a través dos socialistas, se aprobaron absolutamente todas, pero usted é que... Entende, non, hombre, usted non ten por que empezar a mentir tan pronto. Porque, non digo usted que ten 18 anos, se non estuvera 18 anos sería un... Pero, por que está mentindo desa maneira, se estamos falando dun problema de todos? Como pode dicir usted que eu non me preocupei do Xabarín? É que de outra cousa poderá me dicir. Pero, mire, é que de verdade, se me permite, é que o outro día hasta recibín dos ecologistas. É que deronme a granel, sabe? Por este tema, pero non me diga usted que non me preocupei durante estes 30 anos ou 20 que levo dirigindo o sindicato que non me preocupei do Xabarín, hombre. Agora só me falta tamén que me digan organdeiros como usted. Mire, vou dicir outra cousa, e isto vou dicir dos meus compañeiros meus. Sei que é un tema de ruegos. É un tema de? De ruegos. Pero vou dicir por adelantado. A cooperativa se fai o favor, deixe en paz. É o que lle vou pedir. A cooperativa é de organdeiros e de organdeiras. Eu son o presidente, eu creeina con a axuda de moita xente, eu pedirílle que non a meta aquí. É un ente moi importante para a línea e a comarca, moi importante, e eu nunca metín a cooperativa en política jamás, Non se preocupe, que eu tamén fui un presidente de cooperativa e cando fui para a política deixeina. Non, pero este ruego tamén o faga usted. É dicir, a cooperativa, se é posible, porque é necesaria. A cooperativa é a cooperativa, Román Santalla é Román Santalla. Efectivamente. Eso demais, asumo as miñas responsabilidades. Eso non hai ninguna dúbida. Eso non hai ninguna dúbida, pero mire, antes de que remate a intervención o señor Avelino, o don Avelino, pois decirlle que, mire, vostede é o representante de gandeiría no seu sindicato a nivel español. Que fixo o Ministerio, que proposta houve de vostedes o Ministerio nestes últimos 4 anos, antes co goberno de Rajoy e agora co goberno de Sánchez? Que proposta houve? Houve algunha proposta da UPA polo tema do Xabarín en 4 anos o Ministerio de Rajoy ou o Ministerio de Sánchez? Houve algunha proposta? Pregunto. Comentei no antes, é dicir... Eu non a vin, se desde logo se a fixestes, non a fixestes pública. Neste tema, por iso che digo, que a proposta do Ministerio de Agricultura... No, en reunión o que lle fixestes vos, ti, en representantes de... Fixeste alguna proposta ao Ministerio? Crespo, por Dios, é dicir, faríalle 50.000, unha non, 50.000. E dos territorios xa te podes imaginar. De todos os territorios, 50.000. Entón, neste tema, as comunidades autónomas teñen que ter un plan de actuación contra o Xabarín ao finalizar o verán. Iso foi no que se quedou, por suposto, a proposta nosa, pero tamén corroborado por todos, por as propias sociedades de caza de toda España, que ben sabedes que como actúan, por os cotos, polas comunidades autónomas que asumiron presentar un plan, por esa comunidade autónoma eu entendo que estará planteando un plan. É un plan que, efectivamente, leva consigo, fíxate, leva a cantidad de xabarís que hai, que eu entendo que será mala de eso. O aspecto sanitario. É dicir, sabemos na situación sanitaria que está o xabarín en Galicia? Pois non o sabemos. Pero sabemos que hai granxas afectadas. Sobre todo as granxas que están, as vacas que están en extensivo, teñen problemas de afección como consecuencia da brucelosis. Sabemos que o xabarín é o causante do 20% das infeccións de brucelosis. É dicir, Crespo, pregúntame do que queiras, pero se me preguntas desto tamén, como diste, formo moi fácil. Avelino, remata o punto, por favor. Si, vou ser moi breve. Como xa vexo as intencións, que quede por diante que eu en ningún momento neguei que haxa un serio problema co xabarín. Faltaría máis que son o primeiro que o vive. Logo dicirlle que algo informado viña, eu sei as mocións que se levaron ao pleno, teño aquí unha, pero eran bastante diferentes en varios aspectos, e sobre todo que non viñan cunha intencionalidade.
E igual que vostede me pide. Igual que vostede. Por favor, deixe... Exactamente, estou dicindo que non viña cunha intencionalidade, cousa que agora é diferente. E igual que vostede me pide algunha cousa, eu tamén lle pido que non faga xogo político co tema do xabarín, que era a única pretensión que traía esta moción. A única. E senón, lémola e analizámola punto por punto a ver o que traía. Porque desde saltarse cousas da Unión Europea hasta cousas que xa se están a facer. E se non fora coa intención que veña, non tiña ningún problema que lle íbamos a votar a favor. Estamos todos plenamente conscientes do problema que temos co xabarín. É que se atalla xa ou pode ser moito maior. E como chega a peste porcina, agárrate. Entón, só lle pido eso, que non vai a decir a vostede que eu non reconocín neste pleno que hai que tomar serias medidas co xabarín, que é moi diferente ao que vostede propuña. E xa lle anuncio que para o próximo pleno vou a presentar unha moción sobre o xabarín, pero unha moción un pouco máis seria, un pouco máis rigurosa e, sobre todo, un pouco mellor traballada. Gracias. Moitas gracias. Vamos a votala. Votos en contra? Perdón, empezamos. Vamos a votar a moción tal e como está. Votos en contra? 11. Abstencións? Non hai. A favor? O resto. Queda rexeitada. Para o pleno de agosto poderás aportar a nosa moción, que si xa aceptaremos cousas, pero vámolas a traballar ben. Desde logo que non é de recibo é que eu convoco aquí unha reunión e se provoque un altercado polo tema do jabalí, cando a única intención que tiña non era desde logo esa. O que pasa é que Unións debeu pensar que era esa, e non era esa, de verdad, créeme que non era eso. Aquí temos un grave problema co xabarín, pero vamos a enfrontalo que a realidade que temos. Temos que arar cos bois que temos. Román, non se pode fazer demagoxia co jabalí. O xabarín é moi difícil de combatir, e para combatirlo hai que cambiar incluso a norma. Hai que cambiar as normas que ahora mismo hai, que as normas que temos non se dá combatido. Que mientras sea traballar a favor da xente, non temos ningún problema. Nós traeremos aquí unha moción e vas ver como si vai vir traballada. Ahora, e xa verás como vai ser importante. O que non vamos a permitir é que digan que pagan, que non sei que, vale. Cero. Entonces sí que temos problemas. Imos co punto número 18, moción do PSOE relativa á atención sanitaria urxente no transporte sanitario no ámbito do Concello. Ten a palabra para a súa defensa o Partido Socialista. Ben, pois nada, decir que as urxencias sanitarias en Galicia están xestionadas pola Fundación Pública 061, un servicio que está moi valorado pola xente e ao que lle damos moita importancia. Decir que en Lalín e na comarca do Deza non temos recursos medicalizados, senón que se desprazan desde Santiago de Compostela. Co cal o tempo de espera por vía terrestre son 40 minutos e 15 por aéreo. Perdón, non. Tendo en conta que o aéreo non funciona nin con nocturnidade nin en condicións climatolóxicas adversas. A rede de transporte sanitario urxente de Lalín atende máis de 26.000 habitantes, uns 580 metros cadrados, tendo que pasar sempre pola PAC de Lalín, incrementando ás veces o tempo de espera. Existe unha sobrecarga evidente e que implica a preocupación dos veciños. Os servizos non son capaces de atender correctamente as emerxencias, tendo que prestar apoio moitas veces o do Carballiño ou da Estrada, por exemplo. Tendo en conta que as patoloxías cardiorrespiratorias teñen uns 15-20 minutos de tempo para ser atendidos con posibilidade de supervivencia, é un servizo moi importante. No libro da infamia, unha das primeiras medidas era unha ambulancia medicalizada, cando xa se sabía que non se dotaría a Lalín dela, porque no novo contrato do 061 para 4 anos non se contemplaba. Non resulta tampouco moi comprensible que o Carballiño sí que dotaran de recursos atendendo menos poboación e con menos área. O motivo non o sabemos. Ao mellor é que os da Xunta lle interesaba máis. Obviamente, aspiramos a unha medicalizada, pero como mínimo exiximos unha convencional, porque está en xogo a saúde dos nosos veciños. De todo isto non temos constancia que se falara con Almuiña, polo menos non trascendeu, ata que chegou a moción de censura do PSOE. Proponse ao Pleno do Concello adoptar os seguintes acordos. Reclamar a Consellería de Sanidade... A moción de censura do PSOE de Madrid falou da nosa ambulancia. A moción da... A moción de censura. A moción, sí, vale. A ver se non se dispoñer unha moción. A ver se non se dispoñer unha moción e nós nos enteramos. Sí, é que sí, teño moito na cabeza.
Propónse reclamar á Consellería de Sanidade o aumento dos recursos do RTSU dos 061 de Galicia e que a LIN sume un recurso máis que polo menos preste asistencia durante 12 horas diurnas. Exixirá a Consellería de Sanidade a recuperación inmediata da ambulancia convencional de apoio que a día de hoxe, por motivos descoñecidos, non está prestando asistencia e, se é preciso, que se paralice o concurso público e se modifique para que os cidadáns do noso pobo non teñan que sufrir durante 4 anos máis a precariedade na atención das urxencias extrahospitalarias. Ben, intervencións do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, non sei un tema que, bueno, que falamos moito do tema sanitario, por desgraza, e no tema en concreto desta falta de dotación, pois nada, puxemos de manifesto como Lalín quedou unha vez máis sin este servizo, non? E aquí non estamos falando de, bueno, pois de estrategias políticas nin de distintas visións, estamos falando da fina línea que separa a vida e a morte en moitos casos e que, polo tanto, bueno, nós desde o BNG sempre defendimos unha ambulancia medicalizada, pensamos que é o que garante, con diferencia, ademais, que esa línea entre a vida e a morte pois se decante do lado da vida e o que, bueno, responde, evidentemente, ao que é un sumatorio neses recortes de sanidade que existen no noso concello, na nosa comarca, falando de persoal, falando de aumento das listas de garda, etcétera, de supresión de especialidades, de promesas incumplidas sistemáticamente, chegan as eleccións, se vai facer, desaparecen as eleccións, desaparece incluso o orzamento que existía. Por lo tanto, aí vostedes carecen da máis mínima credibilidade para poder defender isto. E eu, ademais, estou agora vindo á cabeza, non o digo seguro, pero Eva seguro que o sabe mellor que a mí, eu creo que xa neste pleno aprobáramos unha... Sí, non? Sí. Aprobáramos unha moción nese sentido, porque eu creo, ademais, que fora... Eu quero non equivocarme, pero cando entrara no goberno, creo que o BNG fora a primeira... Bueno, entrara... Sí. Ves, estaba vindo agora a cabeza, xa presentáramos esta moción para dotar a Lalín desto, non? Ben, pois nada, o dito, non? Claro, estamos no de sempre, non? En clave local, eu estou convencido que vostedes queren unha ambulancia medicalizada, estou convencido que vostedes non son, a ver, como digo, bueno, non son de outro planeta. Vou non deixar aí para non querer que os nosos veciños teñan unha ambulancia medicalizada, pero, evidentemente, hai algo que se chama Partido Popular que non, e vostedes, por formar parte deles, son exactamente igual de responsables, non? Cando nos denunciamos que outra vez máis Lalín quedou sin esa ambulancia tan desexada, pois, bueno, a min cando me pasaron o tema, dixen, mi madre. E mirei, e claro, quedei máis indignado cando veíamos a hora de analizar concellos como se mencionou aquí, non? Que xa o dixemos nos medios no seu día, como Carballiño, non? Cunha poboación, con menos poboación, menos dispersión, un concello que desde logo ten unhas características moito máis favorables que a nós nese sentido, ou incluso áreas que se reforzaban como era Monforte, cun hospital comarcal. Fixádevos da situación a que nos condenan aquí, non? Por lo tanto, eu creo e estou convencido que estas cousas non pasan, ademais, só por declaracións institucionais, senón eu creo que a situación da sanidade no noso concello require de actuacións sociais, de reivindicación, de exixir, porque se botamos a vista atrás o que era a sanidade no noso concello fai 5 anos, non máis, non necesitamos ir máis atrás, e o que é hoxe, pois vemos esa cantidade de recortes brutal que se está aplicando, non? Por lo tanto, claro, eu non sei se isto é unha cuestión de causa maior do PSOE, de pedir esta ambulancia como mínimo, como decía a concelleira, ou, claro,
nos vamos a votar a favor igualmente, porque mellor eso que nada, pero entendemos que sería un parche, nos por eso dicimos se podían incluir o tema dunha ambulancia medicalizada, que desde logo lle daría máis cobertura. Nos, se non, presentaríamos a nosa moción para o vindeiro pleno solicitando unha ambulancia medicalizada, non? Por lo tanto, é curioso que incluso sin ter a medicalizada no novo concurso en ali non había nada, non se nos deu nada, nin medicalizada, nin desde logo a estándar, por chamalo así, non? Por lo tanto, é a situación que hai. Moitas gracias, turno para Compromiso por Galicia. Bueno, nos imos a votar tamén a favor desta moción porque afecta a calidade sanitaria deste Concello e tamén porque os traballadores das ambulancias daqui de Lalín manifestáronnos a súa impotencia porque son a cara visible moitas veces como os que chegan aos domicilios a atender e cando chegan con retraso a impotencia das familias de que teñen unha persoa que está nun estado de salud deplorable que ten que acudir ao hospital, entonces esa impotencia que teñen de non poder chegar. Neste último concurso non aparece reflexado nada de que haxa ninguna ambulancia mecanizada, nin que vayan a dotar de máis ambulancias, co cual é unha eiva, e sí que pon de manifesto a política sectaria que está a practicar a Xunta de Galicia, tal e como reflexaron os outros dous grupos, que nos concellos nos que goberna o Partido Popular son máis benevolentes que nos concellos que non están gobernados por eles. Moitas gracias. Den ao turno Partido Popular, Eva Montoto. Bueno, bo día a todos. Eu vou ir respostando un pouco, o sea, vou ir comentando máis ou menos caso por caso. Primeiro dirixome ao Partido Socialista, que foi o que presenta a moción. Para min, como ben apuntaba o concelleiro Paco Vilariño, o 29 de outubro do 2018 trouxose esta mesma moción. De feito, se a miran un pouquiño, poden ver que incluso se fai referencia a que nos últimos meses son varios os casos nos que a demora levantou protestas veciñais, fora por uns casos que houbera concretos a finais do verán pasado. Entón, para min, o único que se lle fixo foi añadirlle un párrafo o que denota a que se dedicou o Partido Socialista en tema sanitario durante estes 4 anos en Lalín, e vexo que a tónica vai ser a mesma. O único que se fixo durante estes 4 anos foi ceñirse a presentar mocións deste estilo e mandalas sin facer ningún outro tipo de xestión. E eu, desde o outro lado, criticaba que isto se fixera así. E penso que cando pasamos agora a este lado é o momento de traballar. Como ben decía Paco Vilariño, eu creo que isto non se trata de declaracións institucionais, senón que se trata de feitos. E eu acabo de entrar como concelleira e espero estar á altura das circunstancias e demostrar que se pode facer moito máis que o que fixo un compañeiro meu que tamén é enfermero pola sanidade e polas emerxencias do que fixo coa tripartito nestes 4 anos. Eu dicirvos, por un lado, quero unirme á transaccional do BNG, era unha das cousas que vos iba a propoñer eu. Eu creo que, aínda que o Partido Socialista di que non a necesitamos ou que non a debemos pedir, como se dixo nas declaracións que saliron en prensa, de que vostedes non propoñían unha medicalizada que lle chegaba ca RTSU, eu penso que temos que ter aspiracións a máis e que hai que loitar polo máximo para os nosos veciños, aínda que logo a mellor se consiga menos. Creo que o primeiro é pedir, máis que reclamar, porque vexo que seguimos coa mesma tónica de atacar os conselleiros aos que temos que solicitarlle algo. Eu creo que deberíamos cambiar ese primeiro punto e solicitar a Consellería de Sanidade o aumento dos recursos, en este caso, poñer unha ambulancia medicalizada ou unha RTSU, ou se queredes deixalo só na medicalizada e se algún día se chega a negociación, que eso esperemos, poidamos, en todo caso, conseguir a RTSU, pero aspirar ao máximo para conseguir o máximo que poidamos. Eso por un lado. Por outro lado, expliqueillo ao seu compañeiro, a Nicolás, desta mesma moción, o punto número 2, exixir a Consellería de Sanidade a recuperación inmediata da ambulancia convencional de apoio. Expliqueillo a ele e vexo que uno non entendeu ou o que quere transmitir á sociedade é outra cousa. Esa ambulancia, como ele bon, é unha ambulancia convencional, que é unha ambulancia non asistencial, non pode levar unha persoa
con un problema urxente que poida ter que ter unha atención durante o trayecto. Era unha ambulancia que tiñamos cos GES, con protección civil, e unha ambulancia de clase 1 que deixou de habela porque pasou o uso e agora a legislación cambiou e nós non temos persoal cualificado para usala. Pero eso non significa, isto o que quero dicirvos é que non podemos exixirlle á Consellería de Sanidade cando eso era un recurso que non pon a Consellería. É un recurso que pon o Concello de Lalín, donde o seu antecesor, Nicolás González Casares, estuvo durante 4 anos e non fixo nada. E máis, eu quero ser prudente, porque non sei o que me vou encontrar. O que sei é que fai 3 semanas me encontrei coa situación de que o convenio dos GES leva sin actualizarse, estamos sin firmar o convenio dos GES desde xaneiro deste ano. Esa é a prioridade que se lle dan ás emerxencias. Repito que quero ser cauta porque non sei que trabas me vou encontrar polo camiño, pero o que si podo asegurar é que desde que cheguei a este outro lado, a de concelleira de goberno, vou intentar traballar para demostrar que se pode facer máis do que se fixo durante estes 4 anos. Co cal, eu o que vos pido é, se se pode poñer arriba do solicitar a ambulancia medicalizada, no punto número 2, eliminalo, porque estamos pedindo algo que non corresponde á Consellería e que, polo tanto, debería de estar un pouco máis informados. E, por último, incluso, se queredes manter o terceiro punto, pola miña parte non habería problema, porque eu teño claro que este no Partido Popular, aquí ou alá, teño claro que hei de defender as emerxencias e os pacientes de Lalín e de todo Galicia. Con lo cual, se temos que mandarlle con ese terceiro punto, eu, pola miña parte, estou totalmente de acordo, o Partido Popular está de acordo e así o transmitimos e o seguiremos transmitindo ao conselleiro en todas as reunións que teñamos con el. Moitas gracias. Turno para... Claro, a proposta é, no punto número 1, solicitar que a ambulancia sexa medicalizada e no... Se non é medicalizada, ya antes se pode resolver... Vale. O personal, non digo xa Nico, nin o enfermero, o personal que traballa todos os días ali, nós de momento con unha ambulancia máis, se é medicalizada ou non, arreglámonos. Entonces, eu sei que o outro vai ser moi complicado, entonces as dúas cousas... Eu entendo iso e pola miña parte podese poñer unha ambulancia medicalizada ou outro recurso RTSU. E logo negociaremos para intentar conseguir o máximo. O número 2, eliminalo, porque non é unha exixencia á Consellería, porque non é competencia da Consellería. E o número 3, aínda que é un pouco atacándolle, eu creo que podemos mantelo. Intervención do PSOE. O tema da ambulancia medicalizada, eu creo que dixen que aspiramos obviamente a unha ambulancia medicalizada, modificámosla sin problema ningún. En caso de que non cheguemos á ambulancia medicalizada, pois mínimo un RTSU. Eu creo que eso xa o dixen antes. E o que lle dixo a Nicolás, pois eu non son Nicolás, son Alba, entonces, pois, nada máis lle podo decir. E do segundo, se temos que eliminalo, pois eliminámoslo, e o terceiro, pois estamos de acordo. Ben, Partido Bloque Nacionalista Galego, perdón. Non, me alegrame moito escoitar a intervención que tivo a concelleira, que recollo que pedíamos, e se o PSOE o asume, pois perfecto, e parabéns. E intervención de compromiso. E intervención da concelleira Ana Montoto. Nada, simplemente por puntualizar, eu decía que na prensa, pero non, é máis, especifico na propia moción, cando fala do libro de infamia do PP, donde non é da infamia, sino que queremos chegar a eso, o sea, son propostas ás que queremos alcanzar, poñen claramente que propoñíamos a dotación de unha nova ambulancia medicalizada do 061, algo que nin tan siquiera se propón por este grupo. Entón, eso é o que pon a súa moción, eu ciñome ás súas palabras. Ben, algunha... Votamos entón, César, como secretario, como facemos a votación? Votámosla xa directamente ca enmenda ou votamos primeira enmenda? Non, temos que votar a enmenda que tiña que estar aquí ao comezo do debate do escrito. Sí, non, o sea... Como que ten que estar aquí? A enmenda para ir moche, claro. A relación... Ben, vamos a votar a emenda do Partido Popular á moción do Partido Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Apróbase por unanimidade. Vamos a votar agora a moción en sí, co contido desa moción, co contido de... A emenda propuxo primeiro
o Bloque colleu o guante tamén, vai dicir, eu xa non a propuxen porque xa había proposto o Bloque, é dicir, entonces creo que é unha emenda na que estamos todos os grupos de acordo. Bueno. Cristóbal, esta é unha moción que nin Cristóbal, non é así, esta moción nin a traballastes, é a mínima que presentastes hai uns meses, igual de cargada de bombo, non a traballastes nada, por eso ocurre eso. Sí, claro, por eso... Pero por que contas mentiras? Ti que sabes o que dixen Almuñez? Tu veches ti comigo diante? A prensa non saiu nada. Hombre. E se non trae aquí escritos ou trae algo. Pero vamos a ver, mire, eu desde logo que non vou a ir falar con o conselleiro e a gravar a miña conversación co conselleiro. O mellor se cadra vos sodes capaz de facelo, eu non. Pero se eu que lle pido eu que non, eu non. Eu seguroche que non. Eso non se pode decir que é un secreto. Pero como non se vai poder decir? Pero estamos de broma. Mire, vostedes sempre quixeron fazer ruído, alá vostedes. Vamos votar o fondo da moción con esta modificación. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Aprobase por unanimidade. Imos co punto 19. Moción do PSD e PSOE para declarar como actividade de especial interés municipal a gandería extensivo e ecolóxica varias actividades de interés sociales e infraestructuras de recarga por mobilidade eléctrica. Bien. Ben, ten a palabra o portavoz do PSOE. Vamos a retirar esta proposta, porque non expón ben o que nós planteamos cas enerxías... Menos mal, Román, menos mal. Non expón ben o que nós planteamos... Porque lucíaste neste pleno, Alégrome de verdade, alégrome a isto, porque eu non é que sepa moito, pero de renovables algo sei, E entonces... Non por listo, sino por experiencia. E entonces, como non nos pon ben e temos claro o que queremos, inmediatamente a vamos a corrixir, cando digo inmediatamente a vamos a corrixir inmediatamente, e vámola a plantear, bueno, para o próximo pleno, non sei se é planteamento de urxencias... Bueno, entón retírala, non? Bueno, por retira, presenta cando a teñas preparada e listo. Porque o fondo non traslada o que nós queremos dicir nesta moción. Creo que as enerxías limpias son enerxías que temos que aproveitar e, polo tanto, queda claro? Sí, queda claro, hombre, clarísimo, retírala, punto. Cando a prepares ben, pero podeches... Punto 20, que imos alá co punto 20 que non é sin tempo. Moción do BNG relativa ao mantemento da elección democrática dos pedaños do Concello. Ten a palabra o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Eu volvo pedir algo que pedí na comisión, que creo que é o máis lóxico e por iso hai comisións. Vai haber eleccións alcaldes de barrio ou non? Ti tes unha moción, defenda a moción e nos contestaremos. Hombre, só faltaría que antes de empezar a falar ti, che diga eu que vamos dicir nós. Ti defende a tua moción, logo hai un turno de intervención, o PSOE... compromiso e intervimos nós. Podemos votar xa, se nos convences, votamos xa a favor. Se non nos convences, en contra. E se non convences nin deixas de convencernos, pois non votamos, abstémonos. Hombre, como vamos empezando a falar queres que che vagamos dicir a nosa intención de voto? Hostia, bueno, eu de verdade, a ver, sí. Eu entendo que o lóxico é que unha comisión... Tes un problema que... Non, teño moitos, pero... Tes un problema que... Vamos a ver, é unha moción, ti defendo o que queiras, e nos diremos o que estimolo oportuno, faltaría máis. Ten unha comisión informativa, cando se pregunta, e vostedes que van facer como goberno? Nos reservamos para pleno, é lóxico. Esa contestación, si lle damos nós... Ese é o que facíades vos, vamos a ver, por favor, Teresa Varela, que presidías as comisións informativas. O 90% das veces dicíades nos reservamos para o pleno, sí ou non? Solo dime eso, sí ou non? Non, eu solo presidía a Comisión de Facenda. As que presidías ti, cando había unha moción nosa e as tiñades vos dicíades nos reservamos para o pleno, sí ou non? O debate para pleno, sí, pero cando preguntastes o debate para pleno, e ali estímonos. Pero para que valen as comisións, pregunto? É unha boa pregunta. Cando se cambie o ROF, faremos esa alegación. E o Bloque Nacionalista Galego, cando cambie o ROF, poderá presentar, bueno, non pode presentala, pero no tempo mellor pode presentar unha alegación e podenlle ter en conta. O ROF hai que cambiálo, é certo, as comisións informativas non valen para moito, pero eu que está aí a norma. Claro que hai que cambiálas. Que se vostedes van facer eleccións alcalde de barrio... Mira, a mitad do que ven aquí podías haber solventado nas comisións informativas se foron operativas, pero por iso hai que cambiar o ROF, levamos loitando por eso 8 anos, por menos eu. A miña pregunta básica, se vostedes van manter as eleccións alcalde de barrio, eu retiro a moción, senón defendo, é unha cuestión así. Non, vostede defenda. Defendo, vale, logo xa me contestou. Pois non era tan... Claro, é que non será tan anómalo
que eu faga esta pregunta e vostedes, efectivamente, pero es que o outro día foi un auténtico Ti boxeo. convénceme do que queres dicir na moción. Eu son incapaz de convencelo, pero, bueno, a verdade é que mantiña algo de, bueno, pois de esperanza que en retirala se vostedes mantiñan, pero xa vexo que non. Entón, pois nada. Non dixemos que non, xa despois intervirei eu. Bueno, pois eu, en todo caso, vou facer unha intervención primeira e a segunda en outro sentido, entón. Mira, nada, nos vemos así, bueno, percibimos, o que acabo de escoitar tamén vai nesa línea, que vostedes non teñen pensado facer eleccións a alcalde, manter a estrutura que tiñan antes de, bueno, e que yo permite, faltaría máis, pero que, vamos, de pedáneos, non? Escollidos a dedo por vostedes, nós entendemos que cunha das cousas boas, con un funcionamento mellorable, faltaría máis, pero como concepto que é que nas parroquias escollan os seus representantes, e como nós, como BNG, ademais propoñíamos na campaña, non? Que era que non só había que manter iso, sino que había que profundizalo para que os alcaldes de barrio tiveran un papel máis protagonista, tiveran maior coordinación. Algúnes non, eso era só para algúnes. Os que eran do PP non. Bueno, pois xa mo pon a huevo. Pois mire, aquí hai un concelleiro do PP que era alcalde de barrio e non creo... Pero se nin siquiera o chamaban, que teñen unha jeta, nin si iban a unha parroquia como a Moimenta, non chamaban nin ao pedaño, por favor. Non chamaban nin unha vez, nin dúas, nin tres. Non chamaron nunca. Para que o elixiron? Para ningulealo? Mire, por favor. Eran vostedes o goberno, pero non era vostedes solo, eran todos. Os pedaños que non lle caían simpáticos porque sabían da súa afiliación política, non lles facían nin puñetero caso. Esa é a realidade que nós non queremos, obviamente, cometer ese erro. Podo falar? Cando interrumpa, espero que non se enfaden. Vamos a ver. Entón, claro, non sabía unha cuestión, que efectivamente non dirixíamos os alcaldes de barrio, presentábase quen quería, e nuns sitios había alcaldes de barrio que ideolóxicamente non eran de ninguén, outros que eran de algún partido, e moitos, por certo, ou varios, que eran do Partido Popular, e non por eso se deixaron de elexir, nin se lle montou desde a institución. Só faltaría. Non, é que vostedes están negando isto, só faltaría. Como que só faltaría? Vostedes están negando esta realidade. Nos non mirábamos, desde logo, e era evidente, por cuestións obvias, que esas eleccións nas parroquias pois, vamos, desde logo BNG non lle iban beneficiar, por motivos obvios, non? E frente a iso entendíamos que era unha promesa e unha idea de sempre, da oposición, de sempre do BNG, e entendíamos, e coincidimos todos os que configuramos ese anterior goberno, que era moi importante leválo adiante, non? Así se fixo e eu entendo que con máis luces que sombras, non? Insisto, con cuestións a mellorar. E máis, vostede di que non chamábamos algúns dos seus, non, é que algúns dos seus foron auténticos talibanes, pouco lles importou, e non falo de Pepe, que conste, cuidado. Todo o contrario, que eu tiven con ele, ademais, unha correcta relación, penso. Digo para que quede claro. Pouco lles importou o que pasaba na súa parroquia ou que tiñan, desde logo, que mellorar, senón actuaron como auténticos talibanes do seu partido, non? Con algún caso que era, desde logo, sangrante e que ainda a día de hoxe non me explico como non foi cesado. En todo caso, eso é a cuestión e é respetar unhas regras de xogo das que nós nos dotamos, insisto, independentemente da cor política. Por tanto, entendemos que volver para atrás, volver a ter comisarios políticos nas parroquias, desde logo, e volver ao pasado, que esos comisarios políticos, ademais, non é que garantían a extensión do que era a figura do goberno nesa parroquia, senón que garantían que nesa parroquia non houbera ningún tipo de movimento, nin de demanda, porque eran, ademais, moi ineficientes, e non porque e non por ser así, senón porque, obviamente, era a estrategia que tiñan, non? De que non se xerara nada alrededor desas dinámicas, e, polo tanto, entendemos que volver
a dar pasos no que significa a democratización e da participación dese concepto que ademais nos defendemos, que as eleccións e a participación dos cidadáns no noso Concello non pode estar limitado a limitarse a exercer o voto, depositar unha papeleta cada 4 anos no que se refire á política local, senón que precisamente temos que dotarnos de mecanismos que permitan unha maior participación, unha participación máis directa, unha participación que, insisto, que non é algo que veña neste debate, non sei se o propuxemos na campaña electoral como BNG, que profundice nesa figura dos alcaldes de barrio e se lle dotara de máis peso e de máis papel, e que, polo tanto, nos entendemos co que vostedes, e se non rectifico encantado, a idea que temos na seguinte intervención, que vostedes van volver ao pasado unha vez máis e que precisamente ese pasado non augura nada bo. Ben, turno para o Partido Socialista. Bueno, pues neste caso a moción é unha moción tamén que podíamos facernos tranquilamente, porque me parece que democratizar o Concello é o menos que podemos facer. Dar pasos atrás, pois concordo de que iso non é bom. No seu momento fixeron seleccións de pedaño e nós pensamos que deben seguir, iso ten que ser a tónica. De non ser así, pois claro, nós considerámoslo clarísimamente un retroceso, é dicir, iso que xa o alcalde vai elixindo os pedaños, creo que, non sei se é legal ou non é legal, xa me perdo aí hai versións de todo tipo. Aquí, concretamente na LIN, creo que hai unha ordenanza que o obliga a elixilos democráticamente. Por lo tanto, nós vamos a, creo que nos términos que o planteou Viñariño, o bloque, neste caso, por vamos a apoiar que el... Si hai unha ordenanza que regula. Bueno, non fai falta, neste tema non fai falta estenderse máis, é dicir, clarísimamente no mandato anterior, pois houve pedaños, cada pueblo elixeu a quen quixo, e con eso me parece perfectamente o que ten que ser e punto. Moi ben, intervención de Compromiso por Galicia. Nada, nós estamos tamén de acordo en que se sigan elixindo democráticamente os pedaños. Se non se fixera sería dar un paso atrás e coartar da liberdade das parroquias a hora de elixir os seus representantes para canalizar as peticións da parroquia ante o Concello. Entón, considero isto algo importante. E, como antes me citou a min, cando presidía eu as comisións e se preguntaba sobre algo concreto, sí que se respondía. Si non, claro que reservábamos o debate para pleno, pero fixámoslo todos os grupos cando presentábamos unha moción, basicamente porque, como nas comisións non hai prensa, pois non é tan interesante debatila. Pero se facía unha pregunta concreta, sí que se respostaba. Ben, nós no tema dos pedaños vamos facer aquilo que marque a normativa cando poidamos. Por lo tanto, nós vamos a votar a moción en contra. Ten algunha dúbida? En contra. E logo xa faremos o que estimemos máis oportuno de acordo cas nosas capacidades de traballo. Porque primeiro vamos a desatascar esta casa que as teñen vostedes manga por ombro. Isto é un auténtico erial. Teñen todo totalmente atascado, e despois faremos, orde do día desatascar isto que deixeme intervir, que cando eu interveño, pois teño todo o mesmo dereito que ten vostede. Mire unha cousa, e con respecto aos pedaños, o goberno vamos decidir o que facemos, vale? Así que non se preocupe, podemos facer outro regulamento e derogar ese, podemos cambiarlle algúns artigos, outros non, pero cando estudiemos, de momento non o estudiamos. E sabe unha cousa? Como que de momento non nos estudiamos, nos votámoslle en contra. Eso non quere dicir que non vayamos a facer elección de pedaños ou deixemos de facer. Xa o diremos cando nós o teñamos estudiado. De momento non nos estudiamos porque nos deixaron isto moi mal e temos outras prioridades. Porque mentre non saquemos pa diante, mire, eu mentre non saquei pa diante o presuposto é a auténtica preocupación desta casa porque senón non damos funcionado. E sabe unha cousa? O dos pedaños, non se preocupen que non vamos involucionar democráticamente, non teñan ninguna dúbida, pero permítanos facer, vostedes fixeron un regulamento e nós faremos o noso regulamento. Vostedes tiñan un e nós faremos o noso. E cando fagamos, critíquenolo. Se é máis democrático ou menos democrático que o de vostedes. Mentre non fagamos o regulamento, non, porque está un regulamento en vigor que, lóxicamente, nós imos cambiálo en todo ou en parte.
Ben, ten intervención, señor Vilariño. Moi ben, vanse cargar aos alcaldes de barrio. Non diga tonterías. Eso asegúrolle que non, A ver, se eu digo non diga tonterías, estaría alguén aquí xa ofendidísimo, insultóme, me faltou o respeto, non sei que. Eu, se se vota en contra dunha petición, como estamos facendo, entendo que é porque non o van facer. É unha cuestión de lógica fundamental, non? Estou pedindo que se escollan os alcaldes de barrio no noso concello. O Partido Popular vota en contra, di que non o vai facer porque sei que o Concello está paralizado. Bueno, de verdad, eu supoño que a súa estrategia, repetir 1 millón de veces, porque eu, de verdad, cando estaba formando parte deste goberno, é que me faltaba traballar. A ver se a excusa vai ser ese mantra que vostedes están repetindo constantemente para non facer nada, como estamos vendo nestes plenos, non? Co que fan, por un lado, é repetir o que fixo o anterior goberno e, por outro lado, desfacer tamén as cousas boas do anterior goberno, pero dedicarse a traballar en clave de futuro sí que non os vexo en absoluto. Por lo tanto, que terá que ver que este concello, non sei como di, que eu non coñeci nunca ese concello que vostede describe, e, por outro lado, negar que os alcaldes de barrio podan ser que nas parroquias os nosos veciños e veciñas podan ter os seus representantes, non? E eu creo que iso, bueno, pois é algo que evidentemente, claro, estes días está moi de moda o tema da cuestión ideolóxica, non? Cando hai debates que, bueno, parece que son ideolóxicos, se son, non sei, de esquerda, de dereita, dos nacionalistas, pero é curioso porque eu creo que hai debates que escoito estes días nos medios que eu creo que nada teñen que ver coa posición política ou coa ideoloxía política que se teña, senón coa democracia en sí, non? E, polo tanto, este é un deles, non? Eu entendo que para elixir alcaldes de barrio non hai que ser do bloque, nin hai que ser de esquerdas ou dereitas, senón que hai que ter un concepto participativo do que é, bueno, a organización e a participación dos nosos veciños e veciñas. Insisto, con casos que podíamos pararnos aquí, seguramente dos dous bandos, a mencionar, pero superando eso como concepto, entendo que foi algo importante. E máis algo contradictorio, non? Ver aquí nas bancadas un alcalde de barrio que vai votar en contra, tamén, bueno, se un caricaturista tivéramos aquí, pois vostede sería portada tamén dese traballo, non? É moi contradictorio. Ou ver como temos outro concelleiro, como é Avelino, non? Que lle manda unha carta aos alcaldes de barrio polo de Feiradeza, non? Onde están cesados, vostedes lle comunican que están cesados, pero despois vostede lle manda unha carta a cada un deles, onde lle manda os cartéis, verdad? E di, queremos contar coa colaboración que viña prestando. Estos efectos, remítolle uns cartéis do certamen coxitivo de que se puderan colocar nos lugares máis representativos da súa parroquia, ao fin de que a veciñanza teña coñecemento deste importante evento que se anima a participar nel. É moi curioso, non? Vostedes, por un lado, os negan, por outro lado, vostedes... Usted leu o regulamento? Non, mire, vostedes... Que aprobaron vostedes? Non, mire, eu si quer... Si, a que aprobamos nós, non vostedes. E si quere tamén, lle paso... Espere, non diga eso, porque, mire, tamén, para que se... Mire, evítelle un zasca a un concelleiro do seu grupo, porque igual que hai esa carta, tamén hai outra onde se lles informa do seu cese. Cuidado, cuidado. Mire, dice, o alcalde ou alcaldesa de barrio cesará o mesmo día que cesa o alcalde ou alcaldesa do Concello. E que o intunerá en funcións ata a elección ou nomamento do novo alcalde de barrio. Punto. Problema. Por tanto, están en funcións. Non, vostedes lle comunican o cese. A ver, é que eu non quero... Bueno, a ver, vostedes lle comunican o cese. E por outro lado lle envían, din, eu non os vou elixir, non vou contar con eles. Pero por outro lado lle envío unha carta para que fagan o traballo. Perdóneme, cando lle... Perdón, Pero, perdón, a ver, vamos a ver. Pero estou dicindo unha carta de cese. Pero quen comunicou o cese? Bueno, a ver, perdóneme, aquí o que firma decreto de momento son eu. Eu non cesei a ningún alcalde de barrio, a ningún. Bueno, simplemente o regulamento, non cesei a ningún, non como a vostedes, vostedes hai 4 anos e o fixeron, nós non. Nós non cesamos a ningún alcalde de barrio. Vostede, un concelleiro de vostede comunicoulle polo grupo de WhatsApp que teñen o seu cese. Punto 1. E se non o ensino agora mesmo. Mire, o regulamento... Punto 2. O regulamento... Pero déxeme falar, de verdad. O regulamento di claramente que estarán en funcións hasta a próxima nomeamento. Moi ben. Déxeme falar, por favor.
Entón, punto 1, vostedes lle comunican por WhatsApp ao grupo de pedáneos que están cesados. Punto 2, un concelleiro de vostedes envía unha carta como concelleiro coa mellor das finalidades que el busca seguro que lle traballen os alcaldes de barrio para un certamen que el organiza e que tivo a sorte de gañar un premio, por certo, e que é o problema. E tres, hai outro a maiores que non os vamos elixir, non vamos contar con vos, pero por si acaso, eu mando a carta e traballade. Mirade, os alcaldes de barrio non son contra ninguén, e desde logo, eu creo que para este Concello, pois, bueno, pois, como tamén penso que non gaña un só voto, quero dicir, pois este era un debate moi que tiñamos na oposición. Cando gobernemos, facemos alcaldes de barrio. Chegamos, fixémoslo, e non pense, eu son dos que pensa que non deu un só voto. Pero, máis que en cuestións partidarias, son dos que creo que é moi importante asentar iso. Moitas gracias. Segundo turno para o Partido Socialista. No es en este tema brevísimo, es decir, está claro que os que estamos aquí, os principios son demócratas, eso está claro. Uns, ao mellor, pois, loitamos xa en outros tempos para conseguir a democracia e outros, ao mellor, non nacionales. Pero os principios son eses. Por lo tanto, todo o que sea avanzar en estes términos e todo o que sea retroceder, pois para nós vai ser causa rebelde. É dicir, se mañá un collo o señor alcalde decide sustituílos a todos e elixir un por un a dedo, pois sabe que vai ter un problema. Que o pode fazer? É posible. Eu non digo que non o pode fazer, pero sabe que vai ter un problema. Pero cada un os problemas ou solucionas ou buscos, como mellor lle conveñen. Eu non vou adornar nin moito máis este tema, porque non ten ningún tipo de adorno. É dicir, hai que elixir a xente democráticamente, como se fixo, creo que con bons principios, o goberno saínte. E iso é o que quero xa xente. E a xente, Crespo, está claro. Señor alcalde, elixe sempre os mellores. Está claro. Está claro. Aplique o seu reglamento. Non nos cuestionen entonces a nosa elección. Eu coincido con vostede, que a xente elixe sempre os mellores. Vostede ten minoría de votos, non se equivoque. Ten maioría, porque ya dá unha lei, pero ten minoría de votos. Ah, claro. O sea, cando me convén, dá má lei, e cando non, non. Ah, claro, porque os votos que non quitaron concelleiro eran seus, verdad? Os votos que non quitaron concelleiros eran de ustedes, verdad? Vostede aquí tuvo toda a suerte do mundo. Por favor, seamos serios. Seamos serios, vai inventar agora a pólvora. Nos ganamos legítimamente como... Non estamos discutindo a legalidade. Pois xa está, pero parece que ten que repetilo só cando lle convén. Sí, hombre, de repetirino sempre que me conveña, claro. Repito, pois mire, durante 4 anos temos maioría absoluta. Un voto máis que ustedes todos xuntos, vale? Xa lle queda claro. Compromiso ten a palabra. Nada, nos, estando no goberno, estábamos os 4 grupos, como ben dixo Paco, de acordo en que se elixiran democráticamente, e así se fixo, creouse ese regulamento. Se ustedes souberan preparado este punto, ou veran, se non están de acordo ca moción, ca que compartimos totalmente, pois propoñer algunha emenda ou facelo. É dicir, non vir aquí a decir que nos como un pouco de campeóns, é dicir, a ver, aquí está unha moción, é dicir, bueno, pois vamos a... Isto hai que emendalo en este punto ou non estamos de acordo en isto, non decirnos non é prioritario. A democracia é prioritaria en todos os ámbitos, entonces tamén no rural. Tamén me parece pouco elegante que se votara o concelleiro do rural saínte dese grupo e se siga usando o mesmo grupo, é dicir, era un teléfono do Concello, sí, estamos todos de acordo, pero que se siga usando ese grupo que foi creado, é dicir, é que se pode facer, porque el, aínda que... Deran vostedes de baixa, cando se foron tanto estuveron en funcións, mira que fácil é, crearon vostedes porque non deron de baixa. Claro, pero estou dicindo que é pouco elegante pola súa parte non dar a formatear ese teléfono e que se cree un novo grupo. Perdóneme, vostedes en funcións sabían que estaban perdidos, que íbamos a salir nós. Por lo tanto, tuveron... Perdidos non estamos. Bueno, perdidos sin andas ahora, pero me refiro... perdidos sin andas ahora. Pero sabían vostedes que non iba a gobernar. Por que non o deron de baixa, que era o correcto? Nada, mira, como aludín xa o concelleiro... Non se preocupe, veña, está todo claro, veña, vamos a votar. Mire, señor Vilariño, eu remato dicíndolle que nós imos facer cos alcaldes de barrio aquelo que nos parezca máis correcto. E vostedes van ter a oportunidade de poñer o seu punto de vista, cando nos digamos que o que imos facer nós. Mentres tanto, deixenos gobernar nós, están doentes, non levamos nin 100 días, están doentes, pero queren que resolvamos en 100 días o que non fixeron vostedes en 4 anos. Tranquilidade, quedanlle 4 anos, son moi largos, reláxese, quedanlle 4 anos, son moi largos, reláxense, senón non chegan vivos alá, fágame caso, reláxense, deixenos gobernar
estén tranquilos, ainda non pasaron 100 días e xa queren que resolvamos o mundo mundial, xa queren que poñamos unha ambulancia medicalizada, queren que resolvamos os dos pedaños. Tranquilo, cando nós digamos o que imos facer cos pedaños, critíquennos, mentre deixenos fazer a nós. Nós votamos en contra isto non porque non estemos de acordo, non estamos de acordo con que usted nos impoña o que hai que facer. Nós vamos facer o que estimemos oportuno. E cando digamos o que imos facer cos alcaldes de barrio, vostedes están en todo o dereito de criticarnos e dar a súa opinión, de facer unha proposta para melloralo, etc. etc. Así de sinxelo. Mentres tanto, deixenos gobernar. Estén tranquilos que non pasamos nin 100 días e temos que apagar outros lumes. E cando veña isto, e o propoñamos, señores, cos alcaldes de barrio imos facer isto e isto e isto. A partir de aí, critiquen o que queiran, que están no seu dereito. Mentres, deixennos respirar, que están moi comprimidos. E reláxense, que ven o bravo aí por diante. E queren que arreglemos todo, hombre. Eso non quere decir que nos vamos a facer, tranquilo, non estudiamos ainda dos alcaldes de barrio, vamos a estudiar. E cando estudemos, decimos, bueno, imos facer desta maneira, desta. Estén tranquilos que imos facer algo cos alcaldes de barrio. Non teñan ninguna dúbida, pero deixen respirar, deixen respirar. E, por certo, con respecto a ese grupo de WhatsApp, se é dominio do Concello, tal e como pide a Concellera, deno de baixa inmediatamente. Primo, e quen é o que leva eso? Quen escribe neses grupos? Moi ben, pois deno de baixa inmediatamente, porque é o que pide a Concelleira e eu estou de acordo con Teresa. Que o den de baixa inmediatamente, non den explicación, estou totalmente de acordo ca Concelleira. Ese grupo non existe, polo tanto que se dé de baixa. É que se non que creen un novo, non que utilicen un teléfono... Estou totalmente de acordo con vostede, que se dé de baixa ese grupo inmediatamente. E gracias. Moi ben. Vamos a votar con esa condición. Tranquilo, que voulle dicir o que imos facer e pode facer a alegar. Eso xa dicía eu. Votos a favor? Bloque Nacionalista? 9. Abstencións? 8, perdón. Abstencións? Non son 9. Perdón. Pero eles son 10. Que falta... Vale, é que non. Perdón. Votos en contra 8, abstencións non hai, en contra nos 11. Imos ca seguinte moción, punto 21. Di que traballamos pouco, señor Balino, vamos con 21 puntos, 2 plenos, nun mes, 2 plenos, 21 puntos, e de outro día 31. Parecelle pouco. Moción do BNG relativa á defensa da continuidade da penetración da rúa principal Joaquín Loriga. Bueno, eu, de verdade, digo, vou empezar polo que vostede rematou. Nos, moi lonxe de estar doentes, estamos moi relaxados, e precisamente as únicas mocións que metemos para este pleno pois é cuestións que evidentemente entroncan co que ten que ser ao longo do mandato, pero como dixemos que nos imos respetar esos 100 días, agás en cuestións evidentes, claro, que vayan, escoíteme. Claro, o que vostede non pretenderá é facer o ridículo padre que están facendo co peche da rúa principal e que nós teñamos que agardar 100 días. Pois son conceptos distintos, entón os traemos. O tema dos pedáneos igual, pero se se fixa non fixemos ninguna moción noutro sentido e, por tanto, até despois de setembro así o faremos, non máis que respostar a actuacións que vostedes fagan que non estemos... Fai falta maioría absoluta. Eva, tens que esperar, porque para as urgencias fai falta maioría absoluta. Eva, se tens que marchar é igual, ten igual, e se é... Sígame, sí. No, pero tenes igual. No, pero hai que ter maioría absoluta. Para a urgencia, digo o secretario que hai que ter maioría absoluta. Entón non é cuestión de que ganemos a votación, ganámola, pero non temos maioría absoluta. Salvo que vostedes voten a favor das urgencias todas. Pero que carallo, pero estivemos con un tránsfuga allí de... Exacto, non sabemos a urgencia porque tamén lle digo que tuvemos unha chamada telefónica dicíndonos por parte de Secretaría que nos iban a dar todos os expedientes que viñan por urgencia en formato papel. Eu como voceira non recibí ningún a estas alturas, co cual non sei cales van vir por urgencia. E iso foi unha chamada de Secretaría na que nos dixeron que ao inicio do pleno tiñamos en formato papel todos os expedientes que viñan por urgencia. Sí, creo que sí. Bueno, acabamos coa moción de Eva.
Eu creo que é mellor que esperes. Ou se non vai ao ambulatorio e volve. Vale, vale. Continúa, Paco. Bueno, a ver, Eva, eu busco a ver, eu non teño problema se causa en buscar a fórmula de que podas marchar, como queixas. Non, quen queda. Ahora, en teoría, debe ir rápido o pleno, tampouco non ten. Pero non tedes 5 de urxencia, é que digo... En principio hai 3 por urxencia, porque en principio había solamente un, e despois había 2 máis que estaban... Eu aquí por urxencia temos 4, non? E vos presentastes unha moción por urxencia, Paprado, que xa vos vale. En 4 anos non fixestes nada e agora en 4 anos presentastes unha moción por urgencia fora do orden do día. Paprado, vale. Como? Sí, continúa, por favor. Sí. Bueno, pois nada, esta moción é evidente, non? O BNG precisamente nesta campaña electoral decía que, bueno, presentaba un proxecto do que se refire a humanizar o noso casco urbano, non? Un proxecto moi ambicioso, no que, desde logo, bueno, é un concepto de entender cal ten que ser o protagonista e actor principal no desarrollo e organigrama da ocupación do espazo público, pero, insisto, como digo isto, do concepto que o BNG ten... Entón, casi collemos la da pérola de primeira. Veña, continúa. Hostia, é verdade, hostia. Pero o problema é que isto toca agora xusto, despois desta moción. Podeches ir un pouco antes, cara, ayuda. Hai que mirar os plenos como están. Non quedamos. Ti pidíxeme un receso ás 2. Eu non dixen nada. Pero o secretario decideu el, non o decidín eu. A ver, o secretario propúxome facer un receso ás 2. Paramos se queredes. Podemos parar, pero agora pouco queda, Presidente, falamos 10 minutos e vía, máis dá. Total que máis non... Teño comida familiar, creo que é evidente, Eva, supoño que tamén é mellor buscar outra fórmula, é dicir, se nos deran a copia dos expedientes que veñen por urgencia, pois votar a urgencia dos expedientes ou algo. O que nos pasou a nós, eu fui unha comisión informativa na que tiña 2 puntos, e chegamos ali, e logo chegaron 7 ou 8 máis. Como faciades vos? Como faciades? Bueno, eu non sei se faciades. A ver, damos, e logo. Sí, dai. Dai. Bueno. E agora aquí non sabemos o que temos, nin se... Eu xa acabei, non falo para que votemos. Non, é broma. Vamos a ver. Nada, a cuestión cal é, pois nada. Saberedes o que teñamos reglamento, iderme torear e decides. Non torear, non decides. Os que veñan fora dos días, pois pregúntalle do compromiso que presentaron a moción por urgencia, pregúntalle. Bueno, pois moi ben, pois nós temos 2 como mínimo. Nós temos 2, non hai, eu non teño máis aquí. Non sei, sabe o secretario. Nós temos o da pérgola e malo das festas de Lalín, porque as festas de Lalín... Claro, pero estes son os que hai, en teoría. Pero é que pode haber calquera grupo pode presentar por urxencia. Continúa, Paco Vilariño, continúa. Gracias. Bueno, vamos a ver. Pero non quero parar, César, porque estamos acabando. Non, María, pero a xente ten que saber. É dicir, aquí todo Dios... A ver, o que beneficia a un perjudica a outro. Teresa ten a festa da casa, vale? E Teresa non quere parar o pleno porque non lle interesa, vale? Entón, aquí, o que non podemos é ter todos. Un quer ir a un sitio, outro quer ir a outro. Eu propuxen cambiar este pleno. Non me deixastes. Porque se vos propoñedes cambialo na primeira reunión de voceiros porque xa sabíades que cadraba o último venres de mes, o que non podedes chegar e ainda por riba darnos plantón á reunión de voceiros nas comisións, Pero vamos a ver, pero cambiar, que tiña que ver eso, que antes das comisións, que tiña que ver con cambiar o pleno do 26 po lunes. Tiña que ver algo. Nunha reunión ali de voceiros,
En fin, vos continuade, agora xa estamos aquí o 26, agora xa estamos, e temos todo o tempo do mundo. Venga, continúa. Ah, non? Queres que vos diga? Podo... Gracias. Nada, fai media hora decía que a proposta e o concepto de Negas sobre o que ten que ser, humanizar e ocupar espazos públicos pola xente e non polos vehículos, pois era unha proposta coñecida, unha proposta ambiciosa que nos fixemos nas eleccións, pero que, como digo isto, digo que tamén o que nos ocupa dista moito dese modelo, non? Senón que estamos falando do que é un máis que humilde peche de dúas rúas, nun caso de media rúa, no que é ao longo da fin de semana, non? E isto é o que estamos discutindo. Aquí non estamos discutindo modelos agresivos, por dicirlo así, a hora de implantar unha peatonalización ou unha humanización das rúas, senón que o que se fixo foi, e nos defendemos evidentemente con resultados moi positivos, facer este peche ao longo das fines de semana que xerou importantes dinámicas e, sobre todo, mellorou a calidade de vida dos veciños e das veciñas, non? Ben, fronte a isto vostedes chegaron, resultado de, aí sí que chegaron doentes, collendo as súas palabras, co coitelo entre os dentes, e dixeron, pois, vamos, incluso chegando o esperpento, polo que me contan, dunha rolda de prensa de vostede cunha concelleira, onde vostede marca as prioridades e a concelleira non para de repetirlle que hai que abrir a rúa en varias ocasións desa comparecencia. Nese sentido, entendemos que, ademais, é unha medida que non só nos volve ao pasado, senón que é unha medida na que todos perdemos, e é unha medida, ademais, que incluso no seu partido están a favor dela, non? Hai moita xente do Partido Popular que a min, desde logo, me ten dito que un grave error abrir esa rúa, porque, ademais, non é incluso unha cuestión de concepto, que tamén é unha cuestión de que facer espazos, e, ademais, con actuacións que hai aí pendentes, verdad? Porque seguramente por iso queríamos actuar nese sentido. Cando queres mellorar zonas non basta só con pechalas, senón que tens que facer as actuacións, non? De iluminación, arquitectónica, etc., de mobiliario tamén, que fagan que ese sexa un espazo para ocupar pola xente que sexa atractivo. E máis, as zonas peonís, é unha cuestión de respeto. Continúa, que escoitamos perfectamente. Sí, claro, pero estar falando aí, se queredes facémolo con os que vayan fora a falar, que o que falo... Pero se van fora o secretario, teño que parar o pleno. Se queres que paro o pleno, paro. A ver, xa vos faremos un regulamento, home, non vos preocupedes. Que dalle co regulamento, que non? Home, claro. Isto que pasa, mira... Aí va, blimba, documentación... vamos a ver... E agora vamos votar algo que non temos nin tempo a ver. Claro, isto que pasa... Sin dar, cando chega o momento, pois dase. Pero é o que pasa, e agora nos dan isto, non tivemos tempo a verlo e temos que votalo. Pois isto é o que hai. Non te levantes do sitio, me fai un favor. Continúa, Paco. Gracias. Xa non sei onde iba. Bueno, en definitiva, que incluso falaba que esas actuacións que conlevan, ademais, e hai comprometido gasto e proxecto nas mesmas, non? Para facer ainda máis atractivo o disfrute de espazos públicos para o conxunto da cidadanía, pois parten, que hai que facer ese aposto que vostedes propoñen en volver ao pasado e, sobre todo, a un pasado nun concello como o noso que, desde logo, se de algo carece é de zonas para disfrute da xente. E tamén, digo, nós entendemos que é un error porque moitas veces se fala, non? E Pontevedra, non sei que, cada concello ten que ter
ten que ter, en función ás súas características, ten que ter e diseñar o seu modelo de convivencia da xente. E entendemos que aquí, ademais, danse as características evidentes para facelo. Nos entendemos que en Lalín non existe problemas de estacionamento, temos a 2 minutos do centro 2 espazos públicos habilitados ao respecto para o mesmo, temos áreas de reparto a 4 minutos con extensión enorme para poder estacionar e temos un parking gratuito en certas horas que agora entendo que vostedes o van estender a 24 horas e, polo tanto, van facer que ese parque non valga para nada se levan adiante o que prometeron. Polo tanto, agardo que non fagan unha vez máis o que anunciaron. Pero que, en todo caso, Lalín ten as características propicias para, xa non digo, para manter este corte 2 días ao longo da semana, senón para ter unha proposta moito máis global. E, ademais, por qué? Porque estas zonas que se habilitan suelen ser as zonas máis dinámicas en todas as vilas e en todas as cidades, as zonas que comercialmente teñen máis auxe, porque a todos nos é máis agradable andar ocupando espazos públicos onde temos seguridade, onde precisamente podemos estar tranquilos e non, desde logo, cederlle ese protagonismo de espazos públicos aos vehículos. O Concello de Lalín está sendo obxecto de debate porque estamos indo radicalmente en contra da dinámica que calquer concello da categoría que sexa, e calquer concello gobernado polo partido que sexa, colle. Nós estamos, desde logo, indo para atrás, insisto, nun modelo que é bastante pírrico respecto a estas zonas de disfrute, non? E, ademais, nada é casual, non? Nós, cando gobernábamos, fixemos o que é Pontendenos, a zona dos viños, non? Ese peche funciona evidentemente ben, porque lle dá esa seguridade, con unha, ademais, zona de estacionamento ao lado, con un tránsito, desde logo, ordenado, e tamén, no que se trata desta rúa, reúne exactamente as mesmas características, non? Por lo tanto, entendemos que sería volver para atrás, sería un error terrible, e, sobre todo, o que sí que é un error terrible é o que vostedes están facendo. Un día pecho, outro día poño unha colchoneta de festa de parroquia, outro día abro a medias. Eso é o que, desde logo, non pode ser. E, sobre todo, eso que entendemos que non pode ser o que vostedes, unha vez máis, evidencian que non teñen un proxecto para este Concello e evidencian, e está claro que non teñen un proxecto para este casco urbano e para que, desde logo, algo que vai, como decía antes, moito máis alá das ideoloxías, algo que calquer concello da categoría que sexa aposta por el, e algo que ten éxito en todos os lados, resulta que en Lalín non. En Lalín volvemos a dar todo o protagonismo aos coches, quitamos a xente dos espazos públicos e lle damos ese protagonismo aos vehículos. Por, desde logo, nós, como BNG, insisto, e sin pedir unha gran demanda que esta rúa e media, porque non son 2 rúas, se manteñan como mínimo, e eu aí xa yo dixen varias veces, e creo que debíamos ter con tranquilidade e con tempo unha reunión de voceiros, un grupo de traballo, unha comisión, o que se queira chamar, para, desde logo, diseñar entre todos o que é o noso casco urbano, para que precisamente estas cousas non sexan obxecto dunha campaña electoral, non sexan obxecto de uso perverso por parte de alguén, que direi na segunda intervención, e que, nese sentido, a xente non se lle negue esa posibilidade e convirtamos Lalín coa medida que vostedes adoptaron, fagamos un Lalín máis inseguro. Hoxe en día Lalín a fin de semana é moito máis inseguro que cando estábamos nós, e hoxe en día Lalín é moito menos atractiva a ese nivel, falando do que nos ocupa, evidentemente, que cando estábamos nós. Por lo tanto, insisto, reflexionen e non nos neguen a este Concello a posibilidade de disfrutar do noso casco urbano. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, pois este tema, creo que é un tema que afecta a moita xente, a maneira de vivir, na maneira de ver as cousas.
foi un dos temas que nos, como socialistas de Lalín, temos que dicirlle que nos fixo iniciar pois algunha petición que ao mellor, pois, como vostede di, dénos un pouco de tempo, eu teño que dicirlle, délle usted un pouco de tempo á oposición, e que usted á oposición non lle dá nin 4 días, apaleos por todos os lados. E unha das medidas é esta, cando, por exemplo, os placeiros nos dicen non é que nos mandaron, estábamos ali impostos e nos mandaron ás 8 da mañán e ademais preguntamos e dicen, non, iso agora, iso está aberto para sempre. Eu penso, señor Crespo, que neste tema que afecta a todas e a todos, que afecta a toda a veciñanza de Lalín, que afecta á seguridade. Os placeiros, dice. Os dos sábados. Bueno, os feirantes. Pero non é os placeiros. Non, de mercado de proximidade, vamos chamarlle así. Os dos sábados, mercado dos sábados. Efectivamente, que os pasaron ese mesmo día a Plaza de Iglesia. Gracias por a apreciación, que é moi importante. Entonces, ver que iso se fixo desa maneira, pois a verdad que eu supoño que comprendería que a nós nos encendera, porque seguramente a vostede tamén o encendeu, tamén o encendería. Hombre, ainda que despois moderou un pouco esa radicalización na maneira de actuar, pero todos xeitos. Eu penso que vostede non o ten claro e ten que clarificalo. Pero o que si está claro é que Lalín precisa un espacio libre de coches al menos 2 días á semana, como mínimo. Si tanto como lle gusta presumir, igual que a min, de o noso Lalín, de que somos os campeóns do mundo en prácticamente todo, Lalín precisa deso. Porque, inda que vostede cometerá a equivocación de abrilo, esperemos que non, estamos convencidos de que vostede non termina a legislatura de volver a abrirlle o espacio ás veciñas e a veciños de Lalín, como mínimo, xa lle digo, 2 días a semana. Do demais, hombre, nós pensamos que precisamos espacio de tranquilidade, de disfrute, etc., pero tamén para o comercio, e para o comercio, sempre que falamos do comercio, en este aspecto falamos da zona esa, desas 2 rúas, e, lóxicamente, eu tamén quero que se me entenda, eu quero falar do comercio de todo o Lalín. Pero, ciñíndonos esas 2 rúas, estamos convencidos de que no propio comercio non teñen as cousas claras. E, maioritariamente, o comercio está por a labor de manter cerrada esa zona aos coches, como mínimo, os sábados e os domingos. E permítame xa, por último, porque nos parece que vai ser bo incluso para o negocio, bo para a propia valorización de quen teña ali os negocios. E permítame, por último, dicirlle, e isto teño que respostarlle ao que vin nos medios de comunicación, porque non teño unha proposta clara do goberno do Partido Popular, pero, bueno, por o que vin nos medios de comunicación, falase de facer unha reunión, esa sí que o vin o día 1, falase incluso de facer un referéndum nesas zonas, nesas 2 rúas. Nos pensamos que de facer o referéndum debía o referéndum deixar que se faga a todo o Lalín, porque non estamos falando de... Pero eu falei dun referéndum. Sí, na prensa, eu vino na prensa, vale. Usted non falou... Como usted falan tanto por vostede, eu non tengo problema. Os referéndums ten que autorizalos outra... Claro, é que como falan tanto por vostede... Eu diría consulta. Igual se me interpretou mal, eu diría consulta, pero, bueno, é igual. É dicir, é igual. Noso que, se xa referéndum, o espírito é do referéndum. Consulta, como queire chamar, é igual, unha cousa ou outra. E, ademais, se é vinculante, pois deberá... Como vai ser vinculante? Como vai ser vinculante se o Concello ten potestade para abrir e cerrar calles? Se vostede a fai así... Hombre, claro. Como fixaste vos ca piscina. Claro, pero digo, no caso ser. Entonces, quero dicir que debera facerlle
a todo o pobo de Lalín, non só a esas dúas rúas que son as afectadas. Esa é un pouco o que lle queremos plantexar. Desde logo, nós estamos por a labor de manter as rúas abertas ás veciñas e aos veciños. Desde logo, moi en contra da súa actuación inicial, que eu creo que ofendeu a todo o mundo, a maneira de facelo, e diríalle que incluso que teña cuidado, porque eu, que tamén ando por aí igual que vostede, a xente cruza dun lado para o outro, rapaces cruzan dun lado para o outro, non saben se cerra unha, se cerra as dúas, se cerra as 9 da mañá, se cerra o día anterior, e ese é un pouco o que lle quería comentar. Moi ben, turno para compromiso. Nada, nos decir que estamos de acordo ca moción de que se siga mantendo a rúa pechada nas fines de semana, tal e como se viña facendo polo goberno anterior, e criticar ao goberno actual a falta de criterio, dicir, ti chegas e non sabes se te vas a topar a rúa aberta ou a rúa pechada, entonces é unha falta de criterio e de rigor, entonces despois de as promesas e de que fostes porta por porta dicindo que a primeira cousa que faríades cando chegades ao goberno é abrir a cancela, pois teñan vostedes un pouco de rigor e dicir, pois non o vamos a facer porque equivocámonos e consideramos que sí que se debe manter determinada franxa horaria para disfrute dos veciños ou que estimen oportuno, pero non cambiar o criterio e non dicirlle a xente nin cando vai estar a rúa aberta nin cando vai estar pechada. Moi ben, a nos poden nos acusar do que queiran vostedes. Ahora ben, desde logo que non nos poden acusar de que non temos proxecto para este pobo, como decía o señor Vilariño. Se algo temos é un proxecto para este pobo. Témoslo clarísimo, ademais. Estará acertado ou desacertado, pero nos proxecto para a LIN si temos, por rural e por urbano. Iso seguro. Desde logo que non tiñan proxecto eran vostedes, que andaban 4 gobernos como a pitos sin a cabeza, cada un polo seu lado. Vostedes sí que non tiñan proxecto. Nós sí temos proxecto. E temos un solo proxecto para a LIN. Un solo proxecto. Por lo tanto, outra cousa é que non lle gusta a vostedes, pero nós proxecto para a LIN sí temos. E con respecto ao das rúas, eu convoquei unha reunión, non só para explicar o da cancela, non. Vai ter moito máis enxundia, a mesma, e vai ser unha reunión para escoitar a veciñanza desas rúas que son máis afectadas, a súa opinión. E logo, unha vez escoitada a opinión da veciñanza desas rúas, tanto os negocios como os que non son negocios, porque está convocado todo o mundo que queira vir desas rúas, unha vez escoitados, como goberno que somos e responsable, tomaremos as medidas que consideramos máis oportunas. Non se preocupe vostede que nós temos meridianamente claro que eu queremos facer que a cancela, que eu que queremos facer que a peatonalización e que eu queremos facer que a calle Vencerao Calvo Garra, etcétera, etcétera. Nós temos lo clarísimo de todo. Outra cousa é que queremos escoitar aos veciños. Queremos escoitar aos veciños e despois, unha vez que os escoitemos, imos tomar unha determinación. E asegúrolle que antes de que rematen os 100 días de rigor, habrá unha proposta do Partido Popular para esas rúas e para o funcionamento desas rúas. Porque non é só o da cancela. O da cancela, eu non quero ter unha reunión só para falar da cancela. Quero ter unha reunión para moitas máis cousas. Así que, mire, o día 1, se mal non recordo, a tarde e noite, pois teño unha reunión cos veciños e, unha vez que os escoitemos, no grupo de goberno, pois faremos as xestións pertinentes e faremos unha proposta. Así que vostedes queiran que nos pronunciemos ahora, pois parecenos moi ben, pero non nos imos pronunciar, entón vamos a votar en contra exactamente pola mesma razón que a outra. Vámoslo facer cando nos parezca a nós de razón. Por lo tanto, oye, que non pasaron ni 100 días, nos queremos facer unha proposta, non queremos ser un goberno llenga como eran vostedes cando puxeron o tráfico pola Vencelao Calvo Garra para baixo, e para diante, e para atrás, 1, 2, 3. Non, nos cando tomamos unha determinación, queremos ser serios, é dicir, isto é o que imos facer. Escoitados os veciños, escoitados os negocios, esta é a nosa proposta. Por tanto, é o que imos facer. Que hai unha promesa electoral de quitar a cancela, e mantémola. Porque a cancela ímola a quitar si ou si, non teñen dúda ninguna, Se algunha dúda pensan que van ter, non teñen ninguna dúda. Nos a cancela ímola a quitar, pero a cancela leva para xa de moitas máis cousas. A cancela leva moitas máis cousas. Porque non é só o problema da cancela. A cancela é o problema mínimo. Así que non se preocupen, nós vamos coitar os veciños, vamos a elaborar unha proposta e faremos ya saber. E cando teñamos clara, diremos, este é o que imos facer.
E farémoslo e punto. E esperemos estar o máis acertados posibles. En todo caso, como dixo o outro, xa se saberá se estamos acertados ou non. Pero, desde logo, é o que imos facer. Pero non agarrar e dicir, no, este é o modelo que tiñamos nós e queremos que o goberno actual sigan co mesmo modelo que tiñamos nós. Non, señor Vilariño, non. Nós non imos seguir co seu modelo. Para ben ou para mal, non imos seguir co noso modelo. Imos poñer o noso modelo, que foi o que o povo quixo. O noso modelo. Nós non enganamos a ninguén, Eu sempre dixen en todos os contubernios sabidos e por haber da campaña, da precampaña tan longa que houve, que non quería ler a cancela. Sempre o dixen, nunca engañei a ninguén. Por tanto, que ninguén me diga que me engañache. Non, non. Eu fui unhas eleccións con eso clarísimo. E con outras cousas tamén. Así que intentaremos ser corresponsables co que dixemos. E sobre o feito de que sobre o feito que din vostedes de que asumamos esa parte que pon a moción, xe digo que non é posible. Pero non porque non queiramos, é que non podemos. Inda que quixéramos, non podemos. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, non me aguanto a brincadeira de escoitar o PP falar de referéndum tentela, non? Pero, a ver, a mí me parece un tema serio este, non? Sobre todo porque, mire vostedes, este goberno, a diferencia de vostedes, fixo. Cando chegou, fixo, bueno, un concello, pois, bueno, máis accesible, moitísimo máis accesible para vivir. Tiña claro que había que dar pasos no que se refería, desde logo, a humanizar as rúas, a que a xente fora protagonista delas e non os vehículos, pero, home, nós non nos dedicamos, cando chegamos, a coller a praza da igrexa e meterlle coches para arriba ou para baixo ou a Rúa Colón. Digo, son xeitos radicalmente distintos de ver isto. Nós non víamos... Nós tampouco, Paco? Sí, vos chegáchedes aquela fin de semana primeira, xa non quero, mellor non quero saber o que pasou de verdade. Vale, porque xa, mire, xa o digo así, pero as seguintes agora parece que só, bueno, hai por unha procesión, que xa sabedes que non son moi dado a iso, pero hasta me alegrei que hubiera procesión. Como que non? Ser máis religiosos de todos o dolor do Bloque. Por? Religiosos políticamente falando. Vale, vou chiste. Andades en procesión todos os días. En todo caso... Onte tú vestes unha. Bueno... Falando deso, non me poña a huevo, non me poña a huevo co que fixeron vostedes. Bueno, é igual, mira, é verdade, voume centrar para non armala. En todo caso, a cuestión é que nós non nos dedicamos a eso, nos dedicamos desde logo a facer, e entendemos que así, no seu momento, cando vostedes apostaron por humanizar certas rúas, tiveron o noso apoio. Vostede, curiosamente, era un defensor diso, vexo que cambiou, pero claro, o que máis me alarma é que para ustedes pechar rúas cando lle interesa está ben, e cando non lle interesa, pois é un gran error, non? Pecho rúas para o meu beneficio persoal, perfecto. Pecho rúas para facer propostas de actividade, perfecto. Ora, algo constante e que teña coherencia, non? Aí sí que non estamos de acordo. De iso facemos un cabalo de batalla, porque supoño que a parvada da cancela quedará no que é a parvada, non? Porque supoño que na cancela terá que ir un sistema dun pivote que suba e baixa con accesos que ali teñan que ter. Pero o resto é dotarnos a Lalín de máis inseguridade e dun pobo... A nosa proposta é máis ambiciosa que eso, xa verá. Non, bueno, pero quero dicir que eu estou falando do que hai. A ver, o BNG aquí non está pedindo o modelo que ten, que empecei por iso. É moito máis ambicioso. Está pedindo como mínimo de non dar pasos atrás. E estou convencido, insisto, e o digo sinceramente, que a maioría da xente de Lalín, a maioría dos votantes de vostedes, miro que lle digo, estou convencido que non queren que isto se abra. E o que sí que me preocupa, claro, que ten que ver que pasen 100 días? Nos estamos reaccionando a unha actuación que vostedes fixeron, por lo tanto, entendemos que é a nosa obriga, e o que máis me preocupa é escoitalo a vostede decir que non o sabe aínda, que non o ten claro, e a ver, vai consultar e despois, como sempre, facer o que queira. Eu teño claro, Paco. Pero, home, pois eu ten claro un goberno, a ver, as rúas... Eu teño claro, pero quero escoitar os veciños por o mellor cambio de opinión. Claro, pero non está mal escoitar os veciños, todo o contrario, pero non me dirá un só sitio, sobre todo porque nós, bueno,
sí, nos entendemos que o espacio público é de todos, non de quen reside nel, non? Por lo tanto, é de todos, pero sobre todo tamén, porque a veces parece que queremos crear esa contradición de que é o perxudicado, todo o contrario, xa dixen que as zonas peonís ben executadas e ben planificadas son onde se revalorizan os inmobles, onde os comercios e a hostalería teñen máis vida, etc. E en Lalín temos un claro exemplo que é como, por exemplo, que tamén o puxo de goberno, que é como a zona dos viños. A diferencia que existe agora no noso concello, que escolle a xente para ir cos cativos a tomar algo? Cal das dúas zonas? Pois é evidente que che dé seguridade e ti, desde logo, e iso o que fai é enriquecer e revalorizar zonas. E nós, no noso concello, estamos carentes desas zonas, insisto. Entón, non den pasos atrás que ninguén absolutamente dá. E claro, e quedarse na anécdota desa cancela, que a mí me parece tristísimo cada vez que se fala da dichosa cancela, unha cancela, por certo, que se non me equivoco, creo que estaba na Brigada de Obras naquele almacén e que se puxo para hasta forrar esos cartos e non gastar 20.000 euros nun pivote, pois eso era a actuación. Pero, en definitiva, o que é irrisorio dunha cancela convirtan vostedes en non negarlle os nosos veciños ter un concello máis atractivo. Nós non o fixemos coas zonas cando vostedes gobernaban, que actuaron sobre elas. Insisto, porque iso é bo para o conxunto dos cidadáns. E, sobre todo, ter máis inseguridade, porque, efectivamente, se hai algo, se xa era problemático ter unhas rúas que pechan a fin de semana só, xa era algo curioso, non? Que xa podemos debatir sobre iso. Pero, claro, unhas rúas que pechen un día así e outro non, que peche 2 días que pechen, desde logo, iso é insostible no tempo, e por iso entendo que, claro, as consultas tamén todos sabemos en función de como se fagan e en que dirección se traballe o que saen delas. Gracias. Partido Socialista? Non é necesario votar os chismes todos, eh? Sí ou sí, pero eu, máis que nada, só era para decir que nos gustaría aos socialistas falar da zona peatonal, vamos chamarlle así, con un pouco máis de rigor e con un pouco máis de seriedade. Estamos falando da cancela como se fora unha chirigota e pensamos que non se debe falar así. Este tema é un tema serio, somos conscientes tamén, que ao mellor nós non estamos en todo o uso da razón, pero como nos parece un tema tan serio, pois falar da maneira que está falando, en especial o señor alcalde, da cancela, como se fora unha cancela de abrirlle a porta unhas vacas, pois eso non nos parece correcto. Por lo tanto, tema moi importante, hai moito debate na Lalín en torno á peatonalización, e nós pensamos que é bo seguir ca peatonalización, pero tamén vamos a escoitar, así vamos a defender desde logo, pero vamos tamén a escoitar, nunca a menor dúda. Moitas gracias, turno para o compromiso. Nada, a cancela, como ben dixo Paco, foi reciclada, simplemente foi para aportarlle seguridade ás rúas, e aquí a cancela utilízase, entendo que en sentido metafórico, non na cancela en sí, non falamos da cancela en sí, senón da apertura e peche da rúa, que é onde nós sí que denunciamos esa falta de criterio a hora de abrir e pechar rúas. Entonces, teñan claro que van a facer, dixeron que aí van a abrir e manteñena cerrada cando lle convén e cando non abren. Chegas ali e non sabes se vai a estar aberta ou se vai a estar pechada. Entonces, pedimos rigor. Moitas grazas. Pois o que xa dixen antes, nós temos o noso propio modelo, intentaremos poñelo en marcha ao largo destes 4 anos, e agora, para empezar, vamos a ter unha reunión o día 1 donde xa nós temos unha proposta que queremos sometela a debate dos veciños e unha vez que eles se pronuncien e nos digan o seu parecer, porque é imposible estar todos de acordo, ben o sabedes, pois tomaremos unha determinación. Pero aseguro que sin tomar a determinación non quedamos. Seguimos votar a moción en contra, pero, como digo, pareceme moi ben que ustedes traigan aquí propostas súas, pero sepan que nós imos gobernar que as nosas propostas. As súas son respetables, pero as que lle tocan gobernar agora son as nosas. Outro día tocará a outras, pero neste momento toca as nosas. E nós non engañamos a ninguén co tema da peatonalización. Non se pode decir que dixemos unha cousa e que imos facer outra, non. Nós fomos clariños de todo. Outra cousa é que queremos facelo ben. Queremos coitar a todo o mundo, e algunhas cousas que queremos facer, podemos facer dunha maneira ou doutra. E ese é o que está. Neste debate está como facemos, pero o que queremos facer témolo claro. E, obviamente, non podemos defraudar a xente que nos apoiou, porque houve xente que nos apoiou por eso. Vamos a votar. Votos a favor. Abstencións.
Non hai? En contra? Grupo de Goberno. Antes de rogos e preguntas, fora do orden do día por urxencia, temos a primeira, cale, César. Por urxencia, a primeira é o expediente de subvención para as festas patronais de la Lena, Nosa Señora das Dores. Ben, o que pretendemos é unha modificación de crédito de 65.000 euros para as festas da LIN. Por que os 65.000 euros? Nós estábamos dando xa 60.000 euros cando nos fomos, porque entendemos que é unha hipocresía por parte do goberno anterior o que fixo cas festas de la LIN e ao final saleulle como o Rosario da Aurora. E encima o marrón temos que arreglalo nós. Ou intentalo, polo menos. O mellor non damos arreglado, pero polo menos intentar, vamos intentalo. Entón, nós tiñamos 60.000 euros para as festas de la LIN. E non era moito. Por iso, cando eu vexo algún elemento que o señor Cuña se marchara, porque senón diría yo a cara, que xa yo puxen no meu muro, cando diga que iban 10.000 euros, que nós tiñamos 60.000 euros, e que vos que quitastes 10.000 para asuntos sociales, que nunca se soupo nada en 4 anos que se fixo con eses 10.000, que por 4 son 40.000 euros. A ver que se fixeron en temas sociales por valor de 40.000 euros que lle retiraran as festas. Nada. E vostedes saben, pasa que falar é un falabarato e non ten fronteiras, porque é mentira que se quitaran 10.000 euros das festas para servicios sociales, porque non houve ninguna modificación de crédito nese sentido. Por lo tanto, non se quitou para nada. Por lo tanto, primeira mentira. Segunda mentira, os 60.000 euros nos dábamoslo. Sabe por qué? Porque os chiringuitos subastábanos os comisións de festas e como intervención nos puxo pegas, pasou a subastalos o Concello. Os chiringuitos dan de media máis ou menos 25.000 euros. Por lo tanto, o Concello non dá 60.000 euros. Dá 60.000 euros menos 25, que é o que lle cobra as chigrichadas que veñen todas pa feira. Vale? Por lo tanto, non me parece que unha aportación de 25.000 euros por parte do Concello sea suficiente para festas patronais de la LIN. Pareceme máis ben escasa, porque hai que recordar que 25 xa os cobra o Concello dos Chigres. Entón, realmente non son 50. Por que poñemos 65? Poñemos 65 porque nós xa tiñamos 60. Os 3 últimos anos que estuvemos nós, xa lle dábamos 60.000 euros á Comisión de Festas. E boa falta lle facían. E agora poñemos 65 porque entendemos que lle van facer falta. E se encima queredes que non haxa ninguna débeda e que incluso o superávit poida axudar a pagarlle a anterior comisión de festas a parte do coche, porque o coche van a subastar eles, tal e como acordamos, subastar non, van a rifar eles, por lo tanto, o que lle quiten do coche é para o pufo do ano pasado, pero hai que dicirlo que non é para festas deste ano, é para o pufo do ano pasado. Entón, oye, sacar peito dicindo que lle quitabas 10.000 euros ás festas, cando unha comisión feita do teu propio partido político por integrantes, reconocidos todos do seu partido político, pois que queda un pufo de 30.000 euros e que nos digan a nós a ver se votamos unha mau, e que agora se nos critique porque poñemos 15.000 euros máis, e que eu creo que hai que poñer 15.000 euros máis, e incluso me parece pouco, fíxese ben o que lle diga. Polo menos, eu creo que mentre nós estemos no goberno, imos poñer como mínimo eso, pero é posible que poñamos máis no futuro, xa yo digo, porque tamén creemos que un pobo tamén debe ter unhas boas festas. E sabedes que a recaudación das familias, a recaudación particular, dos particulares, é máis ben escasa. Por lo tanto, nós poñemos 65.000 euros porque queremos que a comisión deste ano, que casi non tuvo tempo de preparalas, non lle quede ningún pufo, é que se poida haber superávit, que parece que chegaron a un medio acordo entre eles de traballar en conxunto, e o que se poida quitar a maiores, pois polo menos que non lle quede o morto ao lombo aos da anterior comisión. Entón, hai cousas que non salgo do meu asombro, porque non me parece de sentido común decir que é moito para festas de la LIN despois de que cobras da subasta dos chigres, bueno, das atraccións, perdón, os chigres é outra cousa, que cobras casi 25.000 euros. As festas de la LIN non se poden facer con 25.000 euros. La LIN é un pobo importante e as festas pois, tamén axudan a temas non só de hostelería, senón de que imaxen, etc. Así que poñemos 65.000 euros para a comisión deste ano, o sea, para a asociación. Tamén lles digo outra cousa, e estou intervendo todo no primeiro golpe para non intervir despois no segundo. É posible que non se volvan facer máis festas neste pobo con comisións, porque o interventor está poñendo pegas. E dixo que iba a tragar este ano, pero que non traga máis, no bon sentido da palabra. Por lo tanto, é posible que as festas as tiñamos que facer directamente desde o Concello. El xa mo advirteu, dixenlle, mira, non nos dá tempo, non hai forma humana de contratar isto do Concello, non temos consignación, non podemos contratar, quedámonos sin festas. Entón dixo, xa lle advertir a outro goberno de que a fórmula
da comisión e asociación que non me parece máis adecuada. En todo caso, vou vos permitir que o fagade este ano por razóns obvias, senón quedábamos sin festas, non había outra, e para o ano prepararemos en tempo e forma, pero probablemente teña que ser o Concello, como fai outros concellos, como o de Pontevedra, etc., o que contrata directamente as festas. Así que será probablemente o último ano que haxa unha comisión típica das que había, porque se intervención pon pegas e non nos informa a favor a transacción, pois realmente non se vai a poder facer. Non se vai poder facer. Este é o que tiña que decir. Intervencións por parte do Bloque Nacionalista Galego. Sí, polo último, non sei se este debate traíamos aquí a proposta que ademais, bueno, o BNG defendeu sempre e defendeu o anterior goberno e neste tamén o iba a propoñer que ten que ser o Concello quen organiza as festas. Temos que deixar ao noso entender de que un Concello de máis de 20.000 habitantes como o noso se vexa involucrado nestes ano tras ano, si el esbirro de turno del partido, como escolleron para este ano un señor cos méritos que ten. Perdóname, el esbirro de turno referirá hasta o do ano pasado, non? Como? Non, referirá hasta o do ano pasado? Non, déxeme falar, por favor, déxeme falar. Co mérito que ten, evidentemente. Tes un morro. Xa, sí, un morrazo. A ver, vamos, a min, de verdade, a mí me produce, vamos, alucino vendo como se presenta. O que máis me gustou son as salas aí de pedra da foto que sacaron. Pero, home, ver sair, non, o alcalde sexa o que sexa, non é neste caso por usted, pero con unha persoa que, bueno, méritos terá cero máis alá dos políticos con vostede. Pero ver como o Concello pon a dedo o que vai organizar as festas. E depois resulta que o Concello realmente... Como sempre se fixa. Pero é un error, pero insisto, é un error. O Concello de Lalín, igual que calquer concello da nosa categoría, ten que organizar as festas. E iso ten que entrar en cultura. Eu entendo que iso é básico. E facer unhas festas acordes... Por que ten que entrar en cultura se nós temos concejalía de festas? Ou a concejalía que ela eliminala? Non, eu non as poño, Nós temos concellería de festas, entón, concho. Pero é Agustín. Como vai entrar en cultura se hai concellería de festas? En cultura entra o cultura, os atos culturais. Pero é Agustín. O concelleiro de festas é Pepe Primo. Pero vostede non leu os decretos. Eu pensei que era Agustín. É concelleiro do rural e de festas. Bueno, pero, pois, eu preferi Agustín, que crees? Entón, non, creo que as festas teñen que ter, como noutras cidades, a ver, a concellería de festas de verdade, con todo o respeto, é algo que xa non se suele escoller en ningún lado e precisamente ten un carácter moito máis integrador, non que unha concellería de cultura e teñen unha función transversal. Concho, esa reflexión porque non a fixo no goberno do Coste era chave? Non, eu o seu voto era decisivo. Non, eu defendín isto e moitas veces o goberno fixo cousas que eu estaba en contra e outras veces tamén tragou cousas que fixen eu que non lle gustaron. Iso é gobernar entre catro, entendes? E, aínda que vostedes, claro, pensaban que aquilo iba a ser a ecotombe, pois ben o levamos, non? Por distintos que somos. Por lo tanto, iso é unha realidade e aí sí que non perdimos moito tempo. En definitiva, eu creo que efectivamente o que non pode estar é unha festa que de todo o mundo, digo antes, digo agora, non me estou ahora metendo con ninguén, é baixo a sospeita de quen as organiza, por que as organiza, que ten detrás por organizalas. Eu creo que iso ten que pasar, temos que dotar de orzamento, que aquí se decida políticamente, evidentemente, para ter unhas festas dignas, pero que isto vamos, isto foi como cando chegamos nós co tema do cocido, non? Daquel rollo que se iba polos negocios, mira, falando de Agustín, que se iba polos negocios pedindo e non sei que cosas e non aparecían esos ingresos en ningún lado. Pois nós chegamos, e collimos, e iso se ingresa en caixa. E eu creo que esas cousas son importantes, por transparencia, pero tamén, e o que di vostede, pois igual, se as organiza o Concello, é evidente que van ser máis problemáticas, porque administrativamente, cuidado... Non, porque así van ter vostedes moito máis onde criticar. Pero nós, como temos un concejal de festas fantástico, non vamos ter ese problema. Home, non dirá que isto é por criticarlos. Non, se organiza o Concello, mire, cando se organiza unha comisión, normalmente a oposición cala. Que diferencia hai que as organiza? Porque nós o ano pasado, se chega a organizar o Concello, damos vos estar no carné de identidade. Que diferencia hai que se organice este goberno a que se organiza a persoa que vostede puxo aí? Home, por favor, cámbialle bastante. Ainda pudo... Home, sí, pa mellor, eu entendo que pa mellor, por iso quero ter unhas festas boas e non que desde logo unha persoa deste tipo
vamos, organizar festas do meu concello, e para iso hai unha concellaría, para iso hai un goberno, que eu, insisto, creo que un concello como o de Lalín, como fan moitos outros concellos, ten que organizar as festas, independentemente de quen goberne. Moi ben, por moita, está clara a súa postura. Partido Socialista ten a palabra. Perdón, e polo tanto, tamén, como digo isto, perdón, un segundo, penso que se lle dan máis cartos este ano por unha cuestión partidaria. Iso teño máis que claro, e que no trato que se fixo con esta persoa entra iso, non? Por lo tanto, nós aí non penso que lle vamos dar legitimidade. No, pero se nós non queremos legitimidade. No, teñen que votar, claro. Axúdelle vostede a pagar o pufo aos anteriores. Home, que me Se falta. quere? Os anteriores que pasa? Tiramos aos leos? Os anteriores que deben 30.000 euros tiramos con eles aos leos? Pero entón, o aumento... Ou que o paga o partido? Pero entón falamos de outra cousa. Entón, o aumento, estes 15.000 euros... Eu entendo que aquí vostedes ten unha proposta de 15.000 euros... Vostede non me entendeu. Eu de verdade, eu sempre... Non me entendeu. Hai 15.000 euros a maiores que eu entendo... No, é que nos estábamos dando no ano 15. Que sí, no ano 15 tiñamos 60.000 euros consignados. Pero entón, a comisión anterior, que fixo un bo traballo... Sí, fantástico. Digo, cantos cartos se iban dar desto? Ou sigo sin entendelo? Nada. Pois logo, como que é pola comisión anterior? Estoulle dicindo que, primeiro, deixaselle rifar o coche que non o pode rifar a comisión actual, co cal a comisión actual perde activos, vale? Por lo tanto, vai recaudar menos porque non pode vender ninguna rifa porque así foi pactado con eles. Non pode vender ninguna rifa a comisión actual. Por lo tanto, ten unha perda porque non pode vender rifas. E a maiores, se queda ben e hai superávit, axúdanlle a pagar. Se hai superávit, é o compromiso, axúdanlle a pagar parte desa débeda. E confiamos entre que o superávit que haxa é máis unha parte do que vendan do coche que poidan resarcirse. Superávit hai se se quere. Se gasta máis do que hai, é posible que haxa superávit. Non, nunhas festas é doado ter superávit. Vostede non bota os carros antes dos bois, xa se veré como fan. Xa se saberá como fan. De momento non o sabemos. Partido Socialista? Bueno, antes de nada, gustaría saber quen é esa asociación Kilómetro Cero. É unha asociación que fixeron os actuales da Comisión de Festas para poder, porque non queren coller a outra asociación porque ten unhas deudas tremendas. Entón, non podría... Está en marcha, se vai poder firmar o convenio con eles e todo eso, xa escrita nos registros, en todos os registros oficiales e tal, non? Si, sei o que me dixo a Concelleira da Facenda. Arrea, que rápido, xa están registrados en todos os lados. Nos aquí vamos a fazer a modificación de crédito para firmar despois con eles, Efectivamente, o convenio non está firmado. Despois hai que fazer o convenio está sin facer. Aquí vamos a fazer a modificación de crédito. Logo, lóxicamente, cando se firma o convenio teñen que ter todo o día, faltaría máis. Pero cando firmemos o convenio, aquí o que estamos é habilitando 65.000 euros porque non había nada, non había ninguna partida creada. Aquí xa teñen ustedes o convenio preparado, xa é unha proposta a Xunta de Goberno Local para asinar o convenio coa Asociación Kilómetro Cero. Hombre, logo os documentos que mandades son falsos ou... No, pero nós claro que queremos firmalo con esa asociación, pero a asociación cando este constituída formalmente. Pero usted me aclarar eso porque hasta ahora sempre era a Asociación Cultural Virxe das Dores. Claro, pero é que esa asociación é que ahora mismo está en vigor até un pufo de 30.000 euros. Bien, pero de feito usted, o 14 de 7 de 2019, puxo a José Luis Fernández Romero al frente de la Comisión das Dores. Seu titular de prensa do 14 de 7 de 2019. O que vostede queira, da Comisión das Festas, non das Dores. As Dores poñerían. Pois polo menos aclarar que cambio é ese. É un cambio do nome, da asociación, é unha asociación igual que é só con outro nome. Non é un cambio de nome, é unha asociación nova. Non pode ser a mesma que un cambio de nome. Xusto. Para cambiar o cambio de nome hai que xuntar a todo o tecido asociativo desa asociación, é unha asociación nova e é o sistema que demos buscado. O que pasa é que estará operativa cando estea. Pero que entes están vostedes, será posible. Decirlle, José Luis Romero, eu non sei de quen é militante, pero só imagino. O que sí lle digo é que na comisión anterior, estou na vendo aquí, composta por 5 personas, non había ningún militante socialista, por lo tanto, por lo menos este partido non lle votei culpa. Que non é, que tampouco pasa nada con que estivera, pero por lo menos usted pono como algo que non sei que, non había ningún militante socialista, non sei de quen son os outros. Eu asegurolle que militantes haberá os de todos os lados, eu non lle mirei a matrícula a ninguén. Sí, para un poquinho dixeches que eran todos militantes de non sei quen. Ah, sí? Porque salían ali nas fotos, con eles. Non é secreto ningún. Cada vez que había un executivo do partido salían. Do meu partido non había ningún. Non quero dicir nada, podía haber tamén perfectamente e facer unha boa labor ou mal. Ben, compromiso.
Nada, nós estamos de acordo ca modificación, sempre tendo en conta que estes cartos sirvan para axudar a comisión que non lle deixastes... Non quero mentir. Estos son para a comisión actual, non para a saínte, vale? Eu non quero engañar a ninguén. Nós tiñamos 60.000 euros no ano 14 e no ano 15 para as festas. En vez de 60, poñemos 65. Os cartos estos son para a comisión actual, non para a anterior. Que ocorre? Hai un compromiso non escrito de que se sobran cartos, se axuda a pagar o pufo anterior. Punto. Malo do coche. É o que está escrito. Por tanto, eu non quero engañar. Estes 65.000 euros non son nin un euro para a comisión anterior. Son solo para esta. Quede claro. Continúo, por favor. Que eso, vamos votarlle a favor a ver se isto sirve para un pouco emendar a deuda dunha comisión que se puxo ao frente e organizou unhas festas e trouxo unhas boas orquestas a este pobo. Se quixera este grupo de goberno ser elegante, deixaría de organizalo as festas e non crearía unha asociación paralela, sería o seu. É dicir, que a comisión que fixos así e no seu goberno tuvo casos que pasaron de que houbo anos que non quedaron según as previsións, entonces seguiron organizando as festas, entonces sería, baixo o meu punto de vista, o propio. As servicios sociais, porque usted o mencionou antes, sí que se meteron máis cartos que nunca, só ten que facer unha comparativa do orzamento e verá os porcentaxes nos que nos movemos. Meteron só das festas? Non, os cartos salían de algún lado, é dicir, se se fixo unha modificación... Non como dixeron vostedes da comisión de festas, do que non ia para a comisión de festas. Vostedes dixeron que en vez de 60.000, que 10.000 que iban para asuntos sociales. Esa é mentira. Se en festas gastaron moito máis que nós. Nós tiñamos 60.000 euros considerados para festas. Vostedes gastaron moito máis. Ou con que fixeron a festa do orgullo? Eu cantas veces interrumpo. Bueno, é que realmente, Teresa, despois do que pasou ca comisión de festas, hai que ter morro, Non, eu non estou Despois do que tendo pasou ano morro. pasado, que deixastes colgados, non tedes vergoña política. Deixastes colgados os vosos, que eu non lle faría nin un can. E vos deixastes colgados os vosos, que puxestes os vos a dedo a todos, e que doulles un puz de 30.000 euros. Que credes, que o pagan do seu bolsillo? Se queredes eso, decidio. Porque entonces non perdemos tempo. Continúa, por favor. Gracias. Pois eso, é dicir, se ti destinas, sacas cartos dun lado e mételos do outro, non levan o sello de onde van. O que pasa é que se ti tes máis cartos dun lado é porque saíron do outro. Non obstante, dito eso, saco a colación porque o dixo vostede, senón non iba a sacar a colación, nin a mí me veu facer ese tipo de comentarios. Tamén quero dicir, e tamén porque vostede o sacou, que quero pois un pouco ensalzar a eses veciños do rural que gracias ás súas aportacións teñen as festas. Os que somos vivimos no casco non facemos esas aportacións, entonces tamén estaría ben incrementar a partida de festas destinadas ao rural, é dicir, que nin siquiera están as subvencións convocadas a momento actual, entonces as comisións non saben acaterse, entonces estaría ben... Quen tiña a responsabilidade de haber convocado eso? Cando empezaron as festas? Se a primeira festa... É que ustedes teñen un morro, mire, é que ustedes realmente é que é insultante a súa chulería e a prepotencia. Vamos a ver, vostedes estuveron gobernando hasta junio. Quen tiña que haber quitado ali o tema das comisións de festas deste ano, por favor? Pero se a primeira festa empezaron en maio, o San Miguel foi o día 5 de maio. Que pasa? Que queren nos dicir a nós, agora que está sin sacar as festas do rural, que culpa nosa? Cando vostedes tiñan que habelo feito entre xaneiro e febreiro, e nin siquiera en xuño marcháronse para casa sin haber sacado nada, e queren nos reprochar a nós? Hombre, por favor, Concho, que as festas empezaron en maio, estamos en xullo, nós ainda non sacamos, ímolo sacar. Eu só lle podo dicir que o ano pasado a estas alturas estaban convocadas. Gracias. Vale, pois houberanos, para estar convocadas a estas alturas, cando fixeron a tramitación? No mes de maio, non? Porque non o fixeron este ano. E volvían a estar convocadas. Nos íbamos a respetar, seguro. Levan mes e medio gobernando e deixábanselle as cousas feitas. Eso non é algo que haxa que modificar tanto, simplemente revisar e publicar. Bueno. En fin, mire, vostedes está visto que a nós non nos queren dar, pero non nos queren dar nin siquiera, xa non pido un voto de confianza porque non o podo pedir, pero nos queren dar nin auga, nin o pan, nin a sal. Teñen un morro político que se o pisa. Porque mira que non fixeron unha alloada que as festas do ano pasado, unha alloada grande.
Saben como están de colgados os da Comisión de Festas. Saben que estamos intentando axudarlle e probablemente, se ocurrir ao revés, non creo que vostedes o fixeran. Non o podo dicir porque non o sei. Pero probablemente, se fora ao revés, vostedes non o fixeran. Estamos sendo xenerosos. Estamos sendo respetuosos. E, sobre todo, mire, eu prometín, cando tomei posesión, que iba a gobernar para todos os larinenses. Pos que nos votaron e pos que non. E así o imos facer. E asegúrolle que non é polos votos, porque eu creo que poucos votos podo levar da anterior comisión, pero é porque me dá reparo ver unhas persoas que vostedes deixaron mangadas, que non o deberon facer, tuveron oportunidades. Si queimaron no cocido 250.000 euros, quéreme dicir que con cargo ao cocido deste ano, vostedes non poderon resarcir, entre comillas, deixándolle montar algún chiringuito para que quitaran eses cartos que perderon. Non o puderon haber feito. Ou, mellor dito, non puderon haber feito unha partida dicindo vamos a crear unha partida po pufo das festas. E dámoslle. E que nós hubiéramos votado en contra. O mellor votamos en contra, o mellor non. Asegúrolle Porque xa trouxeron hasta a pleno asegúrolle preguntas. que non, mire. E digolle, das palabras non me Mire, queixo, dos feitos xa veremos. vostede- Esperemos a vontade do vostede- presidente da comisión é vostede- moi boa. Esperemos que eso se materialice. A min, eu tamén o espero. Só lle digo que é unha cousa. Vostedes non teñen vergonza política dicindo o que din. Porque non é de recibo. Porque nós, como queremos ser alcalde de todos, por eso estamos afrontando isto. Se non dicíamos, isto non é barro noso, este barro é de outros, que o coman como poidan. Que sabe que? Era o que lle pidiu ao corpo a moita xente da nosa. Pero outros non. A maioría de nós somos responsables e intentamos botarlle unha mão. E intentamos botarlle unha mão que, por certo, eu pidinlles a vostedes que me deran unha relación da deuda que hai, a ver como podemos facer, porque ao mellor, se é legal, eu como se teño que pagar algunha cousa directamente do Concello. Pero ainda estou esperando pola relación, que eu non a teño. E pidinlle a vostedes hai 15 días de unha relación, porque se podemos pagar algunha cousa do Concello, xa lle digo que ya vamos pagar. A relación tenlle que facilitar a comisión, non lle podemos Bueno, facilitar xa, vale, nós. Tere, vale. Bien. É dicir, eu non estaba na comisión, eu non lle podo facilitar ninguna relación. Tenlle que facilitar a comisión. Mire, sobre o das festas, deixenos poñer o noso modelo en marcha e vayan ver unha cousa, de que as festas de Lalín hai que poñer máis cartos, porque as festas de Lalín, si cobras 25.000 euros de chiringuitos, que pasa? O mellor habería que poñer os 60.000 euros que puñemos nós e a maior é darlle o que se recauda dos chiringuitos. E iso sería o correcto, porque pedir polas casas cada paso está máis en desuso e a xente non dá. Por lo tanto, hai que evitar, a min gustaríame evitar a pedicha polas casas, porque creo que eso, que den os negocios e ainda ten un pase, pero polas casas individuales, a min gustaríame evitar eso. E para iso hai que poñer máis pasta encima da mesa se non faz unhas festas de churro. E se quer facer unhas festas dignas, hai que agarrar e poñer 60.000 euros encima da mesa e a maior é darlle dos chigres. Entón, xa sale unha cousa digna. E do Concello poñen 60.000 euros de fondos propios e o resto, o que den os chigres, se dan máis, dan menos, póñense para festas. Eso sería o ideal. Así que, a ver, vostedes no tema das festas fixérono mal. E a mí o que me sabe mal é que deixaran a esa xente colgada. Porque, además, non lle merecía. Porque, ademais, cando perderon as eleccións, quedaron un mes e medio, aí, ou un mes, perdón. Tere, vostede confesoume a min a víspera de tomar a posesión, porque nos coincidimos salindo da asesoría xurídica, eu entraba e vostede salía, e díxome, oye, que sepas que a Comisión de Festas do ano pasado ten un pufo de 30.000 euros. Home, tamén xa me pudeches decir o día 27 e haber preparado algo vos e nos apoyárvolo nese mes. Pero claro, tiñan que verse vos os colores. Nos íbamos rodar caña, pero probablemente vos votáramos a favor. Eu creo que estamos sendo máis que xenerosos. E que vostedes se dediquen aínda encima a poñernos podres non me parece de recibo. En fin, segunda intervención, Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista. Nós pensamos que sobran palabrerías, señor alcalde. Usted agora é o que está gobernando. E como usted agora é o que está gobernando, non
creo que ten todo o direito do mundo a criticar a oposición. Todo o direito do mundo. Pero tamén ten todo o direito do mundo de, sabendo o que hai, de axudar a quen está perjudicado. Iso é o que ten que facer vostede. Vostedes axudaríanos a nós? Sí. A vostede ao mellor non, pero a xente prexudicada si non lle capa a menor duda. Hombre, non lle capa a menor duda. A verdade é que o borracho digo que ten no cacho. No, é que, eu non che estou chamando borracho, non me entenda mal, falo políticamente. É dicir, é que vos estades ebrios porque levastes un varapau que non contabades. Bueno, por mala suerte, eu que quero que che diga. É dicir, non podes decir eu porque non me conoces de nada. No. Asegúroche que neses temas, eu asegúroche que neses temas que non son sospeitoso. Se vostede sabe que hai unha comisión de festas. Había un pufo, pero por que non se nos dixo nada hasta a víspera de toma de posesión? Ou é que o pufo non había desde o ano pasado? Desde que acabaron as festas do ano pasado non había o pufo? Pero vamos a ver. Si o goberno saínte seguira, arreglaría ese pufo, como vostede chama, porque usted manda para falar ben aos outros, pero xa estou vendo como fala vostede. É logo que é máis con pufo. Bueno, pero un pufo é cando non se lle paga a alguén. Pero aquí creo que está o goberno entrante. Deuda. Está o goberno entrante, que son ustedes, e que parece que ás veces ainda non se adaptan a que son o goberno entrante. Ustedes están preocupados dos salarios, que é unha cousa increíble do que van a cobrar. Pois hai unha comisión de festas que se lle debe 30.000 euros. A oposición, que somos nós agora, está lle dicindo que lle pagan. Quen se lle debe? Quen se lle debe? Unha comisión de festas que ten unha deuda de 30.000 euros. Pero que se lle debe, quen lle debe? Debe o Concello? Vamos a ver, hai unha comisión de festas, non me intento este levar... Usted sabe perfectamente do que estamos falando. No, eu quero entendelo, pero non dou entendido, As miñas entendedeiras non dan pa máis. Hai unha comisión de festas... Que sepa que ainda non están xustificados os 50.000 euros que se lle deron. Ainda non nos teñen xustificados en intervención. Ainda hai problemas con a intervención. Tome nota deso, Porque iso, ao mellor, se nos dan xustificado, faños devolver. E iso non vou ser eu, que é o interventor. O que lle plantexo é que, a ver, botarlle a reprimenda permanentemente ao goberno saínte en términos políticos está ben. Pero usted asuma as súas responsabilidades agora. Agora ten que asumir as súas responsabilidades. Se lle quere axudar a esta xente, nós, se é xente que conozcamos, que eu desconozco a comisión de festas anterior, as anteriores se conocía, claro que lle vamos a axudar. Por que non lle vamos a axudar? Porque son veciños e veciñas ao final. Entón, se quedaron, como usted lle chama, con un pufo, pois que menos que o goberno entrante mire por eles. A reprimenda xa lle botou ou xa non la botou, xa lle aguantamos. Pero agora, hombre, é que usted cando quere sigue na oposición, cando quere sigue no goberno. A ver se nos aclaramos, Eu son goberno. Estamos sendo un goberno xeneroso con vostedes, porque iso é unha falcatruada. Vostedes, vamos a ver, nós non. Vostedes goberno saben, desde o día seguinte ás festas do ano pasado, que hai un pufo de 30.000 euros. E non dixeron nada, nin a comisión, nin vostedes. Non dixeron nada, hasta a víspera de tomar posesión, nós. E nós que sabíamos que había xente sin cobrar, preguntamos neste pleno máis dunha vez se había pufo ou non. Sabe que se nos dixo? Pregúntenlle á comisión. Sei o que se nos dixo? Pero o goberno sabía, porque a min que me dixo que había pufo foi Teresa, a concelleira de Facenda, non mo dixo ninguén da comisión. Por lo tanto, o goberno sabía que había ese pufo. O que tratamos de... Por lo tanto, oye, en 7 meses non se nos dixo nada, e ainda aquí ten máis que dicir quen caga na cama que quen na limpia. É que é increíble, é que é alucinante. O que sí está claro é que hai que fiscalizar o gasto, hai que ver como se gasta os cartos, todo iso. Está clarísimo, por eso non se justificou aínda. Pero claro, é dicir, agora a responsabilidade de arreglar ese tema ten a usted. De arreglar é mentira. Bueno, se o quere arreglar, se non o quere arreglar, deixo. Non temos a responsabilidade de arreglar ese tema. Baixo ningún concepto. Bueno, se non quere arreglar, deixo. Pero non me diga que temos a responsabilidade. Non temos a responsabilidade. Temos a responsabilidade. Non. Non temos a responsabilidade de arreglar ese tema. Nós vamos a intentar arreglar ese tema, que era un tema que tiñan que deixar vostedes arreglado. Pero o goberno é un goberno saínte, é dicir, non arreglarío agora. Pero logo que desde setiembre que fixo do ano pasado hasta ahora, para deixarnos o morto a nós. Por que nos ten que deixar o morto a nós se les tuveron... Estas festas non foron o día 26 de maio. Estas festas foron en setembro do ano pasado. O que quero dicirlle é que hai que mirar por a xente. É dicir, é xente. Hombre, Paco, pero é que vos son os que provocades os debates. Son veciñas e veciños. É que no tema das festas é que é de traca. É de traca. Querer quitar peito co tema das festas é de traca. En fin, vamos a votalo. Vamos a votalo. Vamos a votar primeiro a urxencia. Votos en contra da urxencia? Non hai? Abstencións?
Só é a urxencia. Porque ven fora da orden do día. Porque ven fora da orden do día. Non dá tempo. Se vai ao de agosto non dá tempo porque son a exposición pública, 15 días, etc. Se non viña aquí, porque viña para agosto, por iso vai fora da orden do día. E antes non o demos preparado. Votos en contra, non hai. Abstencións, 3 do PSOE, 4. O PSOE é a bloque. A favor, compromiso e o goberno. Votamos agora o fondo da cuestión. Votos en contra, non hai. Abstencións, PSOE a bloque. A favor, grupo de goberno e compromiso. Imos que a seguinte moción, a seguinte proposta non é moción. A pérgola do patio, e máis o patio do Xesús Golmar. Ten a palabra Eva. Deste expediente non se nos dou copia e do anterior só se nos diron 2 documentos de todo o expediente. Desde Secretaría dixéronsenos que nos iban a traer en formato papel. Por iso non nos imprimín. Decidí non imprimilos para non teros 2 veces, porque nos pasou nas comisións. Entón, para non imprimir as cousas 2 veces. Onde está este expediente? Podo falar algo? Vamos a ver. Este expediente é o seguinte. O mércores, creo que a concelleira delegada Sábeo, se nos comunicou por teléfono de intervención que había 3 expedientes e que se habían enviado por correo electrónico a distintos voceiros. Eu, cando os vin posteriormente, había 2 que eran este e máis o seguinte que precisaban unha aclaración porque non se correspondía un pouco o título co contido. Entonces, o interventor fixo un informe aclarando esos 2 temas. Vale? Ese é o... Sin esos podemos estar totalmente de acordo. Mandáramos o correo electrónico, o interventor mandounos un correo electrónico a todos deso. Pero desde Secretaría, repito, chamóusenos para dicir que se nos iban a dar en formato papel os expedientes. Viñeron por correo electrónico e avisóusenos de que mandáranos a Secretaría que se nos iban a dar. Para non imprimir doblemente, non está. E do anterior paz trouxo nos 2 puntos, cando o expediente consta de 14. É dicir, está ben que veña por urxencia, está ben que se comprometan a facer unha cousa e fagan outra. É dicir, sí que se nos adelantou desde intervención por parte do señor interventor un mail que ni siquiera non se nos dixo nas comisións informativas que iban a vir máis temas por urxencia nin de que iban a constar. O señor interventor sí que mandou por mail. Pero que non temos metido máis e non metíamos máis, que vamos a ver. É que teñen que vir porque non teñen presuposto vostedes. E todo o que queremos facer hai que facelo con modificación de crédito, non hai outra. E máis vostede neste caso, a ver, vostede sabe como neste caso, o interventor dixolle en pre-campaña que isto non se podía facer así. Dixo eu non lle dixo. O interventor dixolle que a pérgola é malo patio coberto do colexio, dixolle a vostede, porque a min díxome que yo había dito a vostedes. Pero que eu non estou criticando eso, é que estou esperando unha resposta do señor secretario de algo, é dicir, e usted como presidente deste pleno debería ter un criterio. A ver, ¿cuál es el expediente? Pero non se les ha dado, joder. Non os temos. É que non... A ver, hostia, a ver. E os enviaches, e cando chegaron dixeron xa vos los pasamos hoxe en papel. E non nos los pasaron, entón non os vimos. Bueno, pois, estes son... Pero de verdad, pero é que isto igual que nas comisións. Eu non sei como non vos dá vergonza. Como? Témolo? Pero se dixéchedes que non sacáramos do email que non lo dabades en papel hoxe. El, claro, non. O secretario non dá máis. No, pero, o sea, vamos a ver. A mí se me dixo que me iban a entregar os 3 papeles. O expediente 2 e 3, que son este e o seguinte, non estaban completos. O interventor tivo que facer un informe. E por eso nos entregou, vale? César, estes 2 informes nós non os temos. Falle copia. E agora que, pero que nos os ides dar para que votemos sin velos, é que isto non pode ser así. Na comisión foi así, no pleno é así. Si facemos... Bueno. A ver. Hombre, o mínimamente serio que dedes a documentación. O mínimamente serio. Eu pensei que na comisión que vos dera vergonza, pero xa veixo que non vos dá ninguna vergonza, porque hoxe, como podes chegar a un pleno e no momento da votación dar a documentación? O secretario di que sí, pero eu non creo que isto sexa... Pero nós que culpa temos deso? É nosa.
Pero a orden do día fago eu, pero que ven fora da orden do día, pois se non vos deron esa comunicación, pois se vos darán. E logo quen ten que garantir que nos teñamos a documentación nós? Se non nos la dá... A ver, nós non sabíamos que non tiñades esa documentación, porque non creo que o secretario tivera ningún inconveniente en dárbola. Pois é que eu tampouco a tiña. Quen vos quedou de dalo en papel? A ver se aclaramos. Quen foi o que quedou de darvos esta documentación en papel? Mira, chegou isto por mail, é dicir, boicoteánonos a mails. Entonces, desde Secretaría... No, porque hai dos informes, aparte de eso, hai dos informes que nin por email. Xa. Que nos van dar agora. Entón, como é posible que cheguemos a un pleno a hora de votar? Home, se nos pudo dar antes. Claro. É que eu non creo que podamos votar algo que non teñamos a documentación para estudiar. Perdóname, por urxencia pode vir calquer documentación. Estamos totalmente de acordo, sempre cando se nos dé copia. Levamos aquí sentados desde as 10 da mañá e non se nos dou ni un mísero papel. Ningún problema. César, manda entregar a documentación. A documentación vostedes teñena por mail do interventor perfectamente. Pero, vamos a ver, Teresa, pero vos, o interventor non vos dixo que non se podía facer ese patio cuberto, sí ou non? É que non estamos debatindo eso, estamos debatindo a entrega da documentación. Outra cousa é que debatamos o punto. É dicir, que había que cambiarlo de aplicación orzamentaria, xo sabíamos, e non estamos en contra deso, é dicir... É que nós tuvemos que buscar a solución, que vos non a deixastes encima da mesa, Vale, pero hai que buscar unha solución, porque nós estuveramos gobernando tamén a tiñamos que buscar. Estamos de acordo. Pero nós non estamos debatindo eso, estamos debatindo a falta de entrega de documentación. Agora que buscamos a documentación, agora que buscamos a fórmula, estamos tramitando, o antes que podemos, para poder adxudicalo o antes posible. Eu non son o secretario do Concello. É un do interventor, é un informe de intervención. Eu creo que naqueles mail moitos que mandou o interventor, porque eu non os vin todos, creo que moitos... Isto ocorre para non convocar un pleno extraordinario, porque nós queremos sacar, e se non convocamos un pleno extraordinario para a semana que ven, que eu si lles advirto que para a semana, que o pleno de agosto veremos se aguantamos o pleno de agosto ordinario, probablemente haxa un pleno polo meu de agosto, xa yo digo. Poidan vir ou non. O que poida vir que veña e o que non poida vir que non veña. Nós, desde logo, que non vamos a parar isto un minuto por culpa... Isto, mire, non se dan conta o que é estar 2 anos sin orzamento. Porque é que non podemos facer absolutamente nada. Non podemos comprar un bolígrafo. É unha expresión. Non, pois, pero non fixeste nada por arreglalo, Medela. Non fixeste nada por arreglalo. Porque podes ter meter unha serie de modificacións de crédito. Polo menos deixar crédito para contratar as desbrozadoras e outras cousas. O máis urgente, polo menos. Non, porque isto... A pérgola e máis o patio coberto foi pactado no pleno entre o PP e máis. É dos remanentes. E iso foi pactado, e máis foi unha proposta nosa. O patio coberto do colexio foi unha proposta do PP, unha exixencia do PP para ir pactada, foi pactada no plan aquel que acordamos que eran 3 millóns de euros, non sei canto era. É que ocorre que o interventor dixo que non se podía facer así, non o día do pleno, senón que dixo máis ou menos a 1 de maio. Entón estaba encima da mesa e dixo o interventor, como non dixestes isto? Dixo, no, dixen yo ao goberno, pero estábamos en pre-campaña e tal. Bueno, pois aí é entendible. Perfecto. Nós ahora buscamos unha solución, falamos ca delegación e miramos da posibilidade dun convenio e agora, unha vez que temos unha solución, traemos a modificación de crédito para adjudicala o antes que poidamos. E ver que é o que se pode facer durante o curso e o que non. Hai unha parte que ao mellor podemos facer e outra que habrá que aproveitar vacacións. Pero o que vamos facer é adjudicalo xa, inda que se faga despois unha parte en Navidades e outra parte ao acabar o curso. Porque vámoslo poñer así no pliego, para non entorpecer o normal funcionamento do curso. Pero vámoslo adjudicar xa. E van ver vostedes que cando teñamos isto día, vamos a adjudicar obras, imagínese,
campo de fútbol. Vamos a xudicalo, se podemos en febreiro ou marzo, para facelo en maio. Non vamos esperar a maio. Esperamos a maio, sabemos que acaba a Liga e non temos a empresa feita. E así está feita, sábese que empresa é, sábese a acta de replanteo, sábese, tense todo feito. E ao día seguinte a terminar a Liga, empezan as obras. Porque hai unha empresa que leva adjudicada 2 meses ou 3. Iso é o que nos gustaría facer. Porque senón non hai forma humana. Porque se esperas para ahora, sempre te pillo o tren. A ver, mira, eu estou falando por aí con xente e comentábame onte unha persona dun periódico que isto da administración, importante ademais, que a administración electrónica, os dolores de cabeza que lle mete a eles, e digo, anda que as administracións, é que eu supoño que cando funcione todo ben, sin dúbida será máis fácil, pero ahora mesmo é un engorro tremendo. Ganas en transparencia, por eso eu firmo un decreto que me meten no Gestiona e aparece Rafael Cuiña, que a miña firma. Mira o que ganamos en transparencia. Iso ganase cando se este... Hai que ter un personal adecuado para iso, que non o teñen prácticamente 80% dos concellos, non teñen nin a formación, nin os medios para facelo. E ao final vai ser o peor remedio que a enfermedade. É dicir, a ver, se eu sei conducir unha moto de 50 centímetros cúbicos e me meten unha 1200, é mellor moto, pero ao mellor pego unha... que é o que está pasando coa administración electrónica. Que máis dá se non o vamos ver agora? Probablemente. A ver. Pero transparencia, mire, transparencia, vostede realmente quere que hai máis que a administración electrónica? En teoría sí, pero mira unha cousa, a min ou a vostede, collenlle a clave. Sin embargo, antes, cando eu facía sempre podía haber un perito calígrafo que dixera se era miña ou non. Agora, con que teña a miña clave, xa pode firmar o que lle salga da gana. Pero o que facía antes vostede de sacarse da manga un decreto para regalar... Eu eso non o facía nunca, home. Eu sei que non, pero era un feo. Eso non é un... Por exemplo, entonces, as cousas hai que facer... Ves esa documentación? Douvos un minuto, avisádeme cando... Aquí do que se trata é, buscamos unha solución que vos vai explicar a concelleira e que pode ser unha solución viable, e o que queremos é facelo, que é o compromiso noso. E que, obviamente, que non teña un reparo suspensivo de intervención. Vai explicando, Eva. Non, nada, porque xa se comentou. Nada, é basicamente que xa foi unha modificación de crédito que foi no seu momento, que polo que nos comentou o interventor xa se informou ao anterior goberno de que había esta problemática, e o que se vai a facer un convenio de colaboración coa Consellería de Educación, de tal maneira que o que temos é simplemente que cambialo de partida. E a maiores, se vos non sei se o mirastes a fondo, aumenta un pouquiño porque hai que meter o estudio xeotécnico que todavía non estaba metido. Entón, é simplemente, os cartos son os mesmos, excepto ese estudio xeotécnico, e é simplemente cambialo de partida para poder sacalo adiante. E no convenio estamos. Intervencións? Vai empezando só despois. Teresa. Sobre o expediente xo dixen antes, estamos de acordo, éramos plenamente coñecedores que faltaba ese estudio xeotécnico, o que non estamos de acordo é nas formas de entregar a documentación, e que, sabe, é o único que criticamos en este epígrafe. No, debe ir no baño. Debe ir no baño. A moción de Prado, sendo as 3:30, ás 4 menos cuarto, non nos fazer debatila hoxe. Por urxencia esta moción, que os digades que esta moción é urxente, xa veu Paco, vamos a votalo. Vamos a votalo. Votos en contra. Vamos a votar a urxencia primeiro. Votos da urxencia. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Non hai. Por unanimidade da urxencia. Vamos agora co voto co fondo.
ca moción, ca proposta en sí. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Aprobas por unanimidade. Temos algunha cousa máis fora do día? Non, se hai un tercer punto tamén. Espere, 2.700 euros. No, isto non. Isto é unha modificación orzamentaria para un suplemento de crédito. Era dentro. Era o estudio geotécnico, supoño. Está como unha proposta aparte. No, pois é parte deso. É el estudio geotécnico. No, César, deixo aí, doutor. Como nos deixastes isto, Paco? Vouno dicir durante 4 anos. Mira, Paco, eu son, non é falsa modestia, pero algo experto son nestas lides. E se che digo que me vexo mico para poder andar, e vexo-me mico. É porque aquí non hai personal en ningún departamento. A ver, a ti parece normal que en 4 anos aguantes que a administración electrónica en contratación unha persoa? Parece normal que a contratación teña unha persoa? Parece normal que o secretario se lle vaya o equivalente o que está facendo o oficial maior e se vaya por un tema de lactancia? Isto non debe estar no orden do día tampouco, pero decir que en contratación había unha administrativa que agora non está en contratación, saberán vostede onde a ten ubicada. Non teño ninguna dúda que o sei perfectamente, pero tamén sei onde están ubicadas a secretaria de Paco e a de Medela. Tamén, que nós non tiñamos ninguna secretaria. Antonio Rodríguez e Camilo nunca tuveron secretaria. E chegaste vos e puxéstela. E pareceme moi ben. E están... O que? Pois dime algún que sí. Dime algún que sí. En serio. E digo, o mellor non sabes as atributos que ten, o mellor non sabes o que está facendo. Claro, asegúroche que non. Se os tiros van por onde ti crees que está, estaré moi equivocado, Resolvino o lunes. Está resolto. E ten máis traballo que a tiña. Logo, non falamos do mismo, non. Logo non falamos do mesmo. Non. Moción ao pleno. Esta é unha moción de compromiso que ven por urxencia fora do orden do día. Xa pudeste meter nas comisións formativas polo menos. Veña, e defende da urxencia que vos íbamos votar a favor e tiñamos que vos votar en contra. Pero íbamos votar a favor a urxencia. Venga. Defende compromiso, é unha moción de compromiso. Bos días. Ben a urxencia porque a verdad, cando foi... Esqueceuche. Mira, ben a urxencia porque cando foi as comisións informativas, pois cando foi o cierre do pleno, pois estuvemos aí, había unha persona dos nosos que pensaba que era o jueves e era o miércoles e por eso non nos dou tempo a meterla con tempo e forma. E por eso a traímos agora por urxencia. Estamos de acordo con a urxencia, veña. Moi ben. Quero dicir, votamos a urgencia, votos en contra, non hai, abstencións, a unanimidade. Veña, urxente. Vale. Bueno, ahora paso... de compañía. Despois espero cando nos traigamos unha cousa así que non votedes a favor tamén a urxencia. A urxencia, nós estamos votando a favor de todas as urxencias. Vale. O sea que non hai problema. Votamos a favor de todas. Bueno, paso aos acordos. Instar ao Goberno Municipal a activar de inmediato o procedimento administrativo para acometer no menor prazo de tempo posible as seguintes iniciativas de beneficio da veciñanza da parroquia de Prado. Ampliación da pista que conduce á iglesia e ao cementerio de Prado, construción de novas beirarrúas nas zonas de especial risco para os peóns na estrada que une Prado con Losón, previa negociación coa Deputación de Pontevedra que sean con fondos provinciais, actuación de melloras na accesibilidade nas beirarrúas da Nacional 525 ao seu paso pola parroquia de Prado, tamén a delimitación do campo da festa da parroquia mediante un peche perimetral. Punto 2. Instar ao Goberno Municipal a elaborar un cronograma coas actuacións recollidas nesta moción para informar a veciñanza dos prazos previstos para a súa execución. Ben, Bloque Nacionalista Galego, estará de acordo.
Da urgencia, de todo. Non doi a palabra, é o turno, vostedes. Sí, non estamos de acordo, vamos votar a favor e ademais entendo que todas estas peticións que se fan vostedes xa os van realizar porque asasinaron, non? Cando foi a campaña. Asasinamos. Sí, claro, pero eu non asinei, eu non me comprometín a nada. Eu simplemente o que dixen é que recollía esa información que me daba a Asociación de Veciños, punto. Máis. Pero sí, estou. Non se preocupe. Non teña dúda ninguna. Cando desatasquemos o Concello, sí, mentre non. Home, pero que sea que teña que ser unha moción de urxencia nos primeiros 100 días, teñan ustedes un morro que o pisan. En fin, veña, pareceme ben. Bloque Nacionalista Galego está a favor da urxencia e dice que xa tiña que estar feito hai tempo. Non era así? Sí, bueno. Soe. Nós tamén estamos, se se fala de urxencia, estamos a favor da urxencia tamén. Non, a urxencia xa se votou, Se fala do contido, pois nós recollemos o contido tamén, imagino que igual todos os grupos estamos a favor tamén de instar ao goberno a que o faga o antes posible. Ben, señor Medela, a moción imos a votar en contra. Imos a votar en contra rotundamente. Sabe por qué? Porque nós imos gobernar ca nosa proposta, nunca de vostedes. Eu entendo que vostedes van traer aquí mocións sobre propostas que eran súas, como fixemos nos hai 4 anos, pero a que nos toca gobernar a nós. Mire, a Asociación de Veciños, cando eu cheguei ao Teleclub no día do meeting, deron unha relación onde viñan prácticamente recollido isto. Eu xa teño recollida. Por lo tanto, eu que lle voto é a moción en contra como moción de compromiso por la lei. Entre outras cousas, porque na parroquia de Prado tuveron moito tempo de facer cousas e máis ben fixeron poucas. Máis ben fixeron poucas. Porque está ali para ver. E mire, o camiño da Iglesia e do Cementerio do Prado é unha bella demanda. Que vostedes, cando chegaron hai 4 anos, dixeron que era o primeiro que iban facer. E non fixeron nada en 4 anos. Nada. Nin moito, nin pouco. Nada. Pedironlle tamén a Beira Rúas, ali pola zona que vai para o Teleclub. Pedironllas. Comprometeronse a facelas o primeiro ano. En 4 anos tampouco fixeron nada. Actuación de mellora de accesibilidade na Beira Rúas 525 a seu paso pola parroquia de Prado. Home, eu non sei estas actuacións de mellora de accesibilidade na Beira Rúas, eso que é ali na calle, digamos, na reta principal. É ali que hai que facer, porque non me dou conta. No, fala de 525. No, aquí pon actuacións de mellora da accesibilidade nas Beiras Rúas Nacional 525 ao seu paso pola parroquia de Prado. E delimitación do campo da festa mediante un peche perimetral. Que o pediron a comunidade de vecinos ali. Por que non me traedes os que vos pediron todas as comisións de todas as parroquias e meteron unha moción única? A asociación. A que máis anda por ali? E logo instar ao goberno a elaborar un cronograma. Cando vostedes me den o cronograma que tiñan vostedes nestes 4 anos, presento eu o meu. Bueno, pero nós non estamos, agora están vostedes. Xa, pero pídenos un cronograma. Claro. Pídenos un cronograma. Mire, recórdelle unha cousa. Claro. Mire, recórdelle unha cousa, que xa hai un proxecto feito da Baixada á Iglesia, temos un proxecto feito, non? Recordo, tamén temos permiso... Perdón, está o proxecto feito? Perdón? No, en serio. Sí, ten Antonio Bernárdez. Sí. Mire, aí tamén quero dicir que nós intentamos sempre facelas polas boas, non? Xuntámonos cos veciños, intentamos negociar con eles, só había un que nos daba un pouco máis de guerra, non? Pero os outros todos accederon, enseñamos o proxecto xa feito, que o ten, sigo dicindo Antonio Bernárdez, e quedamos con eles para que viran, pois era sobre cesións, non era compra ni nada, eran cesións dos veciños, non? E quedamos de ir con eles, de ir poñer unhas estacas ali para que viran realmente o que se iba a coller, non? A nosa sorpresa foi que cando poñemos as estacas, que estaban todos de acordo, o día siguiente de poñelas... Arrancáronbolas. Sí, pero lle vou dicir unha cosa. A ver, non quero ser mal honesto, pero resulta que a persona que as arrancou despois é un apoderado seu. Non me diga. Son coincidencias, pero así foi. Pero apoderado... Así foi. Pero mire, un apoderado meu... É que é un apoderado? Un apoderado do Partido Popular. Pero apoderado
Usted sabe que son os poderados, non? Apoderado nas eleccións do Partido Popular. Foi un apoderado. Ese foi o que arrancou? El non, foi outra persona, pero sí, do matrimonio. É outra persona do matrimonio. É que non vou dicir nombre, non. Pero exactamente, claro, exactamente. A ver, denlle claro, se que pasa queren, que a min que hemos dixo, a este pleno. No, está sendo serio. Traer aquí esta moción por urgencia de chiste. Estoy e logo contando... poñer aquí algo que vostedes non fixeron absolutamente nada en 4 anos. No, fixemos. E agora queren que fagamos nos encendidos. No, fixemos. Sabe o malo que fixemos? O malo que fixemos é intentalo facer polas boas. Eso foi o malo que fixemos. Eso non xa estaría feito. Mire, tamén as aceras non había que facela polas boas, só había que pedir permiso á Diputación. Como? As aceras só había que pedir permiso á Diputación. Permiso á Diputación, sí. É porque non lle pediste nin siquiera o permiso? Bueno, pois porque... Ou denegáronvolo? Non o pediste. Non, eso non o fixemos. Pero ese é un escrito. Pero eso non o fixemos, pero agora están ustedes para facelo. Mire, vou dicir, mire, tamén hai permiso xa de patrimonio, na entrada mesmo, entre aquelas casas e tal, hai un muro de formigón ali, que xa temos permiso de patrimonio, que tamén ten que saber del Antonio Bernárdez, tamén xa temos permiso de patrimonio para desanchear ali aquelo. O sea que algo sí que fixamos, o que pasa é que o ir polas boas foi o que topámonos con que... Bueno, nós tamén habemos ir polas boas, pero a diferencia é que imos facer. Nós imos facer non isto que nos pediron a Comisión de Veciños, imos facer isto e moito máis. Outro tanto se cadra. Xo verá. Pero denos paciencia e permítanos aplicar o noso programa e non o de vostedes. Temos que metelo xa. Ben, votos a favor da moción? Si non, César, que quede... A ver, nós imos facer... Medela, non se preocupe, nós imos facer isto e moito máis. Pero non isto exactamente como pon aquí vostede. Imos facer de distinta maneira. Non se preocupe, nós temos a reclamación da Comisión de Veciños, vamos mirar o que collemos e o que non, vámoslo a pactar con eles e vámoslo a executar. Pero vai bastante máis alá. Eu quero lle dar salida a ese camiño por debaixo da vía do tren e salir alá, porque senón nace morto. Hai que lle dar saída á carretera que vai de Gresande ao Alto da Pena. Hai que dar salida por debaixo da vía do tren, que vai quedar estreito, porque aquel túnel non se pode cambiar, obviamente, pero vamos a intentar facelo todo dun golpe, non só isto que propoñen vostedes que é, digamos, quítame de aí esas pallas. E incluso temos outro proxecto que os veciños queren é moito máis ambicioso. Facerlo por outro sitio totalmente distinto. Nos estaremos de acordo sempre. Estaredes de acordo. Pois eu gustarame moito que estedes de acordo, pero xo iredes ver ali. Cando inauguremos, invitaremos vos entón. Vale, moitas gracias. Vamos a votar. Votos a favor? A oposición? Abstencións? En contra? O Grupo Popular queda rexeitado. Rogos e preguntas? Algún rogo? Algunha pregunta? A ver. Ten palabra o BNG? Como BNG xa temos o veto aí da Meira Ferreiroa na radio, desde fai moitos anos. Que desa? O veto na radio, en Radio Voda, por parte da Meira Ferreiroa como responsable del, e o que non nos gustaría é sumar ese veto á radio municipal. Quero dicir con isto que eu non sei quen foi, bueno, algún sei que foi porque vi no Facebook, pero non sei se foi todo o mundo, non. Eu que sei que o BNG leva tempo sin ir e entendo que o mellor pois sería falar deste tema e que evidentemente bueno, pois unha radio pública que o sentido que ten é que non só a maioría, senón o resto pois teñamos oportunidade de ir ali, como con vostede fixemos cada 15 días, penso que era o que tal. No, a min non me deixaron cada 15 días. Usted métase na municipal, a privada cada unha fai o que lle dá a gana. Non, eu estou falando da local. A municipal, vostede na municipal, eu penso que iba cada 15 días. No, está equivocado. Pregúntelle ao director. Pois eu o que pido é que teñamos... Eu iba cando me autorizou o goberno. É dicir, iba 2 veces Cuiña e un eu, máis ou menos. Vamos a ver. Infinitamente máis que calquera do goberno, quitando o anterior alcalde. É porque non ibas ti, porque non ibas ti. Entón, é o que quero dicir, eu estou falando... Quen te vetou na outra legislatura? Ninguén.
Entón? Absolutamente ninguén. Faltaría. O que quero dicir é que eu quero, claro, obviamente que o BNG e que o resto de partidos podan dar a súa opinión á radio municipal, que entendo que se xa non cumple esa función, pois non sei que función queremos que cumpla, non? Por lo tanto, isto... Non temos ningún inconveniente. Imos vos tratar exactamente igual que fixestes vos con nós. Pois cojonudo. Así, non é? Pois tranquilo. Mira que fácil ten. Algún rogo máis? Non. Pero para iso vamos a ter unha reunión de traballo e poñense vostedes de acordo como goberno. Desde logo que non lle vou permitir é que vai a eu, vai a usted, vai a usted e vai a usted. Non, non. Eu estou disposto a ir eu, usted, eu, vostede, eu, vostede. E con eso sabe que levan? O 50%. Pero claro, poñense de acordo vostedes. Entre ustedes. Desde logo eu que non lle vou a deixar é que o BNG teña o mesmo protagonismo que ten o goberno. A ver, pero es que ninguén pide eso. Igual que nós cando gobernábamos, penso que vostede tivo infinitamente máis protagonismo na radio municipal que o 99% do goberno. E a culpa será a miña. Non, digo que é o xeito de actuar que nos tivemos, de que unha radio municipal actúe cos criterios dos profesionais e non dirixida en termos políticos, o outro modelo que xa o coñecimos, e eu, como mínimo, levo desde o cambio de goberno sin aparecer por ali e agardo que non volva aquela época. Por lo tanto, estou lle dicindo que hai dous modelos. E eu quedome co modelo do goberno anterior, que era que a radio municipal, a oposición, ten que estar ali tan presente como o goberno cando teña interés que este, non por sistema. Mire, sabe cando ocorreu eso? Ocorreu eso cando xa pasada a mitad de legislatura protestamos e se chegou a ese acordo. Pero primeiro nós aí non tiñamos nin pan nin auga. Entende? E cando protestamos e vostedes se quedaron minoría, porque, mire, mentre Juan José estuvo no goberno, nós non tuvemos posibilidades de ir á radio municipal, A nós non se nos chamou. E cando eu protestei, o que se dixo aquí é que era criterio dos profesionales. Por se quere, deixámoslo o criterio dos profesionales outra vez. Non hai ningún problema. Sí, claro. É unha opción. E a outra é fazer un pacto. Pero aquí, mentre estuvo Juan José Cruz no goberno, non íbamos á radio municipal. Creo que nós íbamos unha semana, a outra semana iba o alcalde, outra semana volvía o alcalde, por volvíamos nós. O sea, tiña o doble que a nós. Nós tiñamos, creo que cada unha vez ao mes ou algo así. Creo recordar, non estou seguro. Era unha vez ao mes. E o goberno tiña dúas. E logo outra non sei quen a utilizaba. Pero se quere, a min vale o criterio dos profesionales, opción A, e opción B, un pacto que fagamos entre nós. Non hai ningún problema. A ver, eu creo que ten que valer o criterio dos profesionais, que se hai noticia, se xera unha noticia, pois terá interés entrevistar o cada X tempo para facer un repaso. Obviamente o goberno xenera moitas máis noticias, entón o lógico. Non se preocupen que vostedes non van quedar sin altavoz na radio municipal cando teñamos diseñado o funcionamento da mesma, agora cando empece o curso político novo. Sentarémonos e verémolo e falaremos. Más intervencións? Sí, con este tema que a verdade que queríamos traer de outra maneira. No, pero faga rogos e preguntas. Isto non é un debate, este é un rogo que fixo o BNG. Faga vostede un rogo ou unha pregunta. Pois nós apuntámonos a plantearlo en condicións na que podamos participar todos, pero xa que é un rogo, queremos preparar de outra maneira, vale? Entonces, non as vou a ler aquí, salvo algunhas. Isto xa yo mandei, acabo de mandar agora a persona que está contigo na Secretaría me dixera, para que teñades salida máis en digital, para que non teñades problemas. Entonces, son preguntas relacionadas coa execución de la LIN Suma 21 do Plan Concellos da Diputación e da Contratación en xeral, e son 16 preguntas, repito, así xa non as leo. Logo había un rogo que, a ver, nas actas da Xunta Local de Goberno, no anterior, polo que me dixeron, na anterior legislatura, tiñades, incluso moitas veces o do PP antes que o do propio grupo de goberno, e ademais en digital. A nós de momento dernos dúas o outro día en papel. Por favor, isto é unha locura. Eu mandei no facer simplemente para que vexades que xa non é sacarse de menos o gasto que significa. Pero aquí debe haber 400 e pico páxinas. Entón, na medida do posible, temos que evitar queimar tanto papel. Pero que xe dixo a ti, Cristóbal, que a nós nos daban en digital a Comisión da Xunta de Goberno?
Foi o que teño entendido, non lle mandaba A nor dábanla en papel, do goberno César. digital. Perdón, a nor dábanla en papel por orden directa do teniente alcalde. Pois deben ir en digital, eso, a ver, máis que nada para evitar o tema do papel. Pero eso decíamolo nós, porque a nor nos daba. Alguén me pode responder do goberno? En todo caso, sí que se bordaba incluso a En veces... papel. Sí, pero ás veces queixábanse incluso os do goberno que tiñan as vosas actas antes que eles. O sea, quero dicir que non había... Pero eso, a ver se vai ser nosa responsabilidade. Ben, a ver, eso é o que pido. Ademais, eu non estuve no goberno anterior. Eu que pregunto é do anterior goberno ti non estabas, Santalla tampouco, o PSOE non había ningún dos aquí. Pero Paco Vilariña e Mas Teresa estaban. Por que non se nos daban a nosas actas en digital que as pedimos reiteradas veces? Que era o que pasaba? A min nunca máis pedistes, ni nunca mo comentastes, porque era tan práctico como que a nos mandaban elas por mail, e se houbera descomentado que eu creo que non tiña ningún... Como comentado? A min non. Eu fui a secretaría a pedirlo centro de veces. É dicir, entonces eu non levaba o que era ese tema. Usted nombrou a unha persona que non está aquí, esa persona, pois, fágalle a pregunta a ele. É dicir, eu descoñecía este tema, eu pensei que tamén se vos reenviaban o mesmo mail que a nós, é dicir, a nós chegábanos por mail, é dicir, nunca o comentastes porque podía haber salido perfectamente nunha das comisións ou habelo comentado. Claro que podía haber salido perfectamente, pero eu fui a secretaría a protestar por eso e dixo o secretario, orden do teniente alcalde que se vos dé en papel, punto. Entón eu quero saber tamén, porque se nos daban papel, tendo a vos en digital. Eso en todo caso tamén pode ser a costumbre que tiña de sempre o funcionario que xa... Non, porque eu sabía que en digital podía traballar sobre ela e non tiña que escaneala e dixitalizala eu. Cristóbal, dábanos eso así, sabes para qué? Para darnos máis traballo, para ter menos acceso ás cousas. Era por eso. Vale. Pareceme moi ben. Bueno, Rosa, preguntas de compromiso? As preguntas... perdón. Sí. Desde aquí. Bueno, vou facer a pregunta que antes non puiden facer porque eu non me podía desviar do tema da cuestión. Entonces, vou a facer agora. Quería saber por que a boleta, 15 días despois da festa, non está desbrozado, tendo en conta que se acaba de decir fai un anaquiño que todos os lugares onde houve festas sí están desbrozados. Moi ben. Perdóname. A ver se aquí temos algo de organización. Fixo a pregunta, continúe. Vale. As seguintes. Sí. As seguintes. Saben vostedes que todas as ambulancias do 061 son do Sergas e, por tanto, de competencia autonómica? Saben vostedes que no novo contrato do 061 hai unha ambulancia do 061 de 12 horas para Carballiño? Saben vostedes que a ambulancia municipal que houve en Lalín deixaron a caducar cando vostedes gobernaban? Teñen vostedes idea do que a rede de transporte... Foi un erro de... Sería un erro de... Lalín deixarna... Non. Teñen vostedes idea... deixarna perder. Non, Cristóbal, non. Porque resulta que os de protección civil non poden conducir ambulancias agora. Pero que ten que ver eso? De quen son as ambulancias agora todas? Todas. Bueno, continúe cas preguntas. Non podía descentralizar as preguntas, así como ti pide a Comisión de Goberno Digital, non podíades cada contubernio de partido político centralizar as preguntas e facelas todas xuntas? Xa bastante favor lle facemos mandarias en digital, xa que me parece lógico moi normal, tamén o pido para min, e ademais non lle lemos aí 15 que había, que non podíamos alargar eso tranquilamente, que temos todo o dereito do mundo a facelo. Ningún problema. Alarguen o que queiran. E nós estamos aquí cobrando asistencia, pero non ningún soldo máis do Concello. Pois eu non lles obligo, Continúe, Alba. Teñen idea do que é a rede de transporte sanitario xente de Galicia? Teñen vostedes... Quedará grabado aí, César. Vádanos dar as preguntas as de Alba. Sí, van por digital. Está xa mandado todo isto, pero ali xa nun digital que cortas e pegas e acabou. Moi ben. Preguntas e rogos de compromiso? Pois nada, as preguntas ímolas deixar para outro pleno, vista a hora que estamos, e os rogos... Visto a moción tan urxente que presentaste vos? Eu, de verdad, eu creo que non teño unha voz atractiva, pero, por favor, non me cortes de todas as veces que falo, porque, vamos, é que empezar a intervención e cortarme diario. Eu intento respetalas, a intervencións de todo, e creo que son bastante respetuosa, paréceme, e se en algún momento non o son, pido perdón. Nada que oxetar.
O rogo, así a mí sí que me gustaría, e non sei que o facíamos, que cando se pedía a intervención dun habilitado, de que se deixara intervir. Eu xe pideu no meu compañeiro, reiterei a petición e usted como presidente non nos deixou intervir. Creo que os habilitados son independentes e deberían intervir. E tamén rogo, sí, que se nos manda ceñir a orden do día cando lle interesa que o faga vostede tamén, porque ás veces vaisenos polos cerros de Úbeda e non se ciña o día. Entonces, se nos ceñímonos todos, e tamén pido, porque eu creo que non interrumpo a nadie, que non se me interrumpa cando eu interveño. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Eu que lles pediría é que traigan as preguntas e os rogos por escrito. É máis fácil para vostedes e para nós. Tráiganos por escrito ao pleno, len aquí o que queren ler e logo dannos a copia ou mándanos un correo. Perfecto. No, pero aquí poden o ler, porque ustedes poden o ler, porque mire, as preguntas... Concho, pois a súa compañera leuna xa non pasou nada. No, en absoluto. En absoluto. Bueno, en todo caso, xa vexo que o que queren é bloquearnos o funcionamento e van aviados, Pero teremos, en vez de un pleno ordinario, hombre, a ver, vamos a ver. A ustedes parecelle normal, levamos eu primeiro pleno ordinario e 30 preguntas. Mire, todo o que me fai do Dusi, e sabe por que me fai? Todo o que me fai do Dusi, Cristóbal, é porque o día que recibimos nós o poder, tiñan executado o 3% do Dusi. Vergonza. Home, claro. Ou por menos diu nun sentido que non é o correcto. Vale, moi ben. Entón, usted obliga, como ataca continuamente, basicamente... Imoslle responder como... Imoslle responder, mire, eu teño un documento de idón onde pon ali a execución, Se quere que yo traigo o próximo pleno. Pon ali porcentaxe de execución, 3%. E témolo, tía máis eu. Puxo, ten o idón, E iso a que fecha? A fecha, o primeira reunión que tuvemos sendo nos alcalde, a semana seguinte. Pero terá que usted falar a fin de ano a ver que pasa, ou non? Ui, que espera que eu iso non o dixen. Eu dixen a fin de ano temos que ter executado 1.700.000, se non, pois temos problemas, claro que sí. Pero a fin de ano, porque o facemos nós? Conteste por escrito cando poida. Non se preocupe, terei contestar tamén como fai a pregunta a vostede. Algúna voulle contestar, se non xa veremos. Señor Crespo, póñanse a traballar que para iso cobran. E non tanto queixarse. Póñase a traballar e prepara as cousas que outro pelo lle luciría, non as prepara tan mal para vir aquí, dedíquelle 5 minutos ao Concello. Levantamos a sesión.